Bos días. Bos días, prego... A ver, prego silencio na sala, por favor. Imos comenzar o pleno ordinario do mes de novembro e anunciar que ás 12 faremos un parón de, como que irades, 25 minutos, media hora para un acto de Lalín diverso e despois, se non temos rematado o pleno, que normalmente non o temos rematado, pois volveremos ao pleno, vale? Supoño que non hai ningún problema con isto, aínda que entendo que está dentro das miñas competencias, pero... Sí, diga. Non que se pare o pleno ás 12, senón que se pare no punto anterior ás 12. Bueno, evidentemente non vamos a parar en mitad dun punto, claro. Unha moción, eu non quero que se corten as mocións. No, pero hasta aí eu creo que era evidente, non, o que estou dicindo. No entorno das 12, de acordo? Parecelles ben o tempo... Señor Crespo, parecelle ben o tempo de duración do parón? De media hora, sí? Vale. Comenzamos, señor secretario, ten a palabra. Bos días. A orden do día da convocatoria desta sesión ordinaria do pleno de hoxe, que é día 30 de novembro de 2018, venres. No primeiro punto de aprobación se procede das actas que corresponden á sesión extraordinaria do día 17 de outubro, a sesión ordinaria do día 29 e a sesión extraordinaria urxente do día 2 de novembro de 2018. Observacións? Adiante. Bos días, sí. Na acta número 12 do 29 de outubro, precisar dous detalles. Na páxina 20, na intervención de don Fidel García, transcribe, si non tiña definitivo, é un servicio esencial no que se pode poñer por, supoño que será poñer por, pero non continúa a intervención do interventor. E despois na páxina 21, pois debe corrixir o meu segundo apellido, que non é González, que é Fernández. Sí, é verdade, é verdade. O resto nada máis que decir. Gracias. Bueno, en cuanto ao primeiro punto, non sei se é que non se oíu o que pasou aí, pero bueno, miraremos e escutaremos outra vez. Bueno, con eses pequenos cambios votamos as actas, non? Sí. Votos a favor? Unanimidade. Unanimidade. Seguinte punto. Punto número 2. Dación de conta da relación de decretos que dictou a Alcaldía dende a data da anterior convocatoria da sesión plenaria ata a data da convocatoria desta sesión, que foi o martes. Teñen copia, forman parte do expediente, e se non o teñen, poderos ter en aquel momento. Quedan enterados. Punto número 3. Expediente, dación de conta dos informes de morosidade, período medio de pago correspondentes ao terceiro trimestre de 2018, tanto do Concello como do Padroado. En cuanto ao Concello, o PMP son 17 días con 92, en cuanto ao Padroado son 39 con 68 días, o PMP. Seguinte punto. Punto número 4. Dación de conta... Mire, disculpe, podemos intervir nesa dación de contas? Teóricamente non, pero non lle vou negar a palabra, claro. Digo teóricamente non, pero non lle vou negar a palabra, claro. Vale. Bueno, pois, eu, se me permite... Brevemente, por favor. Sí, agradecerlle que nos deixe intervir. Sí que nos gustaría que se nos podía dar ao Goberno algunha explicación referente a estes informes que aparecen tanto na morosidade do Concello como no do Padroado. Chámanos a atención que, bueno, o informe de tesorería sobre a morosidade do Concello pois é casi unha copia do que estaba pasando no segundo trimestre, no que vostedes presentan no mes de setembro. Constan as mismas, máis ou menos as mismas facturas fora de pago. Chámanos a atención pois a referencia que fai no informe a señora Tesoureira, a referencia que fai sobre un decreto sobre a elaboración de estudio e modificación da RPT. Non sei se nos poden dar algunha aclaración sobre iso. Non está o interventor, non sei se Tere queres dicir algo.
Esas facturas foron devoltas porque faltan informes pertinentes, entonces para que non sigan restando no... Entonces, con informe do interventor e unha proposta foron devoltas. Ben, eu creo que xa está, José Antonio, digo porque... Non, e despois, bueno, tamén quería... Por favor, veña. Vale. Gracias. Seguinte punto. En todo caso, se necesitan algún tipo de información ao marxe do pleno, comprometémonos a facilitar na medida que necesiten, de acordo? Punto número Entre outras 4. cousas, porque se a piden tamén teñen dereito a tela, pero quer dizer que non hai... Vale. Punto número 4, dación de conta da solicitud de subvención ao Obeiro da liña 2 do Plan do Concello 2018-2019 a Nobreda 2018 para a actuación programa de roteiro de la LIN. Normalmente fanse as peticións por medio de decreto. Este foi a Xunta de Goberno e como posteriormente hai que acreditar diante da Diputación Provincial que deuse conta ao Concello Pleno, por eso ven agora. Quedan enterados. Punto número 5. Expediente de recoñecemento do Estado Judicial de Créditos, número 23/2018. Ten a palabra a señora concelleira. Bueno, pois estas son as facturas que en aplicación da base 15 teñen que vir a recoñecemento do Estado Judicial de Pleno, decir que hai crédito para proceder a pagalas, que o traballo foi encargado, que se fixo o traballo ou se suministrou o material según os casos e que todas as facturas están conformadas por un técnico e por un político. Alguna intervención? Sí, a ver, sobre este tema reiterado en todos os plenos desde fai casi seis meses estamos vendo, bueno, de que a día de hoxe vostedes levan máis de 60.000 euros en facturas reparadas, é dicir, sobre 13.000 en este pleno, en outubro 5.400, en setembro 24.000 e en agosto 30.000, sin ir para atrás. Nos entendemos, e xa o dixemos en outros plenos, de que a xestión do Concello pode ser complexa, pero vostedes deberían adoptar algún tipo de medida para que isto non se veña dando pleno tras pleno. É dicir, vemos que son sempre os mesmos conceptos, medicamentos, contenedores de residuos, produtos para a piscina, suministros, son gastos que o Concello ten que acometer, pero que a nivel de recomendación de intervención vostedes deberían poñer as medidas necesarias para que isto non chegue pleno tras pleno. É certo que as facturas veñen conformadas por o técnico e por o político. Tamén nos chama a atención de que as facturas que chegan ao Padroado Cultural non veñen conformadas por técnicos, e somos os mesmos, é dicir, a corporación é a mesma, aunque non estemos todos ali. Nós, desde o grupo da oposición do Partido Popular, o que lle queremos solicitamos xa en plenos anteriores que medidas vostedes estaban tomando para que isto non sucedese. Seguimos sin ter ningún tipo de explicación. Creo que pola nosa parte son máis xa de eso, creo que son 6 meses vendo que vostedes non fan ninguna medida, non toman ninguna medida, non sabemos se hai procedementos para subsanar estes reparos. Entonces, nós o que lle anunciamos é que, salvo que ustedes tomen algún tipo de medida para que isto non siga sucedendo, nós a partir do seguinte pleno vamos votar en contra de todas as facturas que cheguen reparadas. Creo que en 6 meses que levamos con este tema son máis que suficientes para que o Goberno tome as medidas que a intervención lle requeriu no seu momento. Gracias. Moi ben, procedemos a votar. Non, xa o pillei. Votos a favor? 10. En contra, abstención, Grupo Popular. Queda aprobado entonces. Punto número 6. Expediente de bonificación da taxa de orizo do trimestre número 4 do ano 2018.
parecer? Nada, trátase de aplicar as tarifas recollidas no artigo 5, en este caso para familias con escasos recursos. Cumplen os requisitos, como así o di un informe técnico, e entonces traíse para aprobar a aplicación deste artigo. Algún comentario? Entendo que non. Procede a votación desto? Sí, sí, claro. Votos a favor? Unanimidade. Unanimidade. Seguinte punto, por favor. Punto número 7. Expediente de modificación dos estatutos da Mancomunidade de Terras de Deza para adaptarse á Lei de Racionalización e Sostibilidade da Administración Local. Bueno, é unha cuestión meramente técnica que xa foi aprobada polo Pleno da Mancomunidade, estuvo en exposición pública e agora ten os informes da Diputación, da Xunta, todos os informes pertinentes, e agora ten que vir a Pleno para ser ratificado este acordo nos plenos de cada concello que conforman a Mancomunidade. Alguna intervención? Procedemos á votación. Perdón? Vale. Procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Seguinte punto. Punto número 8. Comparecencia do Concelleiro de Comercio, Emprego e Réximen Interno en relación á póliza asinada coa aseguradora Mafre, aprobada polo Pleno da Corporación do día 29 de 10 de 2018. Ten a palabra o concelleiro. Bos días a todos. Comparezo hoxe ante este pleno para pedir disculpas públicamente por un erro formal que, sen ningunha mala intención ni mala fe, me levou a votar a favor da aprobación dunha factura na Xunta de Goberno o pasado 18 de decembro. En calquera caso, en relación con este asunto, gustaríame tamén aclarar algunha das circunstancias que, de maneira absolutamente involuntaria, me levaron a cometer ese erro formal. Punto 1. O contrato polo que hoxe comparezo formalizouse despois dun proceso público e aberto. A ese concurso só se presentou unha empresa que, tras a correspondente valoración técnica, resultou adxudicataria con todas as garantías e controis administrativos. Punto 2. Este contrato foi adxudicado á empresa para que eu presto os servicios como traballador autónomo. Foi en novembro do ano 2016, polo tanto, case un ano antes de que eu fose concelleiro. Non formaba parte da corporación municipal, vivía e vivo do meu traballo, non da política. O feito de formar parte dunha lista electoral ou dun partido político non me impedía naquel momento poder traballar con ningunha administración pública. Punto 3. Antes de ser concelleiro e como traballador autónomo, en nome da empresa que represento, presentei ofertas a outros procesos de contratación no Concello de Lalín, no que gañaron outras compañías, outras empresas. Se existise ese trato de favor, supoño que agora mesmo tería máis contratos neste Concello, o cal non é o caso. Punto 4. Xa sendo concelleiro, o 18 de decembre do ano pasado, aprobouse en Xunta de Goberno unha das facturas relacionadas con esa póliza. Aprobouse unha factura, non a contratación dun contrato, que xa era previa á miña entrada como concelleiro. Esa factura, en calquera caso, xa era unha obriga recoñecida e fiscalizada polo Concello de maneira previa ao meu ingreso no Goberno, e a que, polo tanto, a Administración estaba obrigada a facer fronte. Punto 5. O meu voto en ningún momento foi decisivo para a súa aprobación. A Xunta de Goberno está composta por 7 concelleiros. Todos eles votaron a favor de aprobar esta factura. A miña posible abstención tampouco tería variado en nada o resultado desa votación. Punto 6. Esa factura non se vota tamén de forma individual. Forma parte dun expediente no que se incluían un total de 86 facturas. Ese expediente, ademais, foi a Xunta de Goberno por urxencia, o cal limita as miñas posibilidades de analizalo de maneira previa, sobre todo cando un é autónomo e non ten dedicación á política. Punto 7. Na miña declaración de bens, coincidindo coa miña entrada na corporación, consta que son axente de seguros. En ningún momento se me advirtiu por parte dos técnicos municipais encargados de fiscalizar esta relación de facturas que se incluía unha que podía ter vinculación coa miña actividade profesional. Punto 8.
De ter constancia de que nesa relación de 86 facturas ía unha que tiña relación coa empresa para que eu presto os servizos, por suposto que me terías tido no debate e na votación desta relación de facturas. Repito, de sabelo, por suposto que me terías tido no debate na votación desta relación de facturas. Queda claro que non houbo ningunha mala fe na miña actuación. Queda claro que estamos tan só ante un erro formal e involuntario. En calquera caso, admito ese erro e, como fixen ao principio, pido disculpas outra vez por el. Tamén quero salientar, para que quede constancia, de que se trata dun erro formal que subsanei de maneira inmediata unha vez fun consciente do mesmo. Para demostralo, aquí teñen o escrito que presentei ante a empresa que xestiona esta póliza para que o mediador desa póliza pasase a ser canto antes outra persona e non eu, que está aquí. Dito isto, por suposto, estou disposto a responder as preguntas que consideren oportunas sobre a miña actuación como concelleiro, dende a miña toma de posesión o 6 de setembro do ano 2016. Está. Gracias. Partido Popular, adiante. Quero comenzar, primeiro darlle bos días a todos, e quero comenzar lembrando que se estamos hoxe aquí, señor concelleiro, nesta comparecencia de vostede, é porque dende o Partido Popular destapamos como mínimo importantes irregularidades relacionadas ca contratación e o pago desa póliza a que vostede fai referencia. Agradecémoslle que diga algo, por fin, que salga do seu ostracismo desde que empezou todo este tema, porque hasta agora, e se non houbéramos pedido esa comparecencia, vostede non había dito nada. Non había dito nada absolutamente. E máis, aínda nos quería acusar ao Partido Popular de malos. Iso é algo que non se pode tolerar. Eu, obviamente, teño unha serie de preguntas que facerlle neste pleno e que lle pido que me responda. E quero destacar, señor Fernández, que vostede, se está hoxe aquí, non é por decisión propia, como parece nesta argumentación que acaba de lernos con eses puntos todos, senón obrigado por nós porque non lle quedou outro remedio. Xa que este caso, podemos chamar casos seguros, o goberno local primeiro dedicouse a retrasarnos casi un mes a documentación que pedíramos. Sabía tan boa fe, por que non nos deron esa documentación? Se era sencillo, casi un mes, pedir algo que está aí, que se pode dar en 5 minutos. Logo, dedicouse a botar valores fora con excusas peregrinas e posteriormente deu a calada por resposta nunha actitude que, dende logo, non nos parece nada transparente e nada responsable e nada valente, porque dá a impresión de que a valentía de algúns membros de Compromiso, especialmente súa, é só para publicar no Facebook fotos diante de fotocoles de empresas e non aclarar as dúbidas que nos lle pedíamos daquelas, que hoxe intentou facelo e que, lóxicamente, queremos nesta comparecencia que nos amplíe. Por lo tanto, este é o contexto no que chegamos a esta comparecencia e vou a pedir que hoxe si sexa valente, señor Fernández. Vou a pedir que non este nervioso nin temeroso, porque se non falta a verdade, porque nós temos documentación, a que nos deron vostedes é outra, e se o que di de verdade as explicacións que lle pedimos nos conta a verdade, non ten por que estar nada preocupado. Absolutamente nada, se nos conta a verdade. Xa lle adianto que eu non teño ningunha animadversación persoal contra vostede, faltaría máis. Nin teño ningún interés en perxudicalo na vida profesional por unha cuestión de coherencia. É unha cuestión
donde o listón da responsabilidade política debe estar ese listón debe estar a mesma altura para todos, non só para nós, porque ás veces dá a sensación de que ustedes queren poñernos a noso listón nun determinado punto, pero para ustedes baixan 3 ou 4 peldaños. Para nós, que seguimos sendo oposición neste Concello, e que fomos, lembrolle, non hai moito, que fomos levados ao xulgado por membros do goberno do que vostede forma parte, é unha cuestión que consideramos non de menor entidade, sino de extrema gravidade, como este caso dos seguros. E para vostedes, enxeuselles a boca tantas veces prometendo que iban a gobernar la LIN para poñer fin a unha suposta etapa de caciquismo e de políticas clientelares que, mire, xa cheira un pouquiño. Por último, antes de comenzar as preguntas que me gustaría que me aclararan, xa lle advirto tamén que no caso contrario se tenta facer a táctica do avestruz ou tenta tomarnos o pelo a nós e os lalinenses, por ende, posiblemente este capítulo do caso seguros non vai rematar aquí. Xa yo digo, tenno vostede na súa mão. E procedo a preguntarlle as dúbidas que temos sobre este particular. Na acta da Xunta de Goberno do 18 de decembro de 2017 apróbase o pago dunha factura por importe de 11.838,38 euros á compañía Mafre en concepto da póliza de seguro de responsabilidade civil do Concello Lalín. Vostede estaba presente nesa Xunta de Goberno local? Evidentemente, sí. Mantiña nese momento algunha vinculación profesional coa aseguradora que presentou a factura? Son autónomo desa empresa. Cal a vinculación ca empresa que é autónomo que traballa para esa empresa? Segundo a documentación proporcionada por vostedes ao noso grupo municipal, nesa data vostede figuraba como axente exclusivo da citada aseguradora para a xestión dos seguros recollidos na póliza a que fai referencia, a póliza de responsabilidade civil. Non é así? A ver, figuraba como axente exclusivo. Como ben dixen no inicio, esa faceta ou esa parte forma parte do meu ámbito laboral. Creo que este non é... Eu aquí estou para responder a miña xestión política, non laboral. Eso non ten nada que ver. E iso figura na póliza. Os datos que eu lle estou dando figuran na póliza. Que vostede tuvo acceso que é pública. Nos tuvemos acceso a ela. Non estou... Polo tanto, iso quere dicir que vostede percibeu algún tipo de remuneración ou comisión por ese traballo pola condición de axente exclusivo desa póliza? Creo que xa fun claro na resposta anterior. É dicir, sí. Forma parte do meu ámbito laboral, cousa que non vou... Recibeu unha comisión, que eu non digo que sea ilegal, simplemente que recibeu unha comisión. Esa non é unha pregunta política. Como que non é unha pregunta política? Perdóneme, eu non estou de acordo. Eu preguntolle... Eu preguntolle... Non, mire, vamos a ver, estamos falando dunha póliza que foi aprobada con vostede sendo concelleiro. Vostede, non. Sí, sí. Eu estou preguntando, mire, eu estou preguntando, a acta do 18 de novembro do 17 aprobouse unha factura. Esa factura, eu pregúntolle, tuvo vostede unha comisión por esa factura na que vostede aprobou? Repítolle que ese contrato foi anterior á miña entrada como concelleiro. E eu repítolle, vostede aprobouse unha factura na Xunta de Goberno. Por esa factura que se aprobou na Xunta de Goberno, vostede tuvo comisión? O cal lle volvo a insistir que se me hubiera advertido, porque na miña declaración de bens consta que son axentes de seguros e me din, oye, pode haber aquí un posible tal, sale... Respóndame sí ou non. Vostede desa factura que se aprobou co seu voto a favor tuvo unha comisión sí ou non? Dígame sí ou non, non me toree. Ámbito laboral? Non. Tuvo unha comisión por esa póliza, sí ou non? Estou dicindo, reiterolle, que forma parte do meu ámbito laboral. Sí, xo sei, pero eu pregúntolle se tuvo unha comisión. Un contrato anterior á miña entrada de concelleiro. Pero eu pregúntolle se por esa póliza que foi, esa factura que foi aprobada o día 18 de decembro, se vostede tuvo unha comisión, dígame sí ou non, non me toree. Vou a insistir que forma parte do meu ámbito. Si, xa sei que forma parte do seu ámbito, pero tuvo unha comisión por esa póliza sí ou non? Podemos estar así toda a mañana, pero creo que queda bastante claro. Négase a responderme.
Non é que... Eu preguntolle se sí ou non tuvo comisión, punto, na máis. Estou dicindo que forma parte do meu ámbito laboral, ese contrato firmouse antes de ser o concelleiro e esa factura a mí se me advirte que eu, pois pode haber un posible conflito. Pero non me está respondendo o que eu lle pregunto. Eu pídolle que me responda o que eu lle pregunto. Eu digolle, esa factura aprobada co seu voto a favor, vostede desa factura cobrou unha comisión, sí ou non? Solamente dígame eso. Claro, non lle podo responder. Non me está respondendo, claro, eu pídolle que me responda sí ou non. Estoulle dicindo... Ou non sabe, pode ser... A ver, eu pídolle que responda sí, non, non sei. Vostede cobrou unha comisión por esa factura, sí ou non? Sobre a miña faceta laboral, o único sitio onde teño que dar algún tipo de explicación, como en calquer caso, é na miña empresa. Iso non é certo, iso non é certo porque a súa faceta laboral aquí está interactuando ca faceta pública. Por lo tanto, vostede cometeu unha irregularidade do noso punto de vista, cando... Non, perdóname, irregularidade, non erro, irregularidade. Eu pregúntolle, a ver, eu pregúntolle, esa factura que foi aprobada, según vostede, por un erro, o día 18 de decembro, vostede cobrou unha comisión desa póliza, sí ou non? Dígame sí ou non sei. Elixa vostede. É que xa yo repetín, creo que levo Pero que me repiteu? a mesma pregunta 6 veces. Repiteume que me está mareando, porque non me está dicindo... A ver, esa pregunta ten 3 respostas. Sí, non ou non sei. Se me dice que pertenece ao ámbito laboral, que me quere dicir con eso que sí? Que me quere dicir que non? Que me quere dicir que non sabe? É unha resposta que pertence ao meu ámbito persoal e laboral. Sí, eu entendo, toda a documentación pero usted ten un ámbito persoal e laboral e logo ten un ámbito como responsable político. Toda a documentación sobre ese contrato forma parte dun expediente. Sí, claro. Tuvo acceso a él, puido ver... Perdón, que quere intervir o secretario. Vamos a ver, aquí nas preguntas e na resposta, o que pregunta pode formular a pregunta que queira, e o que responde pode responder o que Por tamén suposto, queira. pero... Pode sacarse as consecuencias... Gracias, e os secretario, efectos, pero o que non queira, necesito da súa intervención para que me recorde eso. Xo sei que eu podo preguntar o que queira e el pode responder o que queira, faltaría máis. Hasta aí chegamos. Eu simplemente lle pregunto si sí, non ou non sabe. Non me quere responder, a la vostede. Está ben. De que cantidade estamos a falar? Esa citada comisión? Tampouco vai responder? Evidentemente, estou dicindo, remito má resposta anterior. Dígolle, o máis ou menos o 15% sobre 1.500 euros. Non sei por que non contesta, non o dou entendido. Vostede saberá. En todo caso, é o que é habitual. O mellor usted tiña máis ou menos, non o sei. Se vostede non o quere decir, ala vostede, pero é o que ven sendo habitual. Ben, non coñecía vostede que o Regulamento da Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locales establece no seu artigo 21, que leo literalmente: los miembros de las corporaciones deberán abstenerse de participar en deliberación, votación, decisión y ejecución de todo asunto cuando concurra alguna de las causas a que se refiere la legislación del procedimiento administrativo y contrato de administraciones públicas. ¿Coñecía vostede ese regulamento de organización? Evidentemente, se me dese conta, repítolle, dese regulamento, tería máis tido nesa votación. Entón, dime que non. É que non se tiña que haber estido, tiña que haberse marchado, que é distinto, Marcharían. Bueno, eu dígolle, ou sea que non, perfecto. En todo caso, admitirá... Na miña declaración de bens, cando o concelleiro, puxen claramente que son axentes de seguros. Ben, eso iremoslo desgranando pouco a pouco. Pero estou explicando. En todo caso, admitirá... Se me deixa explicar, eu explico-llo. Sí, claro. Nese momento tiña na miña declaración de bens e a profesión poño axentes seguros. Entendo que en algún momento que poida haber algún tipo de conflicto polos servicios técnicos desta casa me advertirán de unha posible conflicto. Entón, nese caso, ou verá mastido, ou salido, ou... Ben, eu pareceme moi ben que vostede me explique as cousas con rodeos, se quer, está no seu dereito, pero en todo caso admitirá que o seu descoñecemento da norma non desculpa o seu incumplimento da lei, que, desde o noso punto de vista, é flagrante, porque vostede votou a favor do pago desa factura. Non foi así que votou a favor? Votei a favor dun expediente no que iban 86 facturas... Entre elas esa. Que foi por urxencia e que a min, como comprenderá, no meu ámbito laboral, que dedicolle para pagar hipotecas e demais cousas que teño que pagar a final de mes, teño que dedicarme unhas horas ao meu traballo e coas horas que dedico
nun expediente nun expediente no que van 86 facturas por urxencia, non me dá tempo a revisar todo o que vai. Admite, polo tanto, que incumpleu a lei nese punto? Admito que cometín un erro votando a favor nesa Xunta de Goberno. Cometeu un erro, non unha ilegalidade. Cometeu, desde o seu punto de vista, un erro, non unha ilegalidade. Estou dicindo que admito, xa como ben dixen na introducción, que cometera un erro, prego disculpas por elo, Eu pregúntolle, cometeu un erro ou unha ilegalidade? un erro. Non é unha ilegalidade. Vale. Sabe vostede que hai un refrán que di que a ignorancia non é desculpa, senón causa da culpa? Non o coñecía. Non é meu. Veremos ir un paso máis. Asegura vostede que descoñecía que tiña que ausentarse da Xunta de Goberno local porque íase tratar un tema sobre o cal tiña interese persoales directos. Non é así? Ese é o que acaba de decir. O que acabo de decir é que nadie, ningún técnico, nin nadie da casa... Descoñecía que tiña que ausentarse da Xunta de Goberno. Vostede descoñecía. Se me deixa falar, explícolle mellor. Senón se me... Nese expediente van 86 facturas. Como xa ben lle expliquei, non me dá tempo a revisar factura por factura. Non sei se vai unha que pode haber pois algún tipo de incompatibilidade nese momento e cometí un erro votando a favor dese expediente que entrou por urxencia, repito. Entrou por urxencia. Pois mire, vostede, resulta que na acta desta sesión do 18 de decembro de 2017, antes do punto 9, que era un expediente relacionado coa empresa Metaldeza na que o alcalde ou a súa familia teñen intereses directos, pois resulta que nesa acta figura que o alcalde retírase da sesión temporalmente e volve incorporarse unha vez debatido ese punto. Quérenos dicir que mentras na mesma Xunta de Goberno local outros compañeros seus si respetaron un par de puntos antes do seu a norma sobre incompatibilidades, a vostede non se lle pasou pola cabeza dada a súa vinculación ca empresa. Non se lle pasou pola cabeza facer o mesmo que fixo 2 puntos antes o señor Cuiña. Volvo a explicarlo. Se quere outra vez. No, a min dígame se non se lle pasou pola cabeza. A ver, que entra por urxencia con 86 facturas que non me dá... Estive con un compañeiro seu 2 puntos antes, levántase porque hai un asunto relacionado ca súa empresa e, lóxicamente, auséntase. A interrumpir cando fale. Entón, Tranquilo, para entendernos ben... Non se preocupe, vostede explíqueme o que queira, o que lle Neste parezca mellor. expediente de 86 facturas xa expliquei, creo que é a terceira vez que explico, que non me dá tempo a revisarlo. Eu non sei se vai esa factura aí. Non me dá tempo a revisalo porque vai por urxencia, estou no meu traballo, chego e non me dá tempo a revisalo. E vostede sabe que cando as cousas son por urxencia, o tempo que hai para revisar esas cousas. Perdón, unha cousa. Eu se sirve de algo, a min si me advirten desta circunstancia de que debo salir da Xunta de Goberno e así o fago, cando foi aquel momento. E é certo que ao concelleiro non o advirten. A mí si mo advertiron. Ben. Non sabe vostede, entón, o que se vota nas xuntas o que vota vostede nas xuntas de goberno nas que participa? Porque do que acaba de decir, estáme dicindo que descoñecía que iba a factura súa nesa xunta de goberno. Entón, pregunto meu, non sabe, realmente quéreme facer creer que vostede non sabe que iba unha factura da súa empresa? O sea, é posible que nos creamos que unha factura que non veñen tantas, porque relacionada o expediente, perdóneme, o expediente que vostede no que vostede está inmerso, que un expediente é unha factura ao ano, por lo tanto é unha factura ao ano. Quéreme dicir vostede que nin siquiera vostede é capaz de comprobar as facturas que emite a súa empresa, que no caso vinculado con vostede é unha ao ano? Quéreme dicir que vostede non mira, vostede cando vota na Xunta de Goberno non mira as facturas, nin siquiera as súas. Para empezar, eu non teño ninguna empresa. Bueno, a empresa a que vostede representa. A que presto os meus servicios, sí. Vale, a que presta uns servicios, de acordo.
aceptolle a empresa que este presta os servicios. Emite unha factura ao ano, unha ao ano. E o día que vai, vostede non se entera. Sabe quen a emite? Eu. Emite a empresa. Que me quere dicir? Porque non sei... Eu non a emito, evidentemente. É dicir, vostede recoñéceme que non sabe o que vota na Xunta de Goberno. E se vai por urxencia, perdón, vostede recoñéceme que non sabe o que vota na Xunta de Goberno. E é máis grave todavía. Díceme que cando vai por urxencia teño que entender que ao ir por urxencia ainda ten menos tempo de miralo. Oiga, vostedes por urxencia mirou as actas, vostede lee as actas da Xunta de Goberno. Se vostede por urxencia creo que mete un 50% do que se move nesta casa. Entón, máis difícil, máis complicado o pon. É dicir, vostede dice que non lle dou tempo porque é unha factura que foi por urxencia. 86. Vale, pero mire, é que vostedes nas xuntas de goberno... Pero son 86, non diga unha, porque está repetindo A ver, constantemente. pero, a ver, unha, naide a revisa entón. Son 86. Pero naide a revisa, naide a revisa. O sea, chegan á xunta de goberno por urxencia ou por conduto ordinario, dame igual. Naide a revisa. Os técnicos desta casa, que son as persoas encargadas de fiscalizar esa documentación. Eu podo revisar... E os técnicos desta casa saben unha cousa. Os técnicos desta casa, por que non lle advertiron, como lle advertiron ao señor Cuíña, que tiña que ausentarse? Quero pensar, porque vostede en ningún momento lle dixo aos técnicos desta casa que vostede tiña interés nunha póliza concreta, que estaba inmerso vostede, porque senón, conforme o secretario advirteu ao señor Cuíña de que tiña que ausentarse, seguro que o advertía a vostede, pero probablemente o secretario non sabería, porque vostede non lle dixo que era o representante nesa póliza en exclusiva do Concello de Lalín, de Mafre. Se poño a xente de seguros... A ver, alguén revisará as facturas para ir á Xunta de Goberno, non? O interventor, o secretario, alguén as revisará, porque se xa me di que non se revisan as facturas para ir á Xunta de Goberno, pagábamos. Entón, alguén as revisará. Ese alguén... Eso non dice, non diga, non poña palabras na miña boca. Vostede dice que iba por urxencia. Eu recórdolle que vostedes, por desgracia, meten por urxencia na Xunta de Goberno un montón de cousas. Eu creo que, se me apura, un porcentaxe exagerado. Vai por urxencia á Xunta de Goberno. Entón, se por ir por urxencia hai menos tempo para mirala, quéreme dicir vostede por que non lle advirteu ningún técnico que vostede non podía estar nesa votación? Esa pregunta non debe facerme a mí. Pois digo eu, vostede dixolle a algún técnico da casa, perdóneme, o señor Cuíña dixo que o secretario lle advirtira que tiña que ausentarse e que a vostede non lle advirtiran. A miña pregunta é, o señor secretario, obviamente, sabía dos intereses do señor Cuíña nesa empresa. O secretario ou o interventor sabían dos intereses de vostede nesa póliza. Díxollo vostede. Porque, claro, os técnicos non teñen ciencia infusa. Díxollo vostede ao secretario ou ao interventor que vostede era partícipe nesa póliza. Pregunto. Repítolle que na miña declaración de bens consta que son axentes de seguros. Entendo que calquer tipo de seguro que poida entrar nunha factura me advertirán. Eso é o que entendo eu. Home, mire, tamén na súa declaración de bens pode poñer que é vostede astronauta, pero o secretario e o interventor non van ver se ven aquí algunha factura da NASA. Terá que vostede dicirlle, oiga, mire, eu son axente de seguros, e hai unha póliza do Concello no que eu estou implicado, porque son axente exclusivo. Entón, o secretario e o interventor, se saben eso, cando chega a súa factura, cando fan ese paquete de facturas, diránlle, señor Fernández, vostede ten intereses nesta factura, polo tanto, auséntese. Sabe por que non llo dixeron? Porque vostede non llo comunicou, nin ao secretario, nin ao interventor. Se non decíanllo conforme llo dixeron a outros. Eso podo yo asegurar. Eu preocúpame moito que vostede me diga que vota nas xuntas de goberno sin mirar o que vota. Eu creo que expliquei de sobra unha cosa que... A min preocúpame. Pero creo que vostede entende... Eu non entendo, xusto, ese eu que non entendo, que vostede se queira poñer unha disculpa peregrina dicindo que a vostede non lle advertiron. Non lle advertiron porque vostede nunca dixo nesta casa aos representantes. Os seguros non son albañil. Pero vamos a ver, vostede é xente de seguros, pero ten unha póliza de responsabilidade civil co Concello onde vostede é xente exclusivo.
Polo tanto, vostede, se lle dixera... Que significa ser axente exclusivo, para empezar? Explíquemo vostede que é ser axente exclusivo. Porque é o que é vostede. E que é ser axente exclusivo? Non sei, dígame vostede o que pensa que é, porque eu non sei... Cocho, é o que pon... Mire, os datos que vostede nos deron é o que pon a póliza. Mire, a póliza pon axente exclusivo. Pero vostede sabe o que significa eso. Pregunto yo a vostede. Eso é o que lle estou dicindo. Eu quero interpretar que axente exclusivo quere dicir que é o representante desa póliza con respecto ao Concello de Lalín. E se hai un conflito, a quen ten que recurrir o Concello de Lalín é a vostede. E aí é onde quero chegar. É a vostede. Sabe por qué? Vostede, ante un conflito con esa póliza, vostede quen ten que asesorar ao Concello de Lalín. Vai asesoramento que lle presta vostede ao Concello de Lalín dicindo que non sabe nin a factura que vai. O sea, sí, explíqueme que é o ser axente exclusivo. Non significa para nada eso. E logo que significa? Entende? Pois mire, pois os papeles que poñen aquí, mire, Sí, pero que no, entende vostede pero é os outra papeles cousa. que me deron vostedes, Outra cousa totalmente distinta ao que vostede me está dicindo. Dígame o que é, dígamo. Ser axente exclusivo Que significa? quere decir que traballa para esa empresa en exclusiva e non leva outra. Vale, mire, E non ten nada que ver co que acaba de decir. mire que di o seu nomeamento, mire o que di o seu nomeamento por no, mire o que di o seu nomeamento por parte da empresa desta póliza. Dice que designa a la oficina de Mafre de Lalín, cita en la calle Puente 72 para realizar los servicios asesoramiento, mediación y asistencia técnica especializada ao Concello de Lalín, Dios nos colla confesados, para la cobertura y gestión de los diferentes seguros objetos del presente contrato. No, pero, a ver, é que vostede me dice, si vostede, a ver, vostede está nombrado. Vostede non sabe nin idea da miña profesionalidade, se é moita, pouco o que sei. En eso non me estou metendo. No, neso está Simplemente Dios nos estou, pille confesados. mire, Eso simplemente, quere a ver, simplemente lle digo, Con todo respeto, que a oficina Manfre nombrouno a vostede deste xeito, por escrito. Vostede está a decir. Dice, realizar, Xa di vostede, non digo eu. mira, propoño a oficina de Lalín Mafre, propón para realizar os servicios de asesoramento, mediación y asistencia técnica especializada al Concello de Lalín para la cobertura y gestión de los diferentes seguros objetos del presente contrato, la persona de José Manuel Fernández Taboada. Isto diu Mafre, que non o digo eu. Diu Mafre. Mire, isto domo vostede. Está lendo un pouco as ascuas. Pero non me está entendendo, pero é a documentación que me deron vostedes. Podo yo ler eu? No, pero mire, Podo logo o papel que me deron a min é falso. Podo yo ler eu? Logo este papel Podo é falso. No, é igual, pero vostede está lendo... Como que é igual? Este papel non é igual que ese, Non é igual. Non, mire, a mí non me cadra. É un expediente, A ver, este expediente que me deron a min, aquí pon, que designa, papel non está no pero expediente. pode velo, míreo aí. No, que sei ler, gracias. Pero eu non lle dubido de que sepa ler, simplemente que o que pon a póliza é que designa a oficina Mafre, designa a vostede, No, con nomes e apellidos. Espera, a ver, volva a ler, por favor, porque non está lendo o que pon aquí. que designa a la oficina de Mafre Lalín. Mire, se vostede non quere explicalo, non o explique. No, está aquí. Aquí está ben claro Está aquí. que a empresa Mafre, Está aquí. escoite, a empresa Podo Mafre, lelo eu, por favor. sí, claro que Podo pode, lelo. pero déixeme acabar a pregunta. Eu pregúntolle, aquí se vostede é un cargado por parte da empresa. Neste papel, perdón, porque está lendo que... A ver. Aquí pon que designa a la oficina de Mafre en Lalín, cita en la calle Puente 72, Sí. para realizar... Que a persona de contacto é vostede. É o que pon aquí. Espere, perdón, déixame ler, Sí. por favor. Para realizar los servicios de asesoramiento, mediación y asistencia técnica especializada al Concello de Lalín, para la cobertura y gestión de los diferentes seguros del presente contrato. La persona de contacto Sí. será José Manuel Fernández Taboada. E quen é José Manuel Fernández Taboada? Son eu. Entón que é Pero non distinto ten do que nada digo ver eu. co que está dicindo vostede. Ah, non ten nada que ver. Non. Non ten nada que ver que a persona de oficina- contacto para levar a póliza do Concello é vostede. A persona de contacto. Sí, que é membro deste goberno na actualidade, é nese momento. Unha oficina cita na calle Puente 72, onde hai varios asesores. Sí, claro. Entende? Entón, vostede non é o transmisor, digamos, o enlace entre o Concello e a Mafre, quen é? A persona de Quen é o enlace entre o Concello e a Mafre? Dígame vostede. persona de contacto. Cal é a persona física
contacto entre o Concello e a empresa Mafre. Dígame quen é. Alguén da oficina que non é vostede? Eu creo que vostede sabe, Total. como a min. Eu sei ler, pero aquí pono ben claro. Por eso, a persona de contacto será tal. Sí, claro. E designase É dicir, a unha oficina. A ver, la LIN... Perdone, porque creo que é un detalle a ter en conta. Nesa oficina hai diferentes asesores, tanto de varios temas especialistas, por así decirlo. Nunha palabra, a vostede tiña non só para cobrar a comisión, a prima. Digo eu, porque senón, se me di vostede que ali hai varios asesores e a vostede a persona de contacto non significa nada. É dicir, ahora mesmo, eu digolle, se naquel momento hai un conflito, mire, se hai un conflito, eu non sei por que non quere recoñecer o que é evidente. Eu non teño oficina. Ala vostede. Eu non teño oficina propia, señor Pérez. Xo sei, eso xa yo preguntarei a continuación por qué. Por qué? No, pero é que Mafre ten 3 oficinas propias. Propia. Sí, 3 oficinas funcionando en la LIN. Pero non se preocupe que yo pregunto a continuación. Eu dígolle, si la LIN, si na póliza obxeto da polémica que estamos falando dela, si hai un problema, o Concello a quen ten que chamar? A vostede, que é vostede. A persona de contacto é vostede. Eu creo que eso que queda suficientemente claro de que vostede, que é persoa de contacto da empresa Mafre con esa póliza co Concello de la LIN, non sabe que unha factura da súa empresa, da cal é vostede o contacto, ven á Xunta de Goberno. Home, non, nin pretendo, que non, nin o pretendo. Aquí dá leccións sobre como funciona unha empresa ou deixa de funcionar. Mire, Porque iso é bastante grave. Está acusando a unha empresa, non sei. eu non acuso a empresa de nada, perdón, me acuso a vostede, non a empresa. Sí, claro. Eu son o que emite facturas nesa empresa. No, Por exemplo. pero é que eu non digo nada deso, non terxiverse. Eu non acuso a nada, a empresa non acuso de nada. Eu estoulle preguntando a vostede, que é distinto. Eu non digo que a empresa incumpla. Eu que quero que incumple a vostede. Mire, doulle outra oportunidade para dicir a verdade, si quere. E repito a pregunta anterior. A ver, eu doulle... Repito, eu aquí non estou mentindo. Eu doulle outra oportunidade para dicir a verdade, repito a pregunta anterior. Admite, eu pregúntolle. Eu repítolle, eu aquí non estou mentindo. Vale, respóndame a pregunta si quere. Doulle outra oportunidade. Non me está dando oportunidade. Admite que incumpreu a lei neste punto. Non me responde. Admite que incumpleu a lei nese punto. En que punto? Non entendo agora. No punto de que vostede non podía estar nese punto debatindo nin votando na Xunta de Goberno. Admitio. Xa lle expliquei na introducción en diferentes... Síguelle dando voltas á noria. Eu só lle pregunto se admite que incumpleu a lei nese punto, nada máis. Sí, claro, respóndame. Pero dígame se admite que incumpleu, dígame sí ou non. Como ben lle dixen que cometeron un erro votando a favor desa factura que iba entre 85 máis. E xa pedín disculpas por elo, entón non sei que máis... Eu pregúntolle se admite que incumpreu a lei, sí ou non, só eso, tan sinxelo como eso. Pero cantas veces? Cantas veces? Cantas veces o teño que Pero se non me está respondendo. Estou que respondendo? Non. Non Eu estou dígolle dentro. se vostede admite que incumpreu a lei, eu pregúntolle, vostede admite que incumpreu a lei nese punto, fora por un erro, fora polo que vostede quixeira. O vostede admite que incumpleu a lei? Estoulle dicindo o mesmo, é que me remito a mesma resposta, non... Pois mire que non debe ser tan difícil decir sí, non ou non sei. É que eu non son xurista tampouco. Pero é que eu tampouco, eu non pretendo que vostede o sexa tampouco. Eu solamente lle digo, se vostede, a vista dos acontecementos e do que levamos desgranado todo este tema, se vostede admite que incumpleu a lei nese punto. Vostede non me di nada. Pois mire, non son xurista, non teño Mire, artículos e dereitos... eu dei unha oportunidade para que non me contara mentira, que respondera se quixera. Non quere responder a la vostede. Que non minto, non estou mentindo ninguna das cousas que lle estou dicindo. Pero se eu estou preguntando se admite se incumpreu a lei ou non, e vostede dime que se trata dun erro. Eu non lle pregunto se se trata dun erro ou non. Se trata dun erro, pois trátase dun erro, pero eu pregúntolle, vostede admite que incumpleu a lei nese punto, e vostede non me responde.
Home, porque non son xuristas. Vale, moi ben. Que non Non me sei, responde porque non é xurista. É unha resposta Se moi non hai contundente licenciatura en e moi Dereito. clarificadora, sin dúbida. Resulta que nesa mesma semana da súa comparecencia, nesta na que estamos, onte mesmo, recibimos información con novidades sobre este seguro en cuestión a través deste seguro do que estamos falando a través dos decretos da alcaldía. Resulta que o seu xefe de filas, que tal e como recollen os xornais do pasado 19 de outubro, declarara en relación con dita póliza, leo textualmente o que declarou o señor alcalde o 19 de outubro. Non hai interés, e pódese comprobar nas hemerotecas, non hai interés en renovarla, como si pasó en los tiempos del PP. Iso foi o que declarou o 19 de xullo o alcalde. E dixera que se ia convocar un novo concurso. Iso o 19 de outubro, hai poucos días. O alcalde dixo que non hai interés en renovar esa póliza e que se ia convocar un novo concurso. Sabe vostede por que finalmente non se convocou ese concurso e se optou por prorrogar o contrato? Mire, Non falaron con vostede? Xa lle deixei claro que desde fai, non sei agora mesmo tanto, eu non teño nada que ver con esa póliza. Non me está respondendo. Estou respondendo Eu digo, bastante o 19 de outubro, Que quere que o seu se xefe de fale filas dun contrato dice que que non xa hai... non forma A ver, parte. o seu xefe de filas, meténdonos un dedo, intentando meternos un dedo no ollo ao PP, dice, non hai interés en renovarla, porque había a polémica da póliza. Dice, non hai interés en renovarla, como si pasou en los tiempos del PP. E dixo que se iba a convocar un novo concurso. A pregunta é, como non se convocou ese concurso, que é o que se dixo o 19 de outubro, sabe vostede por que finalmente non se convocou ese concurso e se optou por prorrogar esa póliza que dixeron que non se iba a prorrogar? Rematou, agora vou contestar. Desde fai exactamente non sei canto tempo, eu non teño nada que ver con ese contrato. O que fagan con ese contrato... Vostede non sabe canto tempo? Semanas, non sei. Home, se vostede non o sabe, non pretenderá que o sepa. Eu dígamo vostede. Bueno. Desde cando? Ten acceso ao expediente tamén. É que- Home, pero eu... A ver, se agora por un día ou dous ou... No, pero O que sexa. desde cando non ten que ver con este expediente? Desde hai uns días, non? Repito, Desde hai uns días, digo. non teño nada que ver con ese contrato. Agora mesmo, neste momento, non? Hai uns días? Respóndame as preguntas, teño que facelas eu. Vostede ten a obligación de responder. Desesperante, porque A ver. parece que non me entende. Usted di que a día de hoxe non ten nada que ver con ese contrato, a día de hoxe. Pero hai uns días, tiña. Non, Tampouco. depende cantos días, a ver, cantos días. Dime vostede de hai uns días. Eu pregúntolle desde cantos días. Pregunte cantos, dígame, a ver, que lle respondo. Desde cantos días vostede Non o sei non ten que ver con ese contrato? Non o sei Non o sabe? exactamente. Vale. Bueno, Vale a resposta ou... é kafkiana, pero vale. Vale, bueno. De forma... Entón, que quere que lle diga? Cousas que eu non teño nada No, con ese contrato. simplemente que vostede está na Xunta de Goberno, está nun goberno donde non me diga vostede, si vostede quéreme facer querer... Pero vostede- A ver, vostede quéreme vostede facer a min parvo, vostede quéreme facer querer No. que unha póliza Non na se que me pasa vostede... pola cabeza. A ver, vostede quéreme facer querer a min, ou quéreme facer querer a nós, que unha póliza na que vostede é o responsable Vete, frente ao eso non é Concello. contacto, é que, a ver, Vale, no é que vostede... non sei donde non entende. No que vostede é o representante da empresa no Concello, agora prorrógase esa póliza e non é vostede o representante do Concello e quéreme facer creer que vostede non sabe nada O deso. representante do Concello. A ver, a persoa de contacto pono Mafre no Concello desa póliza era vostede. Esa póliza prorrógase e a persoa de contacto que era vostede pasa a ser outra. E pregúntome, quéreme dicir vostede que vostede non sabe nada deso? Un novo contrato, se A o ver. que fixeron porque eu A ver, non formo parte a ver. dese contrato. A ver, señor Fernández, Porque eu non sei se... sexamos serios. No, A por ver, eso mesmo, sexamos serios. Hai uns Vostede, técnicos na casa que teñen que facer o seu traballo e non vou eu decir o que teñen que facer. pero, Digo eu, a ver, sería... pero vostede quéreme facer creer
que hai unha póliza na que vostede é o representante da empresa ante o Concello. Que non o son xa, señor Crespo. A ver, había unha póliza na que Había. vostede era o representante do Concello. Esa mesma póliza, a pesar de que na prensa se dixo que iba a salir a concurso, non sale a concurso e prorrógase. Vale? Prorrógase por outro ano máis. E poñen, en vez da vostede, a outra persoa. Quéreme dicir vostede que tampouco sabe deso nada? Pero, O sea, vostede non estaba enterado deso. eu, unha vez que saio dese contrato, cando me dou conta de que cometí un erro nunha xunta de goberno... Un erro non, unha ilegalidade, que é Podo distinto. falar? Déxeme falar, por favor. Si non o levas a xuicio, eres un cobarde. Está dicindo ilegalidade. A mí levaste a xuicio por decir ilegalidade. Se non o levades a xuicio, sodes unhos cobardes. Pode... Señor Crespo, continúe, por favor. Respóndame se quere. Ou ten a razón Pepe Crespo. Eu pregúntolle, a prórroga, perdón, a póliza na que vostede era o representante, chámalle como queira, A persona a contar. a póliza na que vostede cobraba, lóxicamente, Perdón, a persona a contar. si pola que cobraba da empresa, que ten todo o dereito do mundo, que eu non yo nego. Simplemente, a póliza esa prorrógase por un ano máis, en vez de poñer a vostede, poñen a outro. E vostede non sabe nada deso, queremos facer querer. Mire, Evidentemente, pulpo cando como saio animal de fora- compañía non é normal aceptalo, A ver, Eu se quere que yo acepte, acepto-yo, pero non é moi normal. Señor Crespo, deixe respostar tamén. A por ver. favor. No expediente, que vostede ten acceso a él aínda cando queira. Perdón, constará cando mo deedes, porque recordoche que me tardastes un mes en dalo. todo ese proceso. Eu creo que pode ir a él, revisar toda a documentación e ver. Claro que irei a él cando mo den, porque non mo dou hoxe, logo, se o ten xa. Eu o que non dou creído, ou non é, Solicitou o que non é creíble, señor Fernández, Solicitou ver esos cambios ou algunha outra cousa. xa lle direi que ainda a comparecencia non acabei. Estou preguntando. Mire, Solicitou eu non podo solicitar o que non sei. o que Por non iso sabe. quero que vostede me aclare para poder solicitalo. O sea, Non podo solicitar o que non sei. vostede non o sabe, e eu que non formo parte dese contrato teño que sabelo agora. Home, a ver, pero vostede forma parte do goberno de la LIN que prorroga ese contrato. Sí, E non ten tampouco obligación de sabelo. Vostede, que quere me dicir? Que non se entera de nada? eu son o técnico Non. de contratación. Pero eu dígolle, a ver, A ver, eu simplemente, eu preguntolle algo moi sinxelo, señor Fernández. Preguntolle, había unha póliza do Concello de la LIN con Mafre, de responsabilidade civil, que a pesar de decir que se iba a sacar a concurso, non se saca a concurso e prorrógase. Esa póliza que se prorrogou era vostede o representante ou a persona de contacto. Ahora a persona de contacto é outra persoa. Quéreme dicir vostede? Vostede acaba de dicir que é membro da empresa Mafre, que é un agente da empresa Mafre. Por lo tanto, quéreme dicir que a empresa Mafre a vostede non lle comentou nada de que a representación que tiña vostede pasaba a maus de outro señor porque o Concello a prorrogaba. fai semanas a miña baixa como a persona de contacto. Desde que descubrimos noso petate. Desde que descubrimos noso petate. Sí, de acordo. Na Xunta de Goberno votando a favor dunhas facturas dun expediente de 86 facturas. Sí, desde ese momento. Entón, o que faga a empresa que presta o servicio, eu non o sei, non teño tanto poder dentro desa empresa como para saber ese tipo de cousas. É dicir, Eu non a ver que me aclare o que me está me dicindo, porque a mellor entendeu mal. Na calle Puente, ali a sede central de Mafre en Lalín, donde vostede está ali, físicamente, ten ali o despacho, non? Ten ali unha mesa de despacho, non? Digo. Sí ou non? Tampouco me quere dicir eso. É que non sei que eso forma parte do meu ámbito laboral, teño que dar A ver, explicacións a vostede. home, é que o que me ten que dar explicación é, mire, eu que estou demostrando é que un posible tráfico de influencias. Ese é o que é grave. Entón, eu digolle, vostede na oficina que está, esa mesma oficina, hai unha póliza na que vostede é o representante e poñen a outra persoa distinta de vostede da mesma oficina e a vostede non lle comentan nada. Quéreme dicir eso? Quere que trague esa resposta? É o que me está dicindo. Vos vou a insistir que eu o que teño que facer foi solicitar a baixa voluntaria
de seguir sendo a persona de contacto. E vostede, cando solicita esa baixa voluntaria, a empresa non lle pregunta por qué. Podo falar, por favor? Porque Claro se que me pode. estaba interrompindo continuamente. Pode falar o que queira, pero respóndame o que lle pregunto, non o que... Respondendo. Non me Unha responde o cousa que lle que pregunto, Fernández, non me responde. Repítolle, solicito a miña baixa voluntaria de seguir sendo a persona de contacto con respecto a esa póliza. No momento en que eu solicito eso, o que fai ou deixe facer a empresa é cousa súa, non miña. Cando termine, pregunto. Sí, pode. É que dime que o interrumpo e eu non quero interrumpilo, No, líbreme porque Dios. se Cando faltan vostede cousas termine, por cando vostede termine de contestar. responderme a unha pregunta, dígame que podo preguntar outra, entón pregunto. Pode preguntar. Entón, Perdón, joder, que non me... Perdón por a palabra. digo eu, vostede entón afirma que vostede non se enterou de que a empresa nomeou nesa póliza na que estaba vostede prorrogada a outro representante. Vostede non o sabe. Pero a ver, é que non sei como quer que yo explique. Xa non teño nin argumento, o sea, para... No, argumentos claro que non ten, explicarlle algo porque os difumina... que non pertence. Eu só lle pregunto se vostede sabe. A min dígame si ou non. Estou dicindo que non é a miña competencia. No, pero eu non lle digo que sea a súa competencia. A empresa claro que pode nombrar... Perdón, pero... Eu desvincúlome totalmente dese contrato. Certo. Totalmente. Sí. Vale, pois desde ese momento creo que non é ningunha obriga, nin política, nin laboral. Bueno, laboral xa non teño por que dar explicacións, pero política, o que fagan os técnicos da casa, son os que teñen un pouco... Non me quere responder. Estou a Porque responder. estáme respondendo o mesmo que antes, cando lle dixon o tema da ilegalidade. Eu estoulle preguntando, vostede ten coñecemento de que a póliza na que estaba vostede, que foi prorrogada por este Concello por un ano máis, vostede ten coñecemento de que a empresa nomeou outra persoa distinta de vostede, e vostede está me dicindo que non sabe, que non é a súa A ver, competencia. evidentemente, no momento en que eu solicito a baixa, como no prego de cláusulas administrativas e técnicas dese contrato, pon que a empresa ten que nomear a unha persona de contacto, imagino que terá que facer. É que eso cae de caixón. Jolín. Pero unha cousa é que eu teña que seguir. Eu non sei o que fan, digamos, os xefes ou quen decide. A mí non mo comentan. Vostede non sabe o que fan os seus xefes, vale? Home, evidentemente as decisións que toman serán cousa da empresa. Home, sí, as cousas, Digo eu, as decisións que toman son cousas da empresa, E máis cando pero as que son- teñen que ver con e máis vostede, cando a miña relación é autónoma. Non sei, creo que xa o expliquei antes, o sea, este tipo de decisións a mí non me compete. mire, de forma paralela tamén por un decreto, non me quere responder, non lle vou insistir máis porque Pero que é un diálogo, é un diálogo de besugos. Eu pregúntolle É que si sí ou non e vostede venme me- contame unha película. Eu só lle digo, se vostede tiña coñecemento ou non, vostede pode me dicir sí ou non. Pero estou repetindo. Pero me repite o qué? Que é o que me repite? Eu pregúntolle se vostede tiña coñecemento sí ou non. Sí, claro. Tuvo acceso a él. Perdón, eu tuve un acceso ao que me deron, Por exemplo, eu non tuve un acceso... Perdón, eu tuve un acceso ao que me deron. Eu, por exemplo, non tuve un acceso ao rexistro de entrada onde Mafre presenta aquí, cando a vostede nombraron un representante, nin tuve un acceso ao rexistro de entrada do Concello de Lalín de quen presentou esa oferta aquí na Non Casa está Custodial. aquí esto. Non. Non. E logo isto non ten vostede. Eu teño eso. Eu digo que non tuve Logo unha... non consta no expediente, quere decir. Mire, eu non No, tuve, pregunto, non eu non consta tuve no acceso a que número de rexistro de entrada, o día e a hora. Usted sabe como é o rexistro de entrada. Cando alguén trae unha plica, vai ao rexistro de entrada. Pero é que isto forma parte dun pliego de prescripcións Sí, administrativas. por suposto, pero alguén ten que traer... Perdón, alguén está trouxo... esto, A ver, usted sabe que alguén trouxo unha proposta É que- ao Concello e que registrou, non? Alguén trouxo no seu día unha proposta ao Concello que registrou, non? Iso non o pasaron no expediente, E ten que habelo. Pero pregunto yo despois, non se preocupe.
De forma paralela, enterámonos tamén que o pasado 14 de novembro a Compañía de Seguros comunica ao Concello que vostede deixa, ben nun decreto, deixa de ser o axente exclusivo desta póliza e nomeas a outra persoa. Polo que vexo, vostede non sabe por que se produce eso, non o sabe. Sabe por qué? Porque eu solicito a miña baixa, voluntaria. Non será porque vostede recoñece que está metido nun lío e que está metendo a compañía nun lío porque cometeu unha irregularidade? Non será por eso? Pero a ver, volvo a insistir. Con anterioridade a esa data, eu solicito o cambio, se lo expliquei. Con anterioridade a esta data e despois de que nos levantáramos a lebre. É así, non? Sí, sí, tal cual. Vale. Vale, admito eso, se quere. Admito que me equivoco na Xunta de Goberno votando a favor dun expediente no que van 86 facturas no que non me dá tempo a revisalas e cometo un erro votando a favor. Desde esa data eu comunico á empresa que quero deixar de ser a persona de contacto dese contrato. A empresa tomará as medidas oportunas que teña que tomar, pero que nin eu formo parte delas, nin teño capacidade para nomear a ninguén, nin nada deso. Eu non estou preguntando eso, eu pregúntolle, non sería que vostede recoñece que está metido nun lío e que está metendo a empresa nun lío por cometer esa irregularidade e por eso non mean outro da persoa? É o que lle pregunto. A ver, é que, de verdade, insisto, con bastante anterioridade a esa data que me di, solicito eu a miña baixa. Entón, non sei que máis quere que lle responda. Eu que quero que me responda é a verdade que vostede se resiste a Perdón, responder. pero sigo lle dicindo que estou dicindo a verdade. O sea que vostede... Pódese comprobar A ver, no expediente. vostede... Ten vostede acceso ao A ver. expediente. O sea que... Eu teño acceso, xa yo repito unha vez máis, eu teño acceso ao que me dan vostedes do expediente. Eu non lle dou nada. O que me dou o Concello. Nos pedimos o expediente e teño acceso ao que nos deron o Concello Perdón, do expediente. unha cousa sola, señor Crespo. Entendo eu, que non é o que se lle dá a vostedes do expediente, se lle dá o expediente, non unha parte do expediente. Sí, Entendo eu, vamos, non sei. Bueno, pero nese expediente, O por exemplo... Perdón, no, digo, non lle estou retrucando, no sentido de que os expedientes que os fan os funcionarios en función das mesas de contratación e todo o procedemento, o expediente é o que é, non se dá unha parte sí e unha parte non. Eu entendo que cando alguén pide ver un expediente, Si era pide completo. todo o expediente, o normal O que hai. é que veña o rexistro de entrada donde a empresa presentou unha plica, pero digo eu. Tamén estará de acordo comigo que o expediente non o fan os políticos. Pero é dicir, eu non digo que eso sea unha irregularidade, simplemente digo que no expediente a nós non nos deron cando se presentou se aplica por parte de Mafre. Bueno, vou dicir de outra maneira, entendo que lle deron o que hai, vamos, no expediente. A min deron o que me deron, eu o que teño aquí, non teño máis. Continúe. Nese expediente Coñece vostede... que é apoderada de Mafre. Coñece Coñece vostede a persoa que foi designada como axente ou mediador da póliza de responsabilidade civil que acaban de prorrogar? Coñece a vostede? Se coñezo vos. Se coñece vostede o axente ou mediador que foi designado na Eu póliza? solicito a miña baixa. Sí. Vale. Desde o momento en que solicito a miña baixa, eu non sei a quen van a designar. Correcto. Non sei. Perdóneme, vostede non o sabe. Repítolle. Non sei se van a designar a un, porque nesa empresa hai miles de traballadores, eu non sei a quen van a designar. Correcto. A mí non, porque solicito eu con anterioridade a baixa. Señor Fernández, admito eso, pero entón, dígame, vostede non pertenece ao goberno de Lalín? O goberno de Lalín non fai unha prórroga, vostede, como goberno, non fai unha prórroga prorrogándolle a Mafre ese contrato e non mean unha persoa. Eu preguntolle... Pero vostede, se non o sabe como a empresa... Mire, se vostede non o sabe como... Se vostede non o sabe... Non será, digo, que aquí se toma unha decisión social tuntón. Non, pero... Haberá que seguir unhos... Pero, mire... Hai unhos pregos no contrato que hai que respetar, digo eu. Sí, claro. Pregunto. Claro, é xusto. Vale. Iso claro que é, sí, hai que respetalos, e non se respetaron, claro que hai que respetalos. A ver, mire, vamos a ver.
Eu preguntolle se coñece, mire, eu preguntolle se coñece a persoa que nomeou agora a empresa Mafre. Entón digo eu, mire, se vostede non o coñece, que teña as miñas dúbidas, pero admítolle que vostede non o coñeza por a empresa, se o ten que coñecer polo goberno, porque hai un decreto donde o goberno de Lalín lle prorroga a empresa Mafre o contrato por un ano, e ven aí unha persona que é que está no sitio que estaba vostede. E eu pregúntolle, vostede coñece a esa persoa? Estou dicindo Non sabe quen é? que eu non sei a quen nombrar. Pero se estou dicindo que, aínda que non lle dixera a empresa, como membro dun goberno ten que sabelo, porque quen fixo o contrato, quen prorrogou o contrato con Mafre foi o goberno de Lalín. Eu só lle pregunto se a coñece. Pero os decretos... Dígame sí ou non, punto. Se non a coñece, pois non a coñece. O mellor non a coñece. Pero entón, Os decretos firmose. quéreme dicir que nin siquiera ve vostede os contratos que firma o seu goberno. Pero firmo os decretos. Non. Pero vostede, mire, vostede non firma os decretos, pero xe aquí no punto 2. Ou tamén me di que non leo os asuntos de pleno. No punto 2 ven dación de conta ao pleno dos decretos da alcaldía. E veñen estes decretos. E aí ven nomeada outra persoa. E eu preguntolle se esa persoa que ven nos decretos que veñen ao pleno doxe, se vostede a coñece, sí ou non, solamente. Pregúntolle. Bueno, non me quere responder, non perdamos o tempo, porque se non me quere responder é un diálogo de sordos. Non sei a que ven Vale. esa pregunta. Estou contestando xa respostas do meu ámbito laboral cando... Bueno, non sei... Home, pero o ámbito laboral, mire, aquí hai un decreto da alcaldía que ven no día doxe, é un decreto, por tanto, reciente, destes días de atrás, donde nomean a outra persona no seu sitio, e eu preguntolle se conoce a esa persona, non ten, eu non sei, vostede que pensa que eu penso? A ver, se vostede mo aclara, non penso nada malo, e se vostede me marea a perdiz como me está mareando, por si que penso algo malo, que lle parece? A diferencia, home, a ver, vostede non me acaba de decir que unha empresa, unha persoa que traballa na empresa... Quen toma a decisión de nomear a esa persona... Sí, certo. E quen firma o decreto, sí, non, pero mira unha cousa, de acordo, pero quen firma o decreto nomeando a esa persoa é o seu alcalde. E vostede ten que ter coñecemento, debería ter coñecemento dese decreto. Debería, se non o ten, é que nin siquiera mira os expedientes que veñen ao pleno. Unha cousa, señor Crespo, entendo, eu, bueno, tampouco lin ese decreto, ainda que, como vostede dixo, onde teño firmado, o decreto é deste pleno, eh? No, pero entendo que ese decreto se firma que a prórroga de Mafre, que é Mafre de logo quen designa, quen é. Correcto. O sea, non designa o alcalde quen é o corredor, é Mafre. Vale. Pero eu que lle pregunto ao comparecente se coñece esa empresa, a esa persona que ven aquí, ven aquí o nome. O alcalde non ten poder para designar directamente a unha persona. Eu pregunto é a empresa quen designa, ao concelleiro que estaba de representante da empresa, que agora está outra persoa, eu pregúntolle se o coñece, simplemente eso. E se non o coñece pola empresa, se o coñece polo decreto. Mira o decreto que ven aquí, se quere paso eu. Perdón, señor Fernández, señor Fernández e señor Crespo, unha cuestión de aclaración. É que tal como a literalidade do que vostede dixo, parece que eu firmei, o sea, que eu nombrei a quen sexa. Non. Nombra a empresa. Eu pregúntolle se a empresa que nombrou a unha persoa distinta de José Manuel Fernández, eu pregúntolle, que está aquí no decreto, e que vostede como concelleiro do goberno tiña a obligación de coñecelo, pero que nombra a empresa. Sí, pero eu pregúntolle se vostede coñece a esa persona, sí ou non. Podo decir que coñezo moita xente, o sea, da empresa para que traballe. Pero vamos a ver, José Manuel, vamos a ser serios. Por que quere marear a perdiz? Eu só lle pregunto se a persoa que figura neste decreto que a propuxo Mafre... Non, que está aquí. Busca aí, busquei o decreto. E xa yo digo agora. Non teño ningún problema. Espera, deixen ver, que eu lle teña que enseñar a vostede os decretos da alcaldía ten truco. En fin, polo que vexo non a coñece, non? É que estou dicindo que... Bueno, nin ten falado con ela recentemente, nin nada. A pesar de que... Non ten falado con ela recentemente, nin nada. Con ela? Mire, como aquí hai a Lei de Protección de Datos, aí lle vai. Recoméndolle que lea os expedientes que veñen a pleno, ainda que non sea moito, algo por encima.
Sí, sí, bueno. O fácil que era decir que sí, pero non ve que é un compañero seu. O fácil que é decir que sí, que non pasa nada. No, vostede quería botarlle o morto á empresa cando aquí hai un decreto onde se nomea eso. Ben, Perdón. quería dicir que vostede non se entera de quen é o representante a pesar de que hai un decreto que dice que o representante en vez de vostede é fulano de tal. Ten falado con esa persoa recentemente deste asunto? Con esa persona que acaba de ver? Ten falado deste asunto? Traballo na mesma... Eu só lle pregunto, Este asunto desde o momento en que A ver, solicito a Baixa... José Manuel, xa sei que traballa. Non volvín a falar deste asunto. Vale? O sea, que non ten falado con el deste asunto. Deste en concreto non volvín a falar para nada. Cobrou vostede ou vai cobrar algunha remuneración polo traballo desenvolvido como axente exclusivo desta póliza de responsabilidade civil ata o pasado 14 de novembro, que é a fecha do decreto, onde ven a prórroga? Quere que lle volva a repetir outra vez? Non sei como... Gustaríame que non me mareara. Que Non estou mareando. Eu só lle pregunto, Non cobrou estou vostede, mareando. Eu creo que... cobrou vostede ou vai cobrar algunha remuneración polo traballo desenvolvido como axente exclusivo desta póliza de responsabilidade civil ata o pasado 14 de novembro que se fai este decreto? Pregúntolle. Non me responde? Sí, sí. Quere que lle responda outra vez? Eu só quero que me responda sí ou non. Ou tamén me vale non o sei. Creo que este non é o sitio donde teñas que dar explicacións. Como que non é o sitio onde ten que dar explicacións? Por favor, hasta aí podíamos chegar. Como que non ten que dar explicacións? É membro dun goberno. É membro dun goberno. Perdón. Ese contrato foi antes de ser o concelleiro. Bastante antes. Pero non... E a min, eu non estaba, Respóndame o que lle pregunto. Eu pregúntolle... Nin se me esperaba aquí. A ver, eu pregúntolle. Non sei, Si cobrou a vostede que lle algunha teño que remuneración polo traballo desenvolvido como axente exclusivo ata o pasado 14 de novembro, sí ou non? Non me responde. Ben, ímonos retrotraer un pouco máis no tempo. Hoxe en día vostede é concelleiro porque en maio do 2015 formaba parte da lista de compromiso por la LIN encabezada polo candidato Rafael Cuña. Eso é certo, non? Digo eu. Vostede iba na lista do señor Cuña no ano 15. Que quere que lle diga? No, que me me... preguntas tan evidentes que a min descolocan. Sí, descoloco, sí. Sí. Eu non me... mire, a pregunta que lle fago é si lembra vostede a data da súa posesión como concelleiro desta corporación. A ver, vostede iba na lista do señor Cuña, perfecto, no ano 15. E eu pregúntolle, agora é concelleiro, e pregúntolle, lembra a data da súa toma de posesión como concelleiro desta corporación? En setembro do ano pasado. O 6 de setembro do ano pasado, non? É dicir, un par de meses antes de que vostede votase a favor da factura da póliza do seguro de responsabilidade civil. É así, non? Sí. Ben. Pero imos facer algo de memoria. Nunha xunta de goberno que iban 86 facturas. Pero, sí, iban 86 como se fueran 186, que é o mesmo. Aquí ten habido xuntas de goberno onde van 500 facturas. Que ten que ver eso? Que 86 como se fora, como ser os 86 non houbera que revisalas. Se foran 86 non habería que revisalas. Se non entra por urxencia, teño máis tempo para revisar. Pero se lle digo que aquí entra por urxencia casi todo, vostedes fan casi todo por urxencia na xunta de goberno, mira as actas da Comisión de Goberno, ou tampouco mira as actas da Comisión de Goberno. Mira as actas da xunta de goberno, por favor. Pero imos facer algo de memoria. Antes de entrar como concelleiro nesta corporación, en que data comenzou a súa relación profesional coa aseguradora Mafre? Antes de entrar aquí. Pero teño que dar eu datos aquí neste pleno da meu ámbito personal laboral cando vostede ven di que isto non é por facer... Eu só lle pregunto. Eu só lle pregunto. Non é por facer ningún escarnio, nin personal, nin profesional, creo que xa me está perxudicando bastante con algunhas das cousas. Perxudicando? A nivel personal. Pero, por favor, vamos a ver. O sea, eu sabe o que eu que quero explicación, mire, eu que quero explicación de eu quero lle demostrar a vostede, eu que quero demostrar que vostede cometeu unha irregularidade, que vostede que cometeu vostede unha ilegalidade, que vostede se empeña en pasar
de puntillas pola mesma. E vostede, eu por iso lle pregunto, por iso lle desgrano, se me houbera contestado sí ou non anteriormente, non lle preguntaba isto. Sabe por que lle pregunto? Porque eu sabía que me iba a contestar con... E agora necesita saber... Non, eu simplemente... Eu dígolle, antes de entrar como concelleiro... Facemos unha cousa, home, saca unha vida laboral e... No, eu non quero a súa vida laboral, faltaría máis. Eu solamente lle pregunto si antes de entrar como concelleiro nesta corporación, en que data comenzou a relación profesional coa empresa? Traelle unha vida laboral cando nos deixamos e enseña. Pero non me pode decir a relación... É que non Sabe por que lle pregunto a relación profesional? Porque vostede é representante da empresa, era representante nunha póliza deste concello. Quere saber onde No, traballo real. no, perdónme, no. Eu só lle pregunto. O meu ámbito laboral, que creo que Mire, eso non é así. non é así. Non é así. Eso pertenece ao seu ámbito laboral, pero ten que ver ca súa labor como concelleiro. Por eso yo pregunto. Sí, sí, porque hai incompatibilidade. Porque hai incompatibilidade, por eso yo pregunto. Pero claro, Eu dígolle, vostede tomou posesión, fagolle unha pregunta tan sinxela como, Posesión, vostede concelleiro, tomou 6 de como setembro de posesión, 2017. sí, e dígolle eu, antes de entrar como concelleiro nesta corporación, en que data aproximadamente comezou a súa relación profesional ca empresa Mafre? É dicir, foi de uns días, foi de moito tempo, é de moito tempo? quere que lle trae a Non vida quero laboral? o día exacto, quero que me conteste. Non ten nada que ver. Pero se ten que ver ou non, decidirei no eu, non? Permítame. Pois, se ten que ver ou non. Pero, dicir, pa a pregunta que eu lle estou facendo. Vostede non sabe o que quero demostrar eu. Concelleiro, o 6 de setembro de 2017. A partir de aí preguntamos o que queira. Vale. Pois, Pero con anterioridade, e da miña vida personal e laboral, creo que, ostras, que... mire, non lle é así a cousa. Porque vostede... Podes mirar na prensa que creo que poñía que estaba no paro. Pareceme que Pero por que 2015 de maio estaba no paro. Por que pregunto eu eso? Por que pregunto eu eso? Podes mirar onde queiras. Traigoche unha vida Bueno, laboral a ti tamén. Vale, Juan. Eu creo que poñía Señor- na prensa que estaba no paro, non? Señor Fernández, Perdón, non señor, me quero sí, responder. paréceme Paso que outra poñía que estaba no Perdón, paro. perdón. Pasa outra pregunta. Perdón. Déixenme ordenar o pleno. Señores concelleiros, señor Crespo, continúe, gracias. Digo eu, non me quero responder, pasa outra pregunta. O 3 de outubro de 2016, o Concello de Lalín aproba o comenzo do procedimento para contratar a póliza de responsabilidade civil e patrimonial. Sabe vostede que tipo de procedimento se empregou para a contratación dese seguro? Pero vostede non tuvo acceso ao expediente. Eu digolle se sabe vostede, non se eu tuve un acceso ao expediente. Claro que tuve un acceso ao expediente, por eso lle pregunto. Non tuvo O 3 de acceso ao outubro de 2016, o Concello Sabe, inicia o comenzo do procedimento para contratar a póliza de responsabilidade civil e patrimonial. Eu preguntolle, sabe vostede que tipo de procedimento se empregou para contratar ese seguro? un concurso público aberto. Concurso público aberto. Ben. Pero independientemente deso, eu creo que vostede tuvo acceso a ese expediente. Ahora Pode lle, revisar. ahora lle explico o porqué desta pregunta. Sabe vostede con que compañía tiña o Concello de Lalín contratado ese seguro nese momento e como fora o proceso de contratación anterior? A ver, nin é algo que teña que saber, nin me interesa o máis mínimo. Non lle interesa porque non lle interesa ou porque non quere que lle interese. Mire, o anuncio para a contratación dese seguro foi publicado no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra o venres 14 de outubro de 2016, fixándose un prazo de 15 días naturais para a presentación das propostas, contados a partir do día seguinte da publicación. É dicir, ese prazo rematou o día 29 de outubro. Elaborou vostede a proposta de Mafre que finalmente resultou elixida? Pero vostede tuvo acceso ao expediente, sí. Eu pregúntolle se elaborou vostede a proposta de Mafre. Elaborou na vostede? Sabe quen se presentou a ese concurso? Eu sei, no, pero quero que mo diga vostede. Pois logo, se o sabe, non sei que pregunta me está facendo. Eu pregúntolle se elaborou vostede a proposta de Mafre para o Concello de Lalín. Pero vostede... Eu pregúntolle se vostede elaborou a proposta de Mafre para o Concello de Lalín, sí ou non. Tan sinxelo como eso. Tuvo acceso ao expediente, porque me faga esa pregunta, a verdade que é un pouco anonadada. Pero por qué? Eu só lle pregunto se vostede Por fixo... qué? Hombre, a ver, Por qué? se vostede é o representante da empresa, se é o contacto da empresa co Concello de Lalín, Volve estar
Intentando Supónse... tergiversar o que aparece no expediente. No. Sí, Eu sí, pregúntolle se vostede... Eu non A ver, Mafre... A ver, eu non son o fagolle a representante. pregunta de outra maneira. Mafre... Somos representantes. A ver, Unha vez que ese contrato está firmado, a compañía nombra unha persona de contacto. De acordo. Son cousas totalmente distintas. E eu pregúntolle, cando Mafre se presentou a este concurso aberto, fixo unha proposta. E eu pregúntolle, esa proposta elaborouna vostede como axente de Mafre, porque podía elaborala vostede ou calquera outro. Podía elaborala calquera xente, calquera compañía, etc. Eu pregúntolle, vostede elaborou esa proposta? Vostede tuvo acceso ao expediente. Sí, Sí, revisou o expediente. sí, pero aí non pon quen elaborou a proposta. Non pon quen elaborou quen Non. presenta a proposta. Sí, A a proposta presenta a empresa. E eu pregúntolle, elaborou vostede esa proposta? xa se respondeu vostede. No, é que non me... Sí. Eu pregúntolle se elaborou vostede esa proposta. Vostede mesmo. A ver, presúmame que cando lle fago unha pregunta, a ver, señor Fernández, se non quere que teñamos un diálogo de besugos, presúmame, Son unha persona bastante mire, para evitar un diálogo de besugos, presúmame que se lle fago estas preguntas é por algo. É porque quero demostrar algo. Entón eu pregúntolle, e a vostede só teme que decidirme se ou non, pregúntolle, elaborou vostede a proposta de Mafre que se resultou ganadora deste concurso? Sí ou non? Xa se contestou vostede. Ademais, É que me contestei. eso pertence á miña etapa, nin era concelleiro, nin se me esperaba, nin nada. O sea, A ver, non sei Pero- que tipo de... pero se é tan sencillo como É decirme que sí ou non. vou colocar un ladrillo mañá que son albañil e me pregunta que por que lle metín masa do 3 ou non sei nin como se di. É similar. Non ten nada que ver. Sí. Eu pregúntolle a vostede se a proposta que presentou Mafre nesta casa elaborou vostede sí ou non. Con decir sí, se é que a fixo vostede, que non ten ningún problema. É que vostede Non vexo problema. ve problemas onde non os hai. No. Se vostede elaborou a proposta, non ten ningún problema. Xa se E se non a elaborou, tampouco ten ningún problema. Eu só lle pido que me responda sí ou non, porque senón está magochando algo. Non se dá conta que me está engañando. Quen se presentou? Mafre, e eu pregúntolle, esa proposta que presentou Mafre no Concello de Lalín, elaborou na vostede ou non? Por que non me responde? No, Porque ten algo que agochar. que agochar. Pois entón dígame si ou non. De que? Da miña profesión, que lle teña que dar A ver, explicacións a vostede. pero non me ten que dar explicacións, Creo mire. que xa, volvo a insistir, é o meu ámbito A ver, personal. José Manuel, eu pregúntolle se a proposta que presentou Mafre neste Concello e que resultou a gañadora do concurso, se a elaborou vostede ou non. Solo eso. Repito. Isto venlle non pola súa etapa anterior, venlle porque é concelleiro, non é por outra cousa. No, pero non se etapa nin son concelleiro, nin se me espera de que me este preguntando algo sobre o meu traballo ou... Pero non ou é a o seu miña traballo, ámbito é que eu privado. pregúntolle o seu traballo en relación, eu pregúntolle polo seu traballo en relación con a xudicación do Concello, que esa é a diferencia, Eu non lle pregunto polo seu traballo do ámbito privado, non. Eu pregúntolle que houbo unha axudicación por parte do Concello á empresa Mafre, vale? A empresa Mafre, houve unha axudicación á empresa Mafre. Eu pregúntolle, esa proposta que ganou Mafre, elaborou na vostede ou non? Perdón, só un dato para que quede claro. A adjudicación á empresa Mafre, que solo se presentou Mafre. Sí, claro, no, pero é que Vale, non teño vale. ninguna dúbida. Como Eu noutras solamente- ocasións, reiteradamente, eu solo se pregunto, presentou. a ver, eu pregunto. Non, en outras ocasións, A ver. perdón, en outras ocasións non gobernando nós presentáronse 3 e 2 Farto tamén se presentou el solo. farto, bueno, non sei ni para que lle conteste. Eu rogaríalle que non cambiáramos de tercio. No, eu non estou Eu cambiando de pregúntolle, tercio. non me quere responder polo que vexo se a proposta de Mafre elaborou vostede ou non. Non me responde. Eu pregúntolle, a min dígame si ou non. Elaborou unha, a ver, é tan sencillo como... Pero a ver, non me tore, por favor. A ver, José Manuel, se quere que teñamos un diálogo de besugos, témolo, pero entonces non xogamos no mesmo equipo, no mesmo partido. Non estamos no mesmo partido. Eu dígolle, a proposta que Mafre presentou aquí, elaborou na vostede, sí ou non? É tan sencillo como sí ou non. Non pasa nada. Se é que sí, dígame que sí, cal é o problema? Quéreme dicir que ten que ver iso co seu traballo? Non ten nada que ver. Vostede con decir, elaborou na vostede sí ou non, xa está. Non ten nada que ver con o meu traballo. Bueno, como queira, ala vostede. É o meu ámbito privado, señor Crespo. É que de verdade... Pero vamos a ver, home, como que é o ámbito É que, seu de privado? verdade. Eu pregúntolle se elaborou vostede, en serio. eu pregúntolle se vostede elaborou a proposta que presentou aquí Mafre
Pero vamos a ver, é que é tan sencillo como se vostede di que non ten nada que ver ca empresa, que nombraron aquí representante por accidente e non ten nada que ver ca empresa, supoñemos que quen elaborou esa documentación foi a empresa, non vostede, pero vostede non mo quere decir, ala vostede. Sabe que pasa? Que ao non me responder, eu penso mal, porque senón responderíame sin ningún género de duda e sin ningún problema, pero non me responde. No anuncio da contratación publicado no BOP detállase que, leo literalmente, a documentación requerida para participar na presente licitación estará a disposición dos interesados no perfil do contratante do Concello de Lalín, así como no Departamento de Contratación do Concello de Lalín. Por que medio obtivo vostede ou a empresa esa documentación? Polo perfil do contratante? Ou... Al final vamos a ter un diálogo de seguros, como vostede di. Porque... A ver, contigo non estou falando, Pincho. Se queres facer unha pregunta, estou aquí para responder. Ten vostede algunha forma de demostrar ese trámite de solicitude de recepción de documentación, sexa un correo electrónico ou algún documento de rexistro de entrada ou de saída, ou non ten nada? Volvemos ao mesmo. Claro, é que se vostede me dixera... Vale, entón, mira, Si ou si non... permítame a resposta anterior. Digo para non ter... Bueno, polo que vexo, como non me quere responder, supoño que non terá inconvinte en que nos consultemos no Departamento de Contratación do Concello como foi obtida. Non ten ningún inconveniente. É dicir, que se eu pido a documentación... Perdón, eu creo que... Entón, vostede estáme dicindo que eu podo pedir no Departamento de Contratación, que así o farei, do Concello de Lalín, como foi obtida e por quen foi obtida a documentación que valeu para presentarse aquí. Vostede estáme dicindo que podo, non? Pero que teño que ver aí? Bueno, eu digo que non so pon. Por lo tanto, poderán darme no Concello cando a pida. Xa lle digo eu que sí. De acordo. O sea que vostede non sabe se o que presentou aquí a empresa de responsabilidade da póliza de responsabilidade civil a fixo vostede ou a fixo outra persoa. Vostede non o sabe. Eu entendo que vostede non soubera que a fixo outra persoa, pero se a fixo vostede sabería. Mire, para empezar, vexo que... Non me quere responder. Non me quere responder porque ten algo que agochar. Non me quere responder porque ten algo que agochar. Eu non dou entendido porque non me responde si ou non. Se é unha cousa tan sencilla, dígolle, se esa documentación elaborou vostede ou non, punto, na máis. Só lle pide a vostede, non me di nin que sí nin que non. Pois dígame, non quero responder. O que teño claro é que vostede descoñece o procedimento interno das empresas como calquer cidadano. A ver, é normal que eu descoñeza, pero o que non é normal é que eu lle pregunto a vostede... Digo, é normal, non estou criticando por eso, porque é perfectamente comprensible que pois as empresas teñan un certo os trámites a seguir que dentro da empresa, non para calquera. A ver, José Manuel, que vostede se negue a responderme, deixeme facer a pregunta, que vostede se nega a responderme, si ou non, se elaborou ou non a documentación que se presentou aquí, non me diga que non é para desconfiar. Porque vostede négase. Eu pregúntolle se elaborou, se sí ou se non. E vostede non me di nada. E quere que non desconfíe. Oye, mire, eu non son tan ingenuo como para eso. Mire, a apertura das ofertas realizada o quinto día posterior ao remate do prazo de presentación das ofertas, é dicir, o 3 de novembro de 2016, se non me equivoco, máis ou menos, pero eu creo que é xusto ese día, revelou que só unha compañía que era Mafre, como ben dixo o alcalde, presentara a oferta nese procedimento, certo? Tampouco sabe eso. Solo se presentou Mafre a ese concurso, certo? Pregúntolle. Non o sabe. De verdade, non sei a onde... Eso consta no expediente. Dixenlle ao primeiro da comparecencia que se me responda a verdad non ten nada que temer. A ver. Dixenlle que se me responda a verdad non ten nada... Mire, pense unha cousa, pense que se eu lle pregunto... Mire, pense unha cousa... A ver, José Manuel, céntrese. Pense unha cousa. Pense que se lle pregunto algo, é por algo.
E, mira unha cousa, eu non teño só a documentación que me deron vostedes, teño outra documentación, Había maiores. solo... Eu teño outra documentación, por eso lle pregunto eso. Por que cree que lle pregunto eso? Había solo eso. Pa torealo, non. Eu pregúntolle por que hai algo máis. Por eso, e vostede non me responde. Entón, sabe que está facendo? Estáme certificando que hai algo que agochar. Había solo esa documentación. Hai esa documentación. A ver. Hai... Preséntase. Vostede non sabe Esa que... información tuvo acceso a ela... Vamos, Claro. xa fai tempo. Pero eu pregunto se vostede o sabe. Non se eu tuve acceso. Claro que tuve acceso. Eu preguntolle, vostede sabía que a única empresa que se presentara para ese concurso era Mafre? Sabía? Eu só lle pregunto se o sabía ou non. O sea, ese concurso, ábrese un concurso aberto, non? Preséntese só unha empresa, que é Mafre, que é a empresa para que usted traballa. Eu pregúntolle algo tan sencillo como, vostede sabía que era a única oferta? Eu, nese momento, non sei se non estou na mesa de contratación, como vos sabe. Non lle pregunto por parte do Concello, pregúntolle por parte da compañía. Vostede, como representante da compañía, vostede sabía que Mafre sol era a única oferta Eu non nese... formo parte do proceso de contratación dese contrato, valga a redundancia. O sea, non estou presente aí, eu non sei nin... Mire, no prego... Cando se abren as fichas, eu non asisto a eso. Non, antes, eu pregúntolle, antes de abrir as plicas, Pero precisamente. como vou saber eu cantas empresas se presentan? O sea, que vostede non sabía que Mafre era a única empresa que se presentara, porque na empresa na que usted traballa non lle din nada. Pregunto. A empresa que despois non nombra a vostede representante no Concello non lle di nada a vostede de que é a única oferta. Pero cando se abren... Antes de abrir, ao ser unha empresa sola, antes de abrir as plicas, antes de abrir a única plica que había, a miña pregunta é, antes de abrir a única plica que había, que era de Mafre, vostede non sabía que esa era a única oferta que había? A ver, eu, se traballo nunha empresa, sei se vai facer unha obra ou non, pero non sei cantas empresas van a ir facer esa obra. Evidentemente terei que saber algo da miña empresa, algo. Pero non todo porque... Agora ten que saber algo da súa empresa, que anda hai un momento dixo que non se enteraba nada do que se cocía na súa empresa. A ver, non o sabía, nunha palabra, estáme dicindo que vostede non sabía que era a única oferta de Mafre, non? Estamos dicindo. É o que estou entendendo eu. Por que eu teño que saber? Non o sabía. Non o sabía entón. Vale. No prego de cláusulas administrativas establecese que entre as obrigas do contratista estaba, e leo textualmente, a obrigas do contratista, leo textualmente, designar unha corredoría ou axencia de seguros a cal realizará os servizos de asesoramento, mediación e asistencia técnica especializada ao Concello de Lalín para a cobertura e xestión dos diferentes seguros ao obxecto do presente contrato. É dicir, designar unha corredoría ou axencia de seguros. É o que pon as bases, as cláusulas administrativas polas que se rexeu ese concurso. Segundo a información proporcionada polo Concello, a que nos proporcionaron a nós, ao Grupo Municipal noso, o 11 de novembro de 2016, a compañía aseguradora Mafre, a través de María Montserrat Seoane Vázquez, que é a documentación esa que vostede, que eu lín e que vostede leu, designo a vostede como persoa de contacto para realizar, leo textualmente, los servicios, o que ya que lín antes, os servicios de asesoramento, tal. Leo. Tendo en conta que ata ese momento vostede non foi quen de probar. Perdón, só unha cousa, porque non está lendo... Está lendo... Non, déxeme rematar a pregunta, que non rematei a pregunta, non vou por aí, non vou por onde vostede pensa. Digo eu. Non sabe por onde vou eu. Digo eu. Por eso, pero déxame acabar a pregunta e depois respóndame. Deixa rematar. Dice, os servizos de asesoramento, etcétera, a xestión dos diferentes obxectos do presente contrato cae en vostede. Tendo en conta. Non, pero, perdón, porque non está dicindo o que realmente pon aquí. A persoa comisionada pola empresa Mafre. Non. Representan tanto o Concello e vostede. O pinte como o pinte. Podemos ler ou... Pero xa o lemos antes, que quere volver a ler o mesmo? Mire. Eu creo que neso estamos de acordo, é dicir... A oficina de Mafre en Lalín, cita en calle A Ponte número 72 a realizar os servicios de asesoramiento,
mediación, asistencia técnica especializada ao Concello de Lalín para a cobertura e xestión dos diferentes seguros do presente contrato. Correcto. Entendeu? E a continuación pon, siga lendo. A persona de contacto Sí, é vostede. son eu. E eu preguntei se cobrara unha comisión por ese contacto, e vostede non me respondeu. Ao final empeza a darlle voltas. No, pero é que eso vostede sei. non me respondeu as Que cousas ten que esenciales. ver? Non me respondeu Ao as cousas final- esenciales. Ao final, Home, pois sí que ten que hai ver, unha vaya si ten vecina que ver. se- Como que non ten que ver? vecina, Mire, a unha eu dígolle... vecina, porque xa non leu esa parte, porque a obviou, Pero, por designan favor, pero a como oficina, Mafre, citan la lista, tal, a persona de contacto é e a vostede. persona de contacto, Que sei ler, e a vostede tamén. Mire, Sí, pero- tendo en conta que hasta este momento vostede non foi quen de probar, mas ben o contrario, a autoría da proposta. É dicir, vostede non probou para nada, porque se negou a responder, que a autoría da proposta de Mafre ao Concello de Lalín, vostede non foi quen de probar que a fixera vostede. Non me respondeu. Eu preguntei quen había feito esa proposta. Se había feito vostede ou non. Vostede non me respondeu. Nin sí, nin non, nin todo o contrario. E eu preguntolle agora, tendo, e eu agora pregúntolle, pero, no, pero, déxeme acabar a pregunta, e despois, no, déxeme con... Unha cousa, perdón. A ver, non se equivoca. a ver, escoíteme. Tendo en conta, a ver, tendo en conta, A que fai a proposta. vale, Vale. mire, déxeme, Creo que con eso responde non, a para súa nada, pregunta. non, é que non a fixen. Tendo en conta, Anterior. tendo Señor- en conta señor Fernández, que deixe preguntar. tendo en conta que hasta este momento vostede non foi quen de probar a autoría da proposta, Acabo de responder. como explica vostede que fose designado pola compañía como axente exclusivo deste contrato? Acabo de responderlle fai un minuto. A ver, vostede non demostrou, vostede non me demostrou que vostede fixera a proposta. Entón, como explica vostede que a compañía, se vostede non fixa a proposta, delegue en vostede? Acabo de respostarlle fai un minuto. Se non quere oír outra cousa, pero acabo de respostarlle. Pero eu acabo de preguntarlle que non me deixou facerlle a pregunta, porque me interrompou polo medio. A pregunta miña é, tendo en conta que non foi quen de demostrar que usted é o autor Pero, a ver, da presentación. de respostar a esa... Non, pero, mire, tendo en conta que vostede dixo que se imagina que a empresa. Dixe que se imagina que a empresa. A ver, Todas as propostas as fan as empresas. a ver, Non sei se o sabe ou... si, Sí, eu sei máis da conta, o Gallá non se opera tanto neste caso. Está moi ben Mire, informado, moi ben asesorado. por suposto, Moi ben. presumo de que, a diferencia de vostede, lee os papeles. A diferencia de vostede, que vexo que non lee nada, lee os papeles. Mire, como explica que se vostede non elaborou a proposta, porque está claro que non elaborou, fose designado pola empresa, Está claro. A ver. porque preguntei e díxome que non. Como? Díxome que non sabía. Como? A ver, xa me... Preguntei, a ver, pero vostede quéreme facer Non para. di que sí, Vale. A ver, non diga que non. É que agora, como veu que o pillei nas berzas, por eso agora quere recapacitar e decir que se imagina que a empresa. Eu pregunteille, por activa e por pasiva, 20 veces non, 30 veces, vostede, a proposta que fixo Mafre para presentar o Concello, elaborou na vostede ou non? Non me respondeu nada. E agora pregúntolle, se vostede non a elaborou, como explica que a empresa non varará a vostede representante? Ten algunha explicación para eso? Por ciencia infusa? Pois teria que preguntar á empresa. Ah, terá que lle preguntar á empresa. Digo eu. Por eso lle preguntaba eu antes que canto tempo levaba vostede Mire, voulle vinculado á empresa nesa data. Perdón. Por que pensa que lle preguntaba eu canto tempo levaba vinculado á empresa nesa data? Perdón. Porque usted non era concelleiro, pero usted había ido nunha lista. Mire, usted nese momento non era concelleiro, pero había ido nunha lista. Por eso eu lle preguntaba canto tempo levaba vostede traballando con Mafre. Por eso era a pregunta. Déxeme falar a mí, por favor. Sí, respóndame. Como explica que a empresa non varara a vostede representante sin haber traballado nada nesa proposta? Voulle ler unha cousa. Modelo de proposición. Doña tal, con domicilio en actuando en representación de Mafre España, Compañía de Seguros tal, con CIF tal, con domicilio en tal, toma parte no procedimento aberto para a contratación da póliza de responsabilidade civil e patronal do Concello de Lalín e a cuxos efectos fai constar. Creo que con isto respondelle claramente, verdade? Non me responde absolutamente nada. E máis, aínda realmente é
máis enterramento para vostede, porque se antes non o tiña claro, agora teño menos claro. Mire, Sabe que eu preguntei se vostede elaborara a proposta. Eu preguntei se vostede elaborara a proposta, si ou non, non me respondeu. Eu preguntei se non lle extraña que sin elaborar a proposta, porque vostede non defendeu que elaborara a proposta. Se vostede non elabora a proposta, como nombran a vostede representante ante o Concello de Lalín? Tampouco me respondeu. E eu agora, encima, eu preguntei e non me respondeu canto tempo levaba vostede na empresa. Non me respondeu canto tempo levaba vostede na empresa, pero máis ou menos polos datos que temos e sei o tempo que levaba na empresa, e digo eu, non considera que levando tan pouco tempo na compañía daquelas, o servicio que vostede podía presentar correspondíase coa exigencia contractual desa asistencia que tiña que facer ao Concello de Lalín? Vostede considera que levando como levaba tan pouco tempo na empresa daquelas, porque recordoulle Juan José Cruz de que antes non estaba aí, e digo eu, se levaba tan pouco tempo na empresa, eu pregúntolle, non lle extraña que a empresa nomeara a vostede o representante dunha póliza entre comillas importante? Non lle extraña? A vostede parecelle normal? Pregunto. Que lle conteste... Sí. Como quere que lle conteste? Porque... Se non lle extraña, é perfectamente normal que a empresa a un, entre comillas, persona que leva moi pouco tempo traballando na empresa, o nombre axente dunha póliza importante. Non lle extraña. É que non vexo cal é... Non entendo nin moi ben a pregunta porque ou me está chamando non sei o que... No. Ou... Ao contrario, é que cando un entra nunha empresa, primeiro que ten é que formarse para levar un tempo traballando para que cando hai unha póliza importante, o normal é que lle dean a xente que ten unha experiencia nutrida, que non era o caso seu. Non lle extraña, o sea, parecelle normal. Eso quere decir que... Parecelle normal. Está chamando algo que non No, quere por decir. favor, home, por favor. Eu non insulto nin estou chamando nada. Eu simplemente o único que quero é algo tan sinxelo como que me diga a verdade, porque non me está dicindo a verdade, estame ocultando cando lle pregunto se elaborou vostede unha documentación, non me sabe dicir nin que sí nin que non, algo tan sinxelo como eso, por favor, sexamos serios. Mire, vou a responder con claridade. Está pondo en duda parte do meu traballo personal. En absoluto. Sí, sí. En absoluto. Eu pregunteille canto tempo levaba na empresa e non mo respostou. Por qué? Sabe por qué? Porque... Me levaba formando, verdad? Tampouco. Pero podo mo dicir vostede. Pero eu preguntei unhas cousas importantes que vostede non me respondeu. Pregunteille se vostede elaborara a proposta. Mire, para elaborar unha proposta, hai que ter unha serie de conocementos importantes e para ganar un concurso hai que facelos. Entón, Non sei se o sabe. entón vostede non elaborou. Non elaborou. Xa yo digo. Non o fai ningún mediador? Non. E se eu lle aseguro que sí? Pois ainda que xogamos unha mariscal. Non, eu non xogo con vostede nada. Eu aquí o único que quero que me diga é a verdade. Aquí non estamos para xogar nada. Estas cousas soñe moi serias. Non son temas de broma. Eu dígolle que non me parece normal que a empresa a unha persoa que non elaborou a proposta a nombre mediadora. Non me parece normal. Non a... Ningún mediador, repito. Vostede debería sabelo, No, vostede... En este caso debería saber quen elaborou, verdad? Debería sabelo. Non, sabe vostede... O sea, vostede nombra un representante dunha póliza que vostede non fixo traballo, é dicir, vostede, mire, houbo quen quentou o forno, e vostede enfornou gratis, e recolleu o froito. Iso parecelle normal? A mí non me parece moi normal, pero polo que vexo a vostede, sí. É dicir, alguén fixo traballo en Mafre, alguén fixo traballo en Mafre, e despois resulta que vostede é o beneficiario dese traballo que alguén fixo en Mafre. Bueno, se a usted lle parece normal, a min non. É dicir, nesa data cando a vostede o nombrara un mediador, mire, nesa data cando a vostede o nombrara un mediador, Se falamos os dous a vez non nos entendemos. Eu, perdone que tal, pero a veces tamén me gusta decir ou explicar alguna cousa. Descoñece, como é ben normal e como xa lle dixen antes, os procedimentos que ten calquer empresa internamente. Entón, que poña en dúda cousa. eu non poño en duda en nada, pregunto. Non, está poñendo en duda. Porque vostede non me responde. Claro que o poño en duda, porque vostede non me responde, nin si non todo o contrario. Unha que xa non sei nin por que lle falo do meu ámbito laboral. Pero eu non quero o seu ámbito laboral para nada. No, que va, non. As preguntas son dirixidas a ver. miña
parte como político... Mira, voulle ao concreto. Nesa data, cando a empresa o nomeaba vostede representante ante o Concello, tiña vostede como axente de seguros oficina propia ou persoal técnico ao seu cargo? Tiño? Non. Ou sí? Eu son autónomo. Vale, pero non tiña a oficina propia. Pero aquí a min non leo vostede antes... Non considera... Non leo vostede o que pon... Mire, a pregunta fagolle agora. A pregunta fagolle agora. Non considera cando Designa menos oficina estrano... móvil ali, cita, en A ver, calle, sí, número mire, tal, non tal, considera, a ver, non considera cando menos estrano que habendo 3 oficinas desa compañía aseguradora en Lalín, Tres. fose 3. Onde están as tres? Pois mire, unha na calle B, outra na calle Luis González Taboada e outra na calle Puente. Son as 3 que hai. E Unha é aquí de Mafre e Designa outras... a la oficina de Mafre ver. en Lalín, cita en calle Puente. A ver, No, a min é unha respóndame, desas. se É non unha considera... desas tres. É unha A min desas respóndame se quere responderme. No, usted Se non responde. considera cando menos estrano que habendo 3 oficinas desa compañía aseguradora en Lalín fose designado axente exclusivo vostede con escasa experiencia porque non levaba tempo, non porque sea usted incapaz, en absoluto, porque non levaba tempo, con escasos recursos porque era vostede solo e a todo agora non pudo probar aquí que era o autor da proposta, que era o que quería eu demostrar. Creo que... Non lle extraña a vostede que tres oficinas con persoal cualificado Oficina Mafre en Lalín, podían ser... cita en calle non- Puente. Sí. É unha das tres que dixo vostede. A ver, Pregunto. respóndame. Sí, é unha das 3. Pero non nomearon a oficina... Onde está? Pero non nomearon a oficina da calle Puente... Sí. A ver, pero creo que está aquí, ben claro. Mire, A ver, perdón, unha cousa solo. Que forma parte do perdón, expediente. No, pero unha cousa solo. Son as 12, levamos hora e media larga con este tema. Eu prego facemos a parada e volvemos ás 12:30, non? Non, quedamos de tempo para moito máis, digo. Non, eu agora pouco teño. Vostede antes pediu que se No, termine pero o falta punto. 5 minutos. En 5 minutos non termino, porque se este señor me houbera respondido ao caso estaba terminado. Mire, se me houbera dito solo 3 preguntas, se ou non estaba acabada a comparecencia, vai boa. Pero é que se empeñou en facer un Bueno, tirabuzón. Eu doulle 10 minutos, parecelle correcto? Non, porque son menos 5. Vamos ao acto e continuamos. despois. Entón, perdón, para concretar, estamos aquí en punto, por favor, ás 12:25. Ás 12, 25, en punto, por favor. Vale. Señor Crespo, cando considere... Por min proceda, se lle parece.
insisto que... Perdón, atendemos un segundinho. Levamos hora e 40, eu evidentemente non lle vou poñer ninguna limitación, pero, de acordo. Gracias. Continuamos. Como vexo que o concelleiro evádese constantemente das preguntas que lle fago e sale sempre pola tanxente, eu creo que vou facerlle unha serie de preguntas e logo despois farei as conclusións, porque senón participamos aquí nunha especie de diálogo que non ten produtividade ninguna. Así que, polo que estábamos falando cando se suspendeu o pleno, que non considera, eu preguntáballe se non considera cando menos estrano que habendo 3 oficinas desa compañía aseguradora en Lalín que fora designado un axente como axente exclusivo vostede en ningunha desas oficinas. Perdón, no, ten un micrófono, ten que encendelo. Se o dirixe Manolo de Castro, ao mellor escoitamos algo que non queremos. Entón, a usted. Encéndao, por favor. Sí, dígame. Eu preguntáballe si... Pero o que está dicindo non é de todo certo. De todo. É logo en que é mentira. A ver. Vou a volver a ler, porque eu, precisamente unha das cousas que quero que quede clara está aí. Donde se designa a oficina a calle da Puente. Sí ou non? Non. Non. Pero Logo se vostede está o di... mal esto. Os documentos que forman parte do expediente quereme decir que están mal logo. A ver, eu que lle quero preguntar é... No, é que pareceme que é algo bastante grave o que está dicindo. Algo grave é o que vostede non está respondendo. Eso sí que o considero grave. A ver. Mire, sin máis preámbulos para non marear a perdiz. Designa a oficina de Vexo Mafre que a vostede Lalín. lle gusta marear a perdiz. No, isto é marear a perdiz. Eu leo un documento que forma Mire, parte dun expediente A de ver, contratación. perdón, só unha cuestión. Eu o que lles pido é, señor Crespo, vostede proceda ás preguntas que considere, e vostede resposte e na medida do posible intente non interrumpirse, porque senón é así complicado, de acordo? Ahora entendo que quere respostar o concelleiro por establecer un orden, porque senón quere respostar algo a este No, tema? que quero deixar claro é que se designa a oficina de Mafre en Lalín, cita en calle Puente, para realizar o servicio de asesoramento, mediación... Mire, Eso que quede claro ante todo. Mire, señor Fernández, non me tome o pelo. Non. Mire, aquí está a portada, condiciones particulares del seguro de responsabilidad civil general. E pon, claves de la entidad, tal, José Manuel Fernández Taboada, agente exclusivo. Isto é a carátula, e non me tomo o pelo, esta é a carátula principal da póliza, vale? E pon aquí ben claro, agente exclusivo. Esa póliza está firmada. A ver, Está firmada, isto é da documentación que nos deron vostedes, polo tanto, supónse que sí. Mire, É que normalmente as pólizas a ver, que mire, están firmadas... non me dirá que eu inventei isto. As pólizas que están firmadas son estas. Mire, Eso é outro detalliño. isto pon aquí, condicións particulares del seguro de responsabilidad civil do Concello de Lalín, e pon a clave da entidade, e pon José Manuel Fernández Taboada, agente exclusivo. Está firmada Aquí yo esa pon... póliza. Está firmada esa póliza. Pero vamos a ver, pero é que onde pensa que saquei eu isto? Un contrato... Este é a carátula. Un contrato que non está firmado é Mire, válido. perdóneme, Pregunto. isto é a carátula. Quere dicir que isto é falso? Isto é Quere falso. dicir que isto é falso? Isto é falso. A ver, Está firmado. Mire, eu teño Está aquí firmado, está a firmado carátula e sellado. da póliza que nos deron Firmada- a documentación. Firmada e sellada. Minte, Esa está subrayada tamén. minte, subrayei neu. Sí. Subrayei neu. Vale? No, subrayei Aí neu. está mentindo vostede. No. Aí está mentindo vostede. Pero vamos a ver, isto está subrayado, claro que Aí está subrayado. Pero Aí está mentindo Home, vostede. perdón os dous. Aí está mentindo. Señor José eu Manuel. que lle digo é que José xa está Manuel, ben de marear a perdiz. Perdón, sería moi raro, por non decir outra cousa, que o expediente que manexase o Partido Popular fose diferente ao expediente oficial. Digo, por iso non o considero posible, vamos. Moi raro. Mire, Non o considero posible. a carátula. É a mesma. Escoite, mire, Podémola a ver. carátula, Enséñamela. perdóneme, mire, a carátula di ben claro que vostede é o axente exclusivo, vale?
Sabe que significa? Non se eso? preocupe, Sí, non me xa- quere responder, xa xa lle responderá. expli- xa lle expliquei. Non quere responder, No, xa responderá, xa pero, responderá. señor Mire, Crespo, señor tivo Crespo, vostede, señor Crespo, continuo ahora- cas preguntas, se non só acabamos unha máis. cousa. Non, porque está pero mareando a só unha perdiz, cousa. non acaba máis. Mire, eu teño aquí a carátula do contrato e pon aquí ben claro, agente exclusivo. Sin firmar. Pero vamos a ver. Pero inventei eu Un isto. contrato sin Inventei eu isto. Esto, Pero vamos. se É lle que, a ver, firma... perdón, hai unha Non se cousa- preocupe, perdón, como non me está respondendo, xo presentará onde ten que presentalo. Alá vostede, faga como queira. Digo que é raro que... Tivo perdón, vostede, non se sigo vai- cas preguntas, prégolle que me responda o que queira e non me interrumpa nas preguntas e eu non interromperei nas respostas. Digo, tivo vostede, e abro comillas, axuda interna, cerro comillas, desde o Concello para de ser designado por a empresa agente exclusivo? Pediríalle sí ou non? A ver, creo que, se quere, volvo yo a ler o que forma parte Eu do só lle expediente. pido si tuvo axuda interna. Eu estou respondendo con isto. É que Vostede non me eu responde, non me está respóndolle respondendo con nada. Documentos que forman parte Realizou algún membro do Perdón, goberno perdón. local? Realizou algún membro do goberno local? Gustaríame que se responder con hasta que remate. Remítome a un documento que forma parte dun expediente de contratación. Isto forma parte... Eu pregúntolle se tuvo axuda interna, non lle Isto digo que me forma enseñe o parte da documento, documentación ese documento o teño eu. Eu digo a se que tuvo axuda tuvo interna. acceso Si sí ou non tuvo axuda interna. Respóndame, tuvo axuda interna si ou non? Non quer responder? Alá vostede. Alá vostede. Realizou algún membro do goberno local, algún compañero seu de partido, aínda que non da corporación? Fixes ben o que lle pregunto. Realizou algún membro do goberno local, é dicir, compañero do seu partido, aínda que non naquel momento, algunha xestión para favorecer que designasen a vostede axente exclusivo deste seguro? Perdón, non sei nin o que me está intentando decir. Non recibeu vostede ningún tipo de información privilexiada nin se beneficiou de ningún tipo de tráfico de influencias por algún membro do goberno, posiblemente a persoa que vostede está pensando? Ahora, Vostede non tuvo ningún tipo de información sobre este contrato que iba a ser sí ou sí para Mafre. Non tuvo ningún tipo de información. deste contrato, Sí, sí, esa póliza. que tipo de información vou ter eu? Non tuvo ninguna A información. que consta no expediente, digo eu. O sea, que a vostede tocou iso nunha tómbola. Tocou un meso nunha tómbola. Non sería que Un expediente vostede... de contratación é unha tómbola. Unha Non mesa de sería, non, contratación é unha tómbola non sería, para vostede. eu non lle falo da mesa de contratación, vostede sabe o que lle falo. Non sería que vostede, que hoxe non conseguiu acreditar aquí para nada, que fora o autor da proposta en cuestión, foi coñecedor, despois de rematada o prazo de presentación de ofertas, de que só unha compañía, neste caso Mafre, a súa para o que traballa en exclusiva, presentara a proposta e maniobrou para que o alcalde o designara a vostede xente exclusivo? Pedíndolle vostede ao alcalde. Pero de que me fala? Eu pregúntolle, vostede dígame si ou non. Eu non sei. Eu basome no que consta no expediente. É que é moi de desconfiar que haxa que é o unha que proposta sola. realmente Tal, a proposta fai na unha empresa, non a fai ningún mediador, por así decir. Non sería A proposta, repito, que esa decisión esa foi proposta dobremente fai nunha empresa, vostede miserable tuvo porque se acceso a fixo ela. Tuvo acceso a ese documento. por unha parte para rascar uns euriños apoiándose nesa posible afinidade ou cercanía política e poder perxudicar a súa competencia. A que competencia? Home, eso é unha acusación un pouco... Non, pregunto, eu non estou acusando nada. Eu digo, non sería... É dicir, aquí non se demostrou para nada que el fixera a proposta de Mafre, vale? Pero que, a ver, Diga o que queira, eu non sei, pero... déxame aclarar unha cousa. Para nada, é máis, usted negouno. Perdón, Perdón. no, Negouno que non que fixera vostede Sen- a proposta. Señor Crespo e señor Fernández, deixenme a mí unha cousa. Eu entendo a loita política, entendo que se queira poñer en unha situación complicada a quen sexa, vale, eu isto entendo. Perxudicar a unha persona no seu traballo cando non era nin concelleiro, porque se perxudica a outra, pode dar a sensación de que se está intentando axudar a outra, que é tan relativo isto. Eu sei do que falo. Eu só, mire, para non Mire, alargar, para non alargar as preguntas, solo pódeme desmentir. Unha cousa solo. Lémbrolle que vostede ten acceso a esa documentación e vese claramente quen fai a proposta.
Eu pregúntolle, Pregúntolle, veu vostede quen fixo a proposta? eu preguntei a Xa sei vostede... que non teño que preguntar eu, Escoite, pero veu vostede quen fixo eu a preguntei a proposta? vostede se a fixera vostede si ou non, e vostede non me contestou. Que lle parece? Non me contestou. Eu preguntei se vostede fixera a proposta, e vostede non me contestou, nin si nin non. Pero vostede veu quen fixo a proposta. Pero eu preguntei a vostede, Que? mire, a comparecencia de Esa vostede, consta nunha- a comparecencia de vostede, eu pregúntolle o que estimo oportuno e vostede responde tamén o que estimo oportuno. Eu preguntei se vostede fixera a proposta, e vostede non me contestou nin si nin non. Entón, por que di que lle contestei que non? No, Nin si perdóneme. Acabo de decir. Insinúo, porque vostede non me contestou. insinúa. Porque vostede non me contestou. En fin, Insinúa. a ver, pode desmentir aquí categóricamente que entre vostede, probablemente o alcalde sepa deste tema, non o sei, eu non teño datos, sondearon algún técnico municipal da viabilidade de dirixirse á compañía para orientar que vostede fora ese agente exclusivo? Eu pregunto, non o acuso. Permíteme que me ría, porque Ríase que parece... ao mellor... No, porque me parece Ríase unha que ao mellor acusación sale tan o tiro pola forte culata. que non sei onde... Eu pregúntolle se pode desmentir categóricamente, tampouco o desmente. Bueno, ala vostede. Nalgúnha ocasión, algún compañeiro do goberno, non necesariamente do seu partido, lle comentou que podría estar incurrindo en algunha incompatibilidade con ese problema desa póliza. Algún compañeiro de Nalgúnha ocasión, algún compañeiro do goberno, non necesariamente do seu partido, lle comentou que podría estar incurrindo en algunha incompatibilidade con este asunto. Se tuvera máis mínima información, evitaría votar a favor nunha xunta de goberno. Considérase vostede, polo que vexo, un político honrado, non? Ata o día de hoxe, sí. Por favor. Considérase vostede un político con dignidade. Aí poderame decir sí, digo eu. É que xa non sei onde Pensou en quere- algún momento en pedir disculpas aos lalinenses e presentar a dimisión por este caso tan turbio do seguro, de como fixeron todo este proceso, Xa que terá pedín que dis- sair á luz. Acabo de pedir disculpas a todo No, o no, no. pobo de Eu Lalín. digolle se pensou en algún momento en pedir disculpas e dimitir. En dimitir. Non, Eu pregunto se pensou, non o pensou. pois non teño por qué. Ten pensado dimitir polo que hoxe comprobamos aquí de que houve un montón de irregularidades que vostede é como se non foran con vostede dicindo que é un erro e punto. Pero que dixen eu que era un erro? Haber votado a favor. Sí, Eu eso dixenlle xa- se era unha ilegalidade e vostede dixo que era un erro. Acabo de decir Bueno, que... perdón, señor, Prego. déxeme a min. Entendo que estamos volvendo ás mesmas preguntas. Eu estoulle preguntando que pero, me responda. Pero, digo, unha pregunta feita 10 veces, creo que xa foi resposta. Voulle pasar a palabra, se quero, o concelleiro non ha escrito. Non sei se quere facer alguna No, conclusión. pero é que eu terminei, eu vou ca conclusións. Mire, Por iso digo que pídolle Mire. que... Perdón, señor Crespo, pídolle que pase a conclusión, sea tan amable, vale? sí, mire, señor Fernández, as condicións particulares do seguro nomean a vostede axente exclusivo. Pínteo como queira. Designa a oficina... Se non cita, quere Mafre, contestar, calle escoíteme, Poeta, no, pero ahora non estou facendo preguntas, estou persona ca de conclusión. As preguntas non lle fago máis porque non me responde. Perdón, aos dous. Eu vou ca conclusión. Señor Crespo, déxeme, por favor. Voulle dicir claramente aos dous. Señor Fernández, xa non está, por así decirlo, autorizado a respostar nada máis porque entramos no momento de conclusións as que pido que proceda o portavoz do Partido Popular. Gracias. Repito. Portada da póliza donde o nombra xente exclusivo. Non me interrompa, por favor. Non me quixo responder aquí, e sabe que lle digo? Que acabará contestando noutros foros, por culpa de que non quer responder aquí. Eu advirtinho ao principio da súa comparecencia. Eu nunca lle preguntei a vostede pola súa vida laboral que non me interesa. Eu pregunteille pola súa vida profesional que ten que ver co seu cometido como concelleiro. Na máis, a súa vida laboral a mí non me importa. E mira unha cousa, xa que non quixo contestar a un montón de preguntas que eran importantes, contestará noutros foros. E a culpa non será miña, será a súa. Sabe o que lle digo? Hoxe quedou
desde o meu punto de vista, de manifesto que a verdadeira forma que teñen vostedes de gobernar e de medir según sexa o raseiro de cada quen. O que pregoaban da nova política que é actúan dunha forma sectaria e caciquil e acusannos a nós de facelo a nós. Bueno, aquí está, eu creo que hoxe quedou demostrado o contrario. Señor Fernández, eu dixenlle que non teño ningunha intención, e créame, probablemente non me crea, de perxudicalo no seu ámbito personal e profesional. Para nada. Pero a súa asociación política, como concelleiro daqui, é insostible. Vostede cometeu unha ilegalidade votando a favor dunha póliza na que vostede era o axente exclusivo. Vostede afirmou aquí que non lé para nada o que vai á Xunta de Goberno. Vostede afirmou aquí que non sabe nin o que presenta a empresa para o cal vostede traballa en exclusiva. En definitiva, isto non se aguanta un minuto máis. Eu creo que vostede debería, por decoro, por quedar demostrado que non se entera porque non quere enterarse, presentar a súa dimisión e que remate aquí este capítulo vergoñento. Eu asegurolle que, como non me respondeu aquí, as probas que temos contra vostede son demoledoras. Nas súas maus deixamos o seu futuro. Alá vostede. Faga o que queira. Moitas gracias. Señor Cruz, ten alguna pregunta? Adiante. Quero que conste en acta de que eu era coñecedor deste contrato e que unha conversa privada con un dos testigos que podería citar nun xuicio me fixo coñecedor deste contrato. Polo tanto, nun contexto de declaracións nas que eu sempre falo en plural, este é un dos contratos que citei, que hoxe mesmo aquí queda constancia baixo a negativa de contestar deste concelleiro sobre a ilegalidade do mesmo, queda constancia de que asume a ilegalidade do mesmo. Cando me marchei do goberno dixen que non sería cómplice de actuacións contra empresas. Reitero, era coñecedor deste contrato porque ademais xa fai máis de 2 anos preguntei tamén por unhas publicidades de Mafre engañosas e unhas publicidades que quero volver a preguntar dentro dun momento. Queda constancia de que todo o que declarou este concelleiro acerca do amiguismo e acerca dos contratos a empresas era verdade, danse contratos por amiguismo, aquí non se desminte, porque se se te quixera desmentir, tería que xudicializarse xa desde agora mesmo ao concelleiro do Partido Popular. Para min sería unha grata sorpresa que te xudicializaran. Máis que nada porque máis que nada, porque xa, pero noutro máis, porque poderíamos demostrar que este Concello otorga contratos por amiguismo. Está demostrado que Farto era amigo de Pepe Cuiña, está demostrado de que tuvo un contrato tamén, casualmente, un contrato no que só se presentou unha empresa, como neste caso. Temos claro que Piqui neste momento é amigo, obviamente, do alcalde. Temos claro que Gulías é amigo do BNG. Temos claro que a filla de Chus Pato pode ser amiga da concelleira da APAC, que tamén recibeu outro contrato por amiguismo. Temos claro que o caso Paco López Cuiña, temos claro o caso da prima de Nico, non? A Gude ayer. Temos claro que tamén esas persoas intentan xudicializar a vida política con escasa definición e con escasos froitos positivos para eles. Entón, temos claro que tamén o Sabadell recibeu preto de 2 millóns de fondos deste Concello nas súas arcas. Temos claro que o Sabadell tamén recibeu un contrato de 1 millón de euros de un préstamo. Temos claro de que moitas persoas relacionadas con este goberno reciben contratos a dedo. Témolo clarísimo. Poderíamos seguir citando casos. E este non ven a ser outro máis deses casos, deses contratos, como poderíamos seguir citando e como na miña exposición xudicial intentei falar sempre en plural. A pregunta ten que ir máis alá, logo.
xa fai tempo preguntei por esas publicidades de Mafre, preguntei por esas publicidades do Parking Europa. Na mesma conversa que esta persoa que estaría disposta a declarar no xuicio informoume de todo isto. Eu xa era coñecedor antes de calquera verba que dixera eu en prensa no Faro de Vigo Señor, que ese artigo. Entonces, a perdón, miña pregunta... Perdón, deixelle ao presidente do Pleno simplemente matizar un tema. Vostede pode estar na súa intelixente disertación o tempo que queira, pero o que lle pido é que se ciña ao motivo da comparecencia e un contrato en concreto. Se vostede quere falar de publicidades de parking e todo eso, pode solicitar outra comparecencia, ou pode estar dialogando ou asumindo, digamos, a dialéctica socrática de aquí ao final dos tempos. Non hai ningún tipo de problema. Pero eu que lle pido que se ciña ao concepto da comparecencia, se é tan amable. Quero lle preguntar a este concelleiro se concedeu algunha xunta de goberno local, se regulou, se hai algunha regulación da publicidade que houbo nas tarxetas do Parking Aldea Grande. Señor concelleiro, repítolle, isto non é obxecto da comparecencia. Advírtolle que se empeza coas súas habituais diatribas mellor ou peor documentadas, retirarei a palabra. Non teño intención de retirarlle a palabra ningunha. Pido de que se ciña. Pero ten moito que ver isto. Perdón, pídolle que se ciña ao obxecto da comparecencia porque senón retirarei a palabra. E está advertido. E eu, se é relacionado co obxecto da comparecencia, eu, primeiro, evidentemente non lle vou cortar e segundo, non lle vou acotar o tempo. Pero isto non é un debate sobre política xeral do Estado, nin do municipio, ni da comunidade autónoma ou da nación galega, para algúns. Quede ben claro. O sea que, por favor, adiante. Concelleiro José Manuel, é vostede amigo do alcalde? Trátase deste contrato dun contrato ilegal? Amigo temos días, a verdade que... Vostede estaba no paro antes de acceder ao goberno. Tivo vostede algunha axuda para entrar na empresa Mafre a traballar por parte da familia do alcalde ou de algún representante deste goberno? O contrato de Mafre co Concello implicaba a contratación dun responsable? Perdona que non che conteste, pero é que... Non, se non contestas estás otorgando. Sí. Hombre, estás dicindo que este contrato é ilegal se non judicializas ao líder do PP. Este contrato é ilegal. El dixoche, afirmou de que era ilegal. Se ti non judicializas... O representante do PP dixo que este contrato era un contrato ilegal. Se ti non judicializas a este representante do PP, estás otorgándolle a razón. É dicir, estás dicindo que sí que é ilegal. Desde este momento ti estás dando a razón. Desminte. O señor Crespo dixo... Por favor, se seguimos por... A dicir, pregunta e resposta. Se vostede non quere respostar ou quere respostar como considere... Perdón, señor concelleiro, estou falando directamente. Primeiro, utilice o micro se tan amable para que esta comparecencia que está sendo grabada poida chegar a todo o mundo. Segundo, vostede faltaría máis resposta que considere. Señor Cruz, pregunte relacionado co obxecto da comparecencia. E se non, xa os advirto, remato con isto, como lle gusta decir a xente de Ciudadanos, ipso facto. De acordo? Adiante. Señor Cruz, ese contrato pasou unha serie de requisitos antes de firmarse. Creo que vostede debería ser coñecedor dos trámites que ten para chegar a firmarse, vamos, porque algo ilegal nos concellos non... Reitero, o Pepe Crespo dixo neste pleno, e consta en acta, vai constar en acta, de que ese contrato era ilegal. Se ti non judicializas a Pepe Crespo, estás asumindo que é ilegal e non queres defenderte diante da xusticia. Señor Cruz, cal é a pregunta? Vale. Seguimos preguntando. Vostede traballaba antes de dar o contrato na empresa Mafre, non? Sobre a miña vida laboral non lle vou responder.
Elaboraches ti a proposta ou non a elaboraches? Repito que sobre a miña vida laboral non lle vou responder e sobre esa pregunta en concreto creo que está bastante claro no expediente que está na contratación dese contrato. Ti sabes que agora o secretario é coñecedor desta relación. Podemos preguntarlle ao secretario si é legal ser concelleiro e votar os asuntos relacionados ca empresa na que traballa sendo responsable dos contratos do Concello. Ti eres coñecedor desto? É legal que ti votes a favor deso? É legal que votes a favor do teu propio contrato? Como ben lle dixen antes ao señor Crespo, xa pedín disculpas públicamente e neste pleno porque cometín un erro votando a favor dunha factura dun expediente de 86 facturas. Entón, estás asumindo que é ilegal, non? Estou asumindo que cometín un Estás erro. asumindo que é ilegal, Que perfecto. cometín un erro. E que opina a PAC e o simple profesor Manol Iglesias e que opina Lara sobre que se fagan ilegalidades no Concello? Que opinarán eles? Que che parece? Perdón, señor Iglesias non está autorizado a respostar. Diga, Moi ben. Non continúe. vas dimitir, Pique? Ben, Perdón? vas dimitir. Non. Ti que crees, José Manuel? Que estas cousas son as portas giratorias que fala Podemos ou eso só se aplica ao resto das persoas? A preguntas que non teñen sentido non vou a responder, sinto moito. Vale, moi ben. Cobraches algún incentivo e gratificación de Mafre neste contrato que estamos falando ou diches algunha gratificación a alguén nas publicidades do Parking Europa? Ben, advertín que en caso de que houvese preguntas non relacionadas co xeto da comparecencia iba a cortar. É a última vez que o digo e está en acta a próxima pregunta que non sea relacionada co xeto da comparecencia remata a comparecencia e está advertido 3 veces. Proceda. Estas, perdón, co xeto da comparecencia as que queira. Non hai problema. Consten acta, co xeto das comparecencias Teño que che queira. medo, non sei por onde vou salir, porque... Perdón, Varme cortar en calquer momento. Seguramente, como sucesor das políticas de Adolfo Suárez, no próximo mandato, seguramente este de alcalde de Lalín, non o dubido. Pero, de momento, mentre sexa eu, déxeme que marque o ritmo das comparecencias. Señor secretario, o concelleiro queda advertido, despois de 3 veces, que a seguinte pregunta, ao marxen do xeto da comparecencia, esta comparecencia remata. É que, se son baseadas no xeto da comparecencia, ten tempo ilimitado. Quede ben claro. Adiante. Hai xente con estudios e que verá que o trato que nos dá o alcalde e como nos trata o resto das persoas cando estamos preguntando por cousas fundamentais é totalmente dictatorial. Bueno, que estudios fixeches no teu ámbito para estar tan preparado para poder conceder este traballo? Fixeches estudios de Dereito, de Económicas, de Empresas? Tes algún doutorado ou algún máster ou algo para en prácticamente 3 meses apoderarte dun contrato jugoso para conceder esta oferta ao Concello? Que estudios posees? Juan, pareceme unha falta de respeto total e absoluta hacia a miña persona que poñas en duda os meus conocementos. Eso por un lado. E despois, sobre a miña vida laboral, e a ti menos todavía, non che vou a dar ningún tipo de información. Porque esa non pertence nin a miña vida política, nin nada deso. E, repito, parece unha absoluta falta de respeto. Como lle explicaría vostede... Se se me permite a min, tamén de mal compañeiro de pleno. Como lle explicaría vostede aos parados con 2 carreiras, con másters, que vostede está mellor capacitado para ser o responsable dunha póliza da que di aquí en pleno que non sabe nada? Non vou a responder xa a preguntas que... Bueno. A ver se agora teño que dar explicacións sobre como me busca a vida e como paga a hipoteca a fin de mes, etcétera, etcétera, etcétera. Era xa o que me faltaba.
E pareceme dunha baixeza tremenda que vostede está afirmando. Pero tamén dá Afirmando. Mira, antes falou moi ben o representante. a ver. Vostede sembra a dúda ao non responder. Eu estou dá un preguntando. pouco o tipo de persona que é tamén. Moi ben. Mire, vostede di que non se lle esperaba aquí. E con eso resume toda a súa intervención. Vostede non era coñecedor de que se pideu a miña dimisión en agosto de 2015 para que vostede accedera ao cargo. Non era coñecedor de que o alcalde quería a miña dimisión e quería que vostede entrara no cargo. Nin vou a responder porque isto non ten nin nada que ver coa miña comparecencia neste pleno. Pode que ser que algún concelleiro tivo tratos coa empresa adxudicataria do Concello e non se estivo. Pudo ser. Vostede pasoulle iso. Non se estivo, non? Perdón? Pode ser que vostede, como concelleiro, non se estivo e tuvo tratos ca empresa adxudicataria. Con Mafre non tuvo tratos. Non coñece de sobra o procedimento, o contrato. Vostede non se estivo. Sabe vostede de cales son as consecuencias de non se abster se o sentan diante dun xuiz? Preguntámoslle esta outra, se lle gusta máis. Porque aquí gustanos falar e tratar Eu creo que vostede considérase vostede un ignorante. Ou non me entende ou quere non entender todo o que expliquei e lle levo explicado antes ao señor Crespo e agora a vostede. Creo que lle expliquei por activa, pasiva, con documentos que forman parte dun expediente, con, non sei, absolutamente todo. Están moi claros. Creo que vostede hasta aí ten a capacidade de A ver, entenderlo. entonces vostede reconoceu que é un ignorante, non? Nesta comparecencia ignora todo, ignora o contrato, ignora o que se vota nunha xunta de goberno local, ignora, vostede é un ignorante. Quen lle mandou decir a vostede neste pleno que é un ignorante? Mandoulle o señor alcalde decilo? Non vou a responder a faltas de respeto que me está... Falta de Tendo respeto é que se concedan contratos a dedo e por amiguismo. Esa é unha falta de respeto, señor. Vostede ve o expediente de contratación deste... Esa é unha falta de respeto. Pódeme responder vostede, pódeme... Contratación dese contrato. Vaite con dignidade. Por canto, cal é o teu precio? 1.500 euros. O teu precio para estar limpio ou estar en... Canto é? 1.500 euros. 1.500 euros é o seu valor. O teu precio é 1.500 euros. E por 1.000... Vai vostede... Señor Medela, señor Medela, pídolle silencio. Señor Medela, aínda que humana, señor Medela. Señor Medela, chámolle a orden por primeira vez. Dígolle unha cousa, enténdolle humanamente, como entenderá perfectamente. Señor Medela, chameille a orden. Pídolle, por favor, non me poña unha situación complicada, porque farei o mesmo que teño que facer cos demais. Con dolor do meu corazón, evidentemente. Señor Cruz, advírtolle de que modere a súa linguaxe, que está dicindo aquí que se dan contratos a dedo. Dixo textualmente que se dan contratos a dedo. Continúe. Está a piques de rematar, xa yo digo, por esta actitude insultante, ademais, porque son insultos directos. Perdón, chamarlle ignorante a unha persoa e decirlle que se vende por 1.500 euros non só é unha falta de respeto. Vostede podeme chamar a min nas redes sociales ignorante e eu non lle podo chamar a unha persona que descoñece o procedimento administrativo ignorante. Eu creo que unha cousa é o descriptivo e outra cousa é o valorativo. Vostede. E o proceso xudicial. Se non contesta, está... Quere facer algunha pregunta? Se non estás contestando, ou é que non o sabes, ou é que sembras a duda. José Manuel Fernández, señor concelleiro, o teu precio son 1.500 euros. Señor Cruz e señor concelleiro, se ten algunha pregunta máis, proceda. Ten 5 minutos. Vale. Canto foi
a parte que che tocou a ti deste contrato que recibiches económica, 1.500 euros. Non lle vou a contestar a preguntas que son do meu ámbito laboral, e menos a vostede que me está faltando respeto continuamente. Bueno, moi ben. Escoitou vostede algunha vez por parte do alcalde esta empresa non entra e esta empresa sí que entra, ou escoitou vostede por parte do alcalde aquí tes a publicidade deste parking a cambio de isto? Ben, dixen que se había algún tipo de pregunta, señor secretario, que non se correspondía co obxecto da comparecencia, remataba a comparecencia, dou a comparecencia por rematada. Seguinte punto do pleno, moitas gracias. Advertino 3 veces. Seguinte punto. É unha vergonza democrática que xa sobrepasa todos os límites. Ten razón o señor Medela. O señor Crespo Iglesias, con todo o que me distancia del, na actualidade, tivo unha comparecencia, poderá gustar máis ou menos, pero educada, e ceñindo esas preguntas. O que vostede fai en este pobo é unha vergonza absoluta para a democracia. É o máis lamentable da historia da democracia de Lalín, vostede, coa súa actitud nauseabunda, inculta, ademais, presumindo de todo eso. E por riba temos que escoitar que vostede é o sucesor das políticas de Adolfo Suárez. Dios mío, o que hai que aturar. Dios mío, podo prometer e prometo, non sei se sabe que decía o señor Suárez, que mentre eu sexa alcalde de Lalín combatirei sempre a necios políticos, necios políticos, que representan o que vostede intenta representar, que lle quede ben claro. Seguinte punto. Sabe o de podo prometer e prometo, non? Bueno, ben. Punto número 9. Moción do Grupo de Goberno en relación co sector eléctrico. Señor Vilariño, ten 8 minutos. Cantos? 8 minutos. É así, non, César? Bo día. Bueno, eu en todo caso decir que me produce unha auténtica tristeza o que pasa neste pleno e que a verdade pase o que pase, teño bastantes gañas que cheguen as eleccións municipais, porque estou convencido que isto non volverá a reproducirse no seguinte mandato. Dito isto, eu creo que a política son outras cousas e non os últimos minutos daqui. Cargaos dunha enorme incoherencia, por certo, e que tamén, cando se queira, podemos debatilos. Nada. A moción que nos ocupa, pois evidentemente unha moción do BNG, dunha campaña que se está facendo sobre o tema do prezo da enerxía, do que o recibo da luz, e partindo do que entendemos que ten que ser tratado como un ben público e non como unha mercadoría que seguramente, como se está facendo con algo tan básico para a cidadanía, como o recibo da luz, con unhas subas totalmente injustificadas en todo o Estado, pero centrando o tema na casuística galega, e que desde logo non se nos escapa a ninguén que non é a mesma que poden ter outras partes do Estado español, nun contexto onde as grandes compañías eléctricas aumentan os seus ingresos, os seus balances positivos, estamos vendo como a xente ten cada vez menos capacidade para poder afrontar algo tan básico como é a luz. Hai datos que van aí na moción que eu creo que centran o debate no que ten que ser, e seguramente que concordemos nesa importancia, como que en Galiza máis de 440.000 persoas din que non poden ter no seu fogar unha temperatura axeitada por non poder pagala, ou que, desde logo, o risco de pobreza incrementouse desde o 2009 en Galiza máis do 12%, E isto vai ligado directamente ao que ten de importancia esta moción. E partindo do seguinte, que aquí non se trata de ser máis ou menos que ninguén,
Xa digo, isto vaya por diante, senón o que se trata é de que esa casuística concreta que nós padecemos, que evidentemente, e que nós non eliximos, non? Porque ser un país como Galiza, produtor de enerxía, non algo que elixíramos, non? Porque seguramente, bueno, non me vou remontar aí, pero ben, obviamente, ese diseño da ditadura franquista, pero partimos que unha vez que entendemos que temos que sufrir os perxuicios medioambientais e económicos medioambientais e económicos de producir, non? De producir esa enerxía, pois entendemos que o recibo da luz non pode valer o mesmo aquí que onde se produce que no centro de Madrid, non? Sobre todo cando somos un país que exportamos un 30% de enerxía. E iso é o debate, non? Van aí unhas propostas concretas que podemos falar delas, eu non vou entrar nelas, senón que a filosofía desta moción é, desde logo, a importancia de que a xente poda afrontar o que é un ben tan básico como a enerxía, non? E, polo tanto, esa idea básica, as características que temos para facelo, ou cuestións, claro, que por puro afán recaudatorio, como é o tema do IBI, que se aplica un 21% nalgo que nos entendemos que tiña que ter outro tipo de gravamen, non? En definitiva, esta moción que presentamos xa que tenemos aquí a debate. Gracias. Partido Popular, alguna intervención, teñen 5 minutos. Hola, bos días. A verdade é que o grupo este de alumnos que hoxe nos acompaña sacará conclusións ben proveitosas do que é o desenrolo dun pleno municipal. Entrando na moción, compartimos plenamente desde o grupo municipal as 3 propostas que se presentan nesta moción, compartímolas totalmente, compañeiro do BNG, e, como ben dice, é unha moción tipo trámite, como que iramos denominarlle dentro do voso partido. Efectivamente, compartimos e nos preocupa a situación de moitas familias galegas que están a sufrir as consecuencias de non poder afrontar o gasto que lle supón os consumos e, por todo iso, nos propoñemos, con estes previos que acabo de mencionar, e que afondareis, se despois non se considera así, que esta moción nos daremos o noso voto a favor. Si estes 3 acordos que pretendemos hoxe aquí tomar, valga a redundancia, un acordo unánime, pois que se inste é unha competencia estatal, que se inste ao Goberno do Estado español. Ti mesmo, Paco, recoñecías que é unha situación xeral en todo o Estado español. De aí que a nosa proposta pasa en que se o tedes a ben, pois é que isto se lle plantexe ao Goberno estatal e estaríamos totalmente de acordo con esta moción. A fundamentación por esta proposta pero é instar a Xunta de Galicia a demandar do Goberno central. Nós iríamos xa directamente, porque ao noso xuízo, dentro do Partido Popular, consideramos que estas exixencias que lle pedimos aquí nesta moción ao Goberno autonómico xa se están facendo ou xa se fixeron. E non por iso o Goberno autonómico deixa de estar traballando nesta cuestión. Por entrar en 2 cousas importantes na que coincidimos plenamente da situación débil de moitas das familias, das cales moitas delas son familias lalinenses,
hai que recoñecer que moitas desas familias, e tramitado desde aquí, desde os propios servicios sociais do Concello, moitas das nosas familias xa están a recibir o bono social. Creo que é un apartado que ti mencionaches, Paco, e que nós compartimos. Por non recordar tamén o tique eléctrico que está evitando e evitou xa en anos anteriores eses cortes de suministro en moitas familias. Falabas tamén dos prexuízos medioambientais. Efectivamente, Galicia, pola situación na que temos, ten ese matiz de que están aquí as compañías e debería ser diferente, pero tamén hai que recoñecer que a Xunta de Galicia sigue comprometida co impulso das enerxías renovables. Entonces, é por facer unhas pinceladas do que o Goberno autonómico está facendo, podo decir máis, e facerche esa reflexión de que vexas que sí que se está facendo. Nós aceptamos os 3 puntos, pero xa directamente ao Goberno do Estado. Paz, perdóname a broma, como sigas dicindo Estado español vais a enfadar Pablo Casado, Non creo, non creo. Unha engádega, bueno, xa me entendeu a broma. Xa me entendiches de sobra. No, mirade, eu exacto. No, repataxe, sí. No, eu non vou debatir máis, sobre todo porque me alegra aí o que acabades de dicir. A ver, eu máis alá de quen goberne Madrid, que vexo que en función deso, bueno, pois aquí se teñen certas argumentacións e aquí damos todos os argumentos de partido, que eu entendo tamén de sobra. Non parece. Uns temos partido. Non digo por ti, digo por quen goberna Madrid, digo. A cuestión é a seguinte, non? A ver, nos entendemos, esta moción o que evidencia, eu entendo que igual vos non teñades que asumir isto, faltaría máis. Esta moción o que evidencia é a dependencia e como este país, se me permite esa expresión, actúa como unha auténtica colonia respecto a Madrid. Vale, e no tema enerxético é o paradigma dese papel, vale? Isto é así claro, é a base do que é esta moción, vale? Eu lle damos as formas que queirades, porque a nós o que nos preocupa é que a xente nas súas casas teña a capacidade de ter, mira o que che digo, acceso a algo tan básico como a luz, vale? Mais alá de medidas que nos entendemos que son parches como os que acabas de citar, como o bono ou tique, que para moita xente, pero que iso non é a solución. Iso que son esmolas, que entendemos que este país está moi farto de ter esmolas e o que necesitamos é xustiza social. Por tanto, é unha cuestión, nos entendemos que a Xunta de Galiza ten, e así diriximos, non, para que desde logo encabece diante do Estado a defensa desta cuestión, nos, obviamente, dirixido ao Estado, que ten as competencias, e se vos parece ben para como unha transaccional, dirixirnos a Xunta de Galiza. É que estou pensando, estar a Xunta de Galiza a demandar ao Goberno Central, e que esteamos os dous. Eu digo, me parece unha moción perfectamente asumible. Nos o que non vamos facer é que a Xunta de Galiza, e que a non nos parece moi importante, que a Xunta de Galiza sexa quen negocie este tema directamente quen lle xuxe ao Goberno Central, non o Concello de Lalín. Nos entendemos que é un problema de país, que o sufre Lalín, o sufre a Coruña e o sufre Silleda, vale? Entón, entendemos que a Xunta ten que ter ese papel. Por eso nos aquí, incluso, en cuestión política, podíamos entrar no papel da Xunta nesta materia como ti entraches. Ves que escapamos deso porque evidentemente é algo moito máis ambicioso o que se plantexa nesta moción, que é a dependencia que temos e o trato desigual que temos. E con unha tarifa eléctrica que aquí
algún fenómeno se reía, e que, bueno, e que en Euskadi vemos que algúns aquí se reían desas ideas que tiña o BNG, pero en Euskadi o PNV chegou a un acordo para que no tema empresarial sí que exista a tarifa vasca, non? Por lo tanto, non é nada tan disparatado e que sería moi importante tanto no nivel dos fogares como no nivel empresarial, non? Entón, vai aí, nós aquí a Xunta non lle metemos absolutamente, porque dicían, queremos lle meter, decía aí que un dedo no ollo. Nós o pedimos estar a Xunta de Galiza a demandar ao goberno, quero dicir, que esa é a proposta, non? E é clara, eu de verdade non temos ninguna afinidade, eu creo que na exposición de motivos tampouco fun por outros lados, e son nítidamente moi claro neste sentido, non? Eu non vexo o Concello de Lalín pedíndolle isto ao goberno central, a quen sexa, non? Eu sí que vexo a Xunta reclamando pois esta cuestión que é unha cuestión de país, non? E que seguro que vos, máis alá das directrices dos partidos, estades completamente de acordo, non? Gracias. Perdón, Paz, unha cousa só, porque antes non lle pasei a palabra ao concelleiro non ha escrito e seguramente terá algo para versarnos sobre a súa opinión a este respecto, se el considera oportuno, claro. Ten algo que decir? Este é un tema menor, entendo, va. A tarifa eléctrica que moita xente non pode nin pagar. Ben, señora concelleira Paz, adiante. Se quere, claro. Ten 3 minutos, ten. Pensei que o encendera. Decía que seguimos compartindo o que propoñedes na moción e priorizando a situación das familias que nin luz nin calor poidan cubrir nos seus domicilios. Si fixen esa mención ao goberno autonómico é porque ao noso xuicio xa consideramos que estes deberes que lle estamos pedindo a través destes 3 puntos pois xa están feitos, xa están traballando. Mais alá de dialécticas políticas do teu partido ou do noso partido. Nós seguimos mantendo a proposta, si é directamente ao goberno estatal, o noso voto é a favor e se non, vai ser abstención. Bueno, pois entón eu creo que podemos proceder a ver a abstención do Partido Popular e que votan os demais. Votos a favor da moción do Grupo de Goberno, 11. Votos en contra, entendo que ningún. Abstención, Grupo Popular. Seguinte punto. Entendo que é o número 10. Punto número 10. Moción do Partido Popular para instar ao alcalde a que cumpra os compromisos acadados polos membros do seu goberno na mesa de negociación dos remanentes e respecte os acordos plenarios relacionados con Jesús Golmar. Teñen 8 minutos, adiante. Non me vai facer falta tanto. Mire, nós non imos entrar na dicotomía da negociación, se quixo participar ou non quixo participar, si Lara propuxo dentro das propostas do goberno cousas ou non, porque vemos nas preguntas que nos mandaron hoxe que hai respostas contradictorias por parte do goberno, tanto o que di Lara como o que despois di o tenente alcalde. Por lo tanto, xa se aclararemos porque non las deron xusto antes de subir, e non estamos a entrar neso. Simplemente o único que queremos entrar é que na negociación que se fixo, quedamos no seguinte, se eu mal non recordo, que metían 650.000 euros para o Colexio Jesús Golmar, onde se facía primeiro a pérgola da entrada, logo a pérgola da zona do patio onde están os máis pequechos, na entrada, digamos, este, e logo o que quedase para unha primeira fase do que podría ser o patio cuberto, que probablemente non dera para todo, porque obviamente non era unha cantidade suficiente, que obviamente habría que suplementar no seu momento, no seu día. Ben, como nós vemos que o alcalde foi ali e dixo, fai unhas semanas, que negou a realización da pérgola e indicou que non se faría, ou dixo que habría que negociala ca Consellería, ou non sei como dixo, en todo caso,
non é para nada o que nos acordamos. Aclaro yo agora, eu se quero. Nos tiñamos claro de que eses 150.000 euros é para facer primeiro as 2 pérgolas pequenas e o restante para facer unha primeira fase, ou se chega para todo, do que é o patio cuberto. Ese é o motivo polo que presentamos esta moción para a súa aprobación, para que se cumpla o acordo que no seu momento, no seu día, se rubricou pidindo precisamente reclamando precisamente ese aspecto. Exixir que se cumplan os compromisos acadados polo Goberno na negociación de remanentes de 2017, etc. Señor Cruz, quere dicir algo? Tampouco este tema. Moi ben. Contéstolle, porque entón, tal como fixo vostede o enunciado, hai algo aquí que non me casa. Vamos a ver, a este goberno dáballe igual empezar polas 2 pérgolas e logo o patio cuberto, ou, decir, foi despois de falar ali coa dirección. É certo que hai este acordo, non lle vou negar, para o que están consignados nos remanentes 150.000 euros. Entón, claro, cando nos estamos ali, vamos a medir o patio, bueno, de nenos, o dos nenos non, o donde xoga todo o mundo, por así decirlo, non, deportivo, mídese ali, e despois fanse as outras 2 medicións. A min pásame o técnico Antonio Bernárdez un informe no cal me di que, bueno, leo literalmente, o orzamento estimado que se relaciona a continuación comprenderá as fases de execución das obras e, entre paréntese, excavacións, cimentación, estrutura, cuberta e incluirá así mesmo o estudio de xestión de residuos, estudio básico de seguridade e saúde e o control de calidade. E entón, a previsión económica que fai é de, espera que eu teño aquí, aquí está. O orzamento de execución material ascende a cantidade de 103.771,78 e o orzamento de contrata ascende a cantidade de 149.420,99, é dicir, todo consignado. Eu falo con el e digolle, pero dentro das melloras destes 150.000, porque sempre, como sabe, hai unha baixa, ou hai as ofertas, as empresas para ofertar, se lle poñemos mellora, se ofrecen esa mellora, puntúan máis nunha mesa de contratación, podemos meter estes outros 2 patios, e di, eu creo que dá para o de frente, digamos, onde collen os autobuses, pero que non chega para outro. Agora, tamén estamos a tempo, é dicir, este goberno dá igual unha que outra. Se vostedes prefiren, porque nós non temos ningún tipo de problema, facer as 2 pérgolas e despois o resto, iniciar o resto e xa se consignará como se poida, non temos ningún tipo de problema. Ora, o que falamos ali coa AMPA e coa dirección do centro foi isto. Insisto, a nós danos exactamente igual. Queremos cumplir este compromiso e vostedes dirán, agora mesmo xa está en fase casi para entrar o pliego de facer estes 50.000 euros e coa mellora da viseira. Seguramente haxa unha baixa despois, cando resulte axudicado unha empresa, que podemos dedicar a intentar facer o resto que falta, vale? Isto que quede ben claro. Tamén quero decir, señor Crespo, con todo, non mo toma mal o que lle vou decir. Isto é un acorde dunha mesa de negociación, é evidente, dunha cuestión que, lóxicamente, asume o Concello, pero, dun punto de vista competencial, tiña que facer a Consellería de Educación, que non fixo, que xa nos advertiu que había que mandarlle o proxecto para que lle dera ok, cuestión que xa fixemos, me parece que hai 10 días. Estou falando de memoria. Non sei se o seguinte que nos van a pedir vostedes vai ser reformar o comedor no que hai nos últimos 3 anos entre 35 e 50 alumnos en lista de espera, que tamén o faga o Concello porque non o fai a Consellería. Se estamos nós para non facer o que fai a Consellería, é curioso. Outro día mandaba unha cousa que eu considero anecdótica, pero que tamén diste, bueno, é que, de verdad, eu o conselleiro, que entendo que teño unha relación correcta con el, non estou pretendendo atacalo, que quede ben claro, doulle a miña palabra de honra. Pero outro día pasaron unha cousa que me resultou moi curioso, un post que puxo o Partido Popular de Lalín, dicindo, estos son os acordos que chegamos con Cuiña para que se faga, perdón, co goberno, que ahora non quere facer Cuiña, para que se fagan as pérgolas e esta cuberta e tal, e que non están facendo. E un dos que lle dá me gusta é Román Rodríguez, que era o que tiño que ter feito. Entón, claro, un alucina, e di, bueno, o morro está ben, pero hasta certo punto. Entón, isto é anecdótico, o que lles ofrezco, se lle parece,
que nos digan vostedes, porque a nos danos igual, o que pasa é que teníamos que reformar rapidamente o proxecto para que entre canto antes para poder facer o pliego, se prefiren que se fagan as viseiras ou que xa está feito. E nós ímolo aceptar, de acordo? Non temos ningún tipo de problema. Señor Crespo, adiante. Ben, o único que lle vou a pedir é que se cumpla o que falamos, é na prelación que eu lle dixen. A mí esta prelación non me constaba, pero danos igual, de verdade. O motivo é o seguinte. Obviamente, eu tamén falei ca dirección do centro e eu tamén falei ca AMPA. E tamén me preocupei pola parte que me toca, pois, de falar co xefe territorial para o tema da ampliación do comedor, para que, obviamente, pois, que o faga a Xunta de Galicia. Eu pediño. Un tema que falei co xefe territorial hai 3 anos. Farame caso ou non me fará caso, pero eu si yo falei en compañía de dous directivos da AMPA, non? Polo tanto, fará ou non o fará, pero eu lle pedín. Polo tanto, non lle vou a pedir aquí a ampliación do comedor, nin de broma, non? Eu pedillo hai 3 anos. O alcalde de Lalín, quen sexa da igual, hai 3 anos que lle pediu. O que vostede queira, pero ao mellor igual se demostra que podía ser un negociador máis hábil, non o sei. O que ao mellor son de outro partido, que tamén podría ser, non o sei. Mire, pódese traballar con moitos partidos sempre cando se fala o mesmo idioma. Díganos exactamente como que, porque a nos danos igual, de verdade. Pois entón non me interrumpa, porque se me está interrompendo constantemente non lle podo dicir. Entón, mire, un dos erros habituais que cometen vostedes, e digo erros habituais que cometan vostedes, non sei si porque non saben ou porque non queren, é que sacan as obras dunha maneira que se podría mellorar moito porque algunhas outras administracións que había que copiar das millores, non das peores, as están sacando. Vostedes sacan as obras e dixan que as empresas vayan ás baixas, moitas veces baixas que rayan a temeridade. E moitas administracións o que dicen é, en vez de valorar moito a baixa, o que valoran é as melloras. Entón aquí danse casos tan chamativos como o do polígono industrial Alín 2000, donde a empresa para coller a obra, obviamente, perfectamente legítimo, vai a unha baixa moi considerable, é unha obra de 100 e pico mil euros, colla en 70.000 euros, e logo eso, se lle engades un mal proxecto, que se é responsabilidade de vostedes encargarlle os proxectos a Xan ou a Pedro, é responsabilidade de vostedes que os proxectos sean malos ou vos, porque vostedes non teñen por que facelos, pero se hai que encargalos, ocurre que poden ir ver o polígono Alín 2000 como quedou o proxecto que meteron ali, que podía quedar infinitamente mellor. Se houbera un bo proxecto, podía quedar infinitamente mellor cos mesmos cartos. Pero o proxecto era malo. E encima foi só unha baixa considerable, polo tanto, eu que lle recomendo é, se o queren e o teñen a ben, que nos pliegos incorporen melloras, porque se só valoran a baixa, ao final, pagas a obra. Pagas a obra. Entón, incorporen melloras desde o punto de vista de que valorarase con bo criterio as melloras na obra e non só a baixa. Sobre este particular, eu que lle propoño é o seguinte, como eu non quero faltar a miña palabra e quedei con eles que iso iba a ser así, e por iso así yo transmitín despois ao equipo negociador, eu que lle propoño é o seguinte, facer a pérgola pequeniña, que creo que había unha valoración, polo que me dixo a mí un día o señor Vilariño, sobre 7.000 euros, que había unha valoración a pérgola do Xesús Golmar, é pouco. A que dá os autobuses. Onde pasan os autobuses. Sobre 6.000 euros. Eu métolle esa pérgola que, polo visto, mollan sus nenos moito de inverno. Esa va contemplada nas melloras. Sí, pero, a ver, eu pídolle que metan esa pérgola e que metan a do patio infantil. E o resto que o metan na primeira, nunha fase, porque non vai dar para todo, do patio coberto. E que a mellora, en vez de valorar as pérgolas, que valorou a ampliación do patio coberto. É que non dá, xa miramos tamén, pero se vostedes prefiren ese orden non hai ningún problema, vale, aceptado. Nos pero preferimos. Sí, digo que non hai problema. Pero en vez de ofertar como melloras eses dous patios, que oferten un tramo máis do patio coberto. Entendinlle, pero non, os números non dan.
Ahora, eu salei... A ver, a pérgola pequena sobre 7.000 euros. 6.000 A outra non sei, canto vale a outra? Eu non teño os datos. Había unha valoración, depende dos materiais, sobre 50.000 euros. Depende dos materiais, sí, porque é o patio todo dos nenos, Bueno, pode ser, eu non sei, eu non sou técnico. Eu direille ao técnico que... Serían 57.000 euros e métense o resto para ali. Eu sairei despois do pleno, se rematamos antes de que marche o técnico, falarei con el, digolle, valore concretamente a oferta do partido infantil e que podemos facer para o resto. Comunicarello. Parecelle ben? Así? Sí, pero eu que lle pido é que poñan nas melloras da empresa facer máis grande, máis metros cadrados, porque ao fin e ao cabo o patio coberto ese non ten ningún problema técnico, porque é sota cabalo rei. Entón, que en vez de facer, imagínese que a primeira fase, digamos, dese patio coberto ten tantos metros, obviamente de ancho ten que ter os que ten, pero de largo, pois en vez de facer eses metros, que as melloras vayan encardinadas aí. Entón, en vez de facer ao mellor, pois imagínate, todas as baixas que a metan aí, co cal sale o mesmo resultado final. Vamos facer unha cousa... O resultado final é o mesmo. Vamos facer unha cousa mellor, se parece, porque eu estiven agora falando con Paco, consideramos que o mellor dende a Brigada de Obras que podemos facer un contrato menor para facer esa pérgola e así temos tendo 50.000 euros. A pérgola pequena. A dos autobuses, por así chamarlle, vale? Se ustedes fan a pérgola pequena con outros medios, non hai problema. Que vai a proposta, é dicir, facemos con un contrato menor, non? A pérgola esa chamada dos autobuses para que non se mollen, e destinamos os outros 150 con prioridade ao patio infantil, o resto que tal, e poñemos a mellora para que podan completar a nave grande, por así decirlo. Quedamos de acordo? De acordo, perfecto. Sí, vale, moi ben. Bueno, veña, vale. Quedamos así, é que iba a contestar, pero casi mellor paso. Quedamos así, entón, temos un acordo, non? Parecelle ben? Sí, entón, a partir pídolles que retiren a moción, entón. Pero... Teñen o compromiso aquí, evidentemente, vale? Pero vamos a ver. Bueno, pois non retiren a moción. A ver, non. Eu non digo eso. Eu digo, o compromiso que quede, como queda recollido o acordo, porque se retira a moción non hai acordo. A ver, o acordo aquí, in voce, por así decirlo, é... Bueno, pero metémolo aquí na moción. O acordo que vostede di, que o redacto secretario como queira, estamos de acordo. Déixeme que lle vou decir eu... A ver, que despois te enfadaste. Voulle decir eu... Espero que me dé o que o Partido Popular. É dicir, o acordo é o seguinte... O Concello fará un contrato menor para a pérgola dianteira do Xesús Golmar e despois os 150.000 euros de remanentes irán Que? Culpa miña. Habería que falalo co interventor. Nós temos aí nos remanentes unha partida que metimos para obras, que non me lembro se eran 17 para distintas tal. Hai que ver en que capítulo. Digo, claro, hai que ver se é no 2 ou no 6. Claro, o tema é que non dá tempo, claro. Digo, pero, a ver, falando en plata, se podemos facémolo xa agora con contrato menor, eu incluso teño unha valoración que ensináramos naquelas mesas de negociación, que eu creo que é inferior... A mí dime que son 6.000 euros. Eu creo que a valoración que pedíramos era inferior, e se non, vai na... Sí. Nos queremos facer, de verdade, A ver, señor Crespo, voulle dicir unha cousa. Eu, como xefe de personal deste Concello, teño que defender, lóxicamente, aos funcionarios. E querolle... Non, está dicindo que fan malos proxectos. E querolle lembrar... Si, deixeme rematar. E querolle lembrar que os técnicos, se eu non lembro mal, un se xubilou, son os mesmos que con vostede, e que a xente que está no departamento de contratación é a mesma que estaba con vostede. Non hai novos criterios para facer as cousas, vale? E entón, eu pido que cando falemos dos técnicos, que ao mellor incluso pode estar de acordo con vostede, non lle vou dicir que non, porque en algunha ocasión, algún proxecto, me teño pillado algún rebote, por decirlo coloquialmente. Como seguro que se
pillou vostede na súa época, co Salón Teatro, por exemplo, que filtra agua dentro o primeiro día, Eu na miña época algún proxecto feito por algún técnico municipal refíxose 3, 4 e 5 veces, porque claro, Pois eu algún- entendo que tamén andan Señor a 100 Crespo. e ás veces non teñen Oye. tempo de miralo, pero eu que lle digo é que, a ver, o Colexio Señor Crespo, eu que Jesús lle Bromar, digo que algún proxecto municipal da O súa que- época en 3, 4, 5, pero mellor debería ter sido 6, Porque entra pois agua... ande que nas súas miren o do Bueno, polígono. Pois, O do polígono en 2000, a por verdade que o favor. polígono é unha traxedia cósmica. Non é unha traxedia, pero poñer unha señalización do século XIX non me fastidie. Bueno, veña, a ver, rematamos con este... perdón. Pero unha cuestión. O tema do polígono pareceme ben, porque obviamente son o responsable, que quede na anécdota, e a min tampouco me gustan. Agora, a inversión importante do polígono vai na supresión daquelas rotondas. Vale, non no anedatario e evidentemente non foi nada afortunado algunha colocación e iso vaya por diante. Bueno. Pero iso é, digo, Eu que me quero fai que gracia con ver esa capérgola como que algúns vai a poder beneficiados ali, son os fan que... por fondos propios. A ver, o A ver, edificio é un edificio perdón, bonito, que quede un pouco acorde. a Eu só ver, lle pido que quede acorde. Señor alcalde, por que non falamos agora da Saia da Carolina? Porque ti de Sallas teño a sensación de que entendes pouco. E se entendese sería unha cousa bastante rara. Señor Crespo, entón, bueno, vou citar a ver, se lle parece Redato ben. acordo e estamos de acordo. Vale, é dicir que en calquera circunstancia o Concello comprométese a facer, en primeiro lugar, a pérgola dianteira, despois a do patio infantil e, en terceiro lugar, a grande. E xa sexa en un... E as melloras que vayan e as para melloras que ampliar a vayan grande. para a grande, vale. E que se sexa a orden de prelación. Quedamos de acordo así? Vale. Pois votamos a favor desta Logo será mellor falar do puente de Bustelo, do río de Vilatus, non? Señor Cruz, chamolle a orden por primeira vez. Xa debería telo chamado por cuarta ou quinta, despois de 2 horas de comparecencia, pero vou chamar por primeira vez. Votamos, se lle parecen directamente. Votos a favor coa engádega desta, unanimidades. Seguinte punto. Gracias. Punto número 11. Moción do Partido Popular para instar ao alcalde de Lalín a asinar con carácter inmediato o convenio coa Consellería de Sanidade para a construción do Centro de Servicios Integrados. Teñen 8 minutos adiante. Do Centro Integrado de Saúde. Sí, que cada día lle chaman dunha maneira diferente, empezando por nós. Ben, nós nesta moción o que pedimos é exixir que canto antes ou dunha vez por todas e dun xeito inmediato se poña os terreos a disposición. Ás veces, cando outras administracións nos piden documentación, ao marxen de que estemos en máis ou menos de acordo co límite co tema competencial, porque ás veces eu entendo que as outras administracións sempre consideran unha administración inferior, entre comillas, aos concellos, que non o son, que son exactamente iguales. Ás veces, o límite de exixencias de outras administracións poden parecernos excesivos, pero son os que marcan para todo o territorio, neste caso, de ámbito galego. Por lo tanto, eu que non quere que se maree máis a perdiz con este tema do centro CIS, como se chama definitivamente agora, que sustituiu o CAR, que non se maree máis a perdiz, que se poña os terreos dunha maneira inmediata a disposición da Xunta, porque despois tocalle mover ficha á Xunta. Entón, nós pedimos un primeiro punto que se poña de inmediato os terreos a disposición, que non se marea máis a perdiz, que le levan mareando 3 anos. Exixirlle ao alcalde de Lalín, que puñemos no punto 2, que unha vez aprobada a sesión plenaria da cesión dos terreos, se asine con urxencia o convenio que xa firmou antes, por certo, chama a atención ver nos medios de comunicación que dixo que o minuto 1 de ter constancia que firmou o convenio e o secretario, eso foi o venres, e o secretario díxonos aquí na Comisión Formativa o lunes que acababa de chegar ese día. Home, se se fiou da palabra, perdón, se se fiou da palabra do conselleiro porque o escrito non chegara ao Concello antes do lunes. No, do conselleiro non. Pois, por algún técnico... Estive onte con el, por certo. Se se fiou da palabra de algún técnico, pudo fiarse antes xa. E pudo firmar antes. Que pasa? Que vostede non se fía da palabra hasta que se fía da palabra e despois resulta que o convenio chega ao lunes. Ben, hai que ser serios. Perdón, por alusións, porque eu creo que... Pero deixeme acabar a intervención, que termino rápido. Despois vai falar o que queras. Pero termino rápido. Unha cuestión de alusión. Como lle gusta interrumpirme.
se me deixa, falo... Home, pero perdón, estabas facendo a exposición. mire, vou ofrecer, se me deixa, simplemente aclaro isto, e se prefire continuar ou deixo de continuar. Decida vostede. Decida vostede. Non, diga. Vale. Nos, despois de levar semanas e semanas, pode confirmar o señor secretario, detrás da Consellería pedindo o plan funcional, que, por certo, non hai por onde collelo, ese día pola mañán, confirmanos, pode dicir o señor secretario, confirmanos dende a Consellería que xa foi registrada a saída do plan funcional. Entón é cando, incluso facendo caso do que vostede di, e está recollido aquí, que teño no dossier de prensa, vostede levaba tempo pedíndonos que firmásemos o convenio e xa se discutirían aspectos formais sobre ese convenio, sobre o plan funcional e tal, pero que firmásemos xa. Home, non me embosteces. Bueno, No, perdona. Vale. Ao que vou. Cumplín a palabra de que tan pronto registrou a Consellería a saída do plan funcional, se firmou o convenio para que despois, como é a día de hoxe, xa estén en exposición pública, van pasando os días, e logo a intención de trasladarlles de que faremos un pleno extraordinario para que estes terreos nos que xa a Consellería, según di o secretario, podía estar facendo traballos preliminares, como eu dixen, pois xa puidesen, digamos, haxa a cesión definitiva, por así decirlo. De acordo? Adiante. Mire, vamos a ver, nós esta moción traémola, obviamente o punto 1 e o 3 ímolo manter, o 2 retirámolo porque o convenio está firmado. Nós esta moción traémola para que non se maree máis o tema, por favor. Deixen de marear a perdiz. Deixen de marear a perdiz e de botarse culpas mutuamente. Deixen de marear a perdiz. É dicir, cedanlle o terreno dunha vez para que a Xunta non poida ter ningunha disculpa e encargue o proxecto. Cedanlle o terreno dunha vez. E se hai algunha particularidade que discutir, que poderá haber e que é lexítima, xa se discutirá. Mire, eu non é por presumir, pero cando a Xunta pide documentación e papeles, moitas veces, o millor, non agora, desde sempre, o millor exaxera, e cando lle explicas o porqué, entra en razón. Por tanto, vostedes fagan o que pide a Xunta de Galicia para todos os centros que fai en Galicia. E logo despois discútenlle o pormenor, pero xa cando este a pelota no eido da Xunta, este a Xunta traballando no proxecto. Xa discutiremos aspectos formales despois, xa discutiremos, e sobre todo fagolle un rogo, polo ben de la liña eu fagolle un rogo. Como se mete vostede co alcalde de Cangas? Ten todo o dereito do mundo. Pero mire, é que Cangas sempre foi por detrás de nós neso. Nunca tuvo terreno, non o ten nin hoxe. Eu digolle non por o ten xente nin da hoxe. Mire, cando nós estábamos expropiando os terreos, eu lembro-me que había os tres carres que era Vigo, Pontevedra, era Vigo, Cangas e Lalín. Eran os tres que había para Galicia, os tres que había. Bueno, veña. Nós estábamos expropiando os terreos e Cangas, que era meu compañeiro de corporación, non había empezado a buscar o terreo. Pois resulta que me entero de que a día de hoxe Cangas non ten terreo siquiera para ceder. E vostede métese no mesmo paquete pedindo a dimisión do conselleiro. Non é certo. Pero, por favor, primeiro, atendo ao seu, concho, que boa falta lle fai. Mira, 6% da Consellería que foi un tema que probou e que axudou a mobilizar esta cuestión. Bueno, punto 1. Punto 2. Home, sí. Hombre, non é do meu grupo de traballo, pode estar tranquilo. Punto 2. E pidolle confirmación ao señor secretario. Que parte non entendeu ou non quere entender de que xa está en exposición pública, ten que pasar 15 días e logo xa vir a pleno? Tiña que vir xa hoxe aquí a pleno, e xa a exposición pública. Cal é o problema? Non pode vir a pleno condicionado? Fale co señor secretario. Hoxe podes aprobar aquí ahora mesmo a cesión dos terreos condicionado a que xa na exposición pública se resolva. Teño unha hemeroteca potentísima dendo ano, despois, ahora vai falar o tenente alcalde, pero dendo ano 2000... Dende hai 3 anos, debe ter unha hemeroteca potentísima. Sí, vou a decir, dendo ano 2010, con este tema. Podía ser dende 2007, pero bueno, ímola a facer dende 2010 con isto que despois o mellor leolle algún punto concreto. A vostede gusta a frase esa de non me vacile, eu non o vou decir, pero estou na pensando. Está dicindo. Está dicindo. Digo que é unha frase que lle gusta a vostede, eu non o vou decir. Estou na pensando, eu non lle vou entrar en máis disquisicións de solo se lle vou dicir unha cousa. Se vostedes non ceden os terrenos inmediatamente, pero que están cantos días quedan de exposición pública? Non lles extraño que pidamos nós, non lles extraño. Está enviado para publicación.
15 días... Ustedes marean a perdiz, sigan mareando a perdiz. Sigan mareando a perdiz. Ahora mandan para publicación. Vamos a ver, cal é o problema de haber firmado eso en hilo tempore independientemente... Que conteste o señor secretario. Por que ten que pedir vostede un plan funcional? Non se podía formar sin un plan funcional? Que conteste o señor Por favor, sexamos serios. Que lle conteste o señor secretario. Señor Bueno, secretario. se eu xa contestei na comisión informativa, a propia Consellería nos escritos que este ano remitiu aquí ao Concello, nos que se falaba de que lle cedéramos os terrenos gratuitamente, facía mención aos artigos da legislación vigente, en concreto o artigo 109 e 110 do Regulamento de Bens. Iso demostraba e demostra que coñecía perfectamente a normativa. E o primer requisito que existen eses artigos é que a propia Consellería debía nos remitir unha memoria ou un documento explicativo do que quería facer allí. Por aquí non temos máis que o título de eso de CIS, Centro Integral de Saúde, e nunca hemos sabido nada hasta o luns do que era o CIS. Hasta o luns, vostede mesmo está dicindo, hasta o luns. Entón, por que se fiou da palabra o venres e non se pudo fiar hai tempo e, sin embargo, oficialmente non chegou ata o luns? Expliqueillo, porque nos confirman dende o rexistro da Xunta de Galicia de que o plan funcional xa saliu e está registrado. Estou yo dicindo. Non era de palabra, hai un documento que di que sale. E entón, eu cumplo a miña palabra e incluso... Vostede dixo ao minuto 1 de telo eu aquí, e non o tiña, tuvo No, si quere leolle textualmente o que dixe. É igual, a mí, mire, é o único que quero, Vale, é que firme o convenio o antes posible, por Está favor. firmado o convenio. Perdón, o que quere é que lle ceda os terrenos xa. Eu tamén. Cando me diga o secretario que se poden firmar, E o momento está en exposición pública cando... É outro rogo que lle fago, non se meta a ir da mau do Concello de Cangas que non ten os terreos. Ou vostede afirma que ten os terreos Cangas? No, eu... Ten os terreos conseguidos. Eu sei o que o Concello de Cangas ten os terreos, pregúntolle eso. Eu sei o que falei co... Pero sei onde... ten os terreos conseguidos. Vamos a pasarlle a palabra ao tenente alcalde, se lle parece. Agora, é curiosísimo que a raíz deso se empezase a mover todo e chegase o plan funcional. Curiosísimo. É curioso, É curiosísimo, que é curiosísimo. Miren unha cousa, vostede desde que nos presentamos esta moción e a anunciamos públicamente, é cando move ficha, claro, desde que nos anunciamos esta moción. Sí, no, é gracias a vostedes, sí. No, pero foi desde que nos anunciamos a moción, para descafeinar a moción. Vostede firmou o convenio porque a nosa moción no punto 2 pon firmar inmediatamente o convenio. Sí. E iba a obligar o pleno a firmalo. Bueno, E vostede, como non quería que obligara o pleno, firmou non. Entende? Sí, É por eso, é a verdad. Me obliga o pleno moitísimo. Esa é a verdad. No, pode non facelo. Non se preocupe, xa non fai moitas veces. Non se preocupe que despois terei unha intervención que, como lle gusta a vostede decir, vai ser tan demoledora con isto que a ver que inventa. E señor tenente alcalde, adiante. Ben, eu, señor Crespo, entendo a moción, levamos desde inilo tempore falando desto. Vou empezar unha cuestión. Vostede repetiu en prensa de forma reiterada e neste pleno que os terreos estaban a disposición da Consellería antes deste mandato, sendo vostede alcalde. Eso é o primeiro. Vale? De feito que cando eu cheguei aquí, como concelleiro de urbanismo, din por feito que xa estaban a disposición da Consellería. E ao cabo dun tempo enterome que non. Eso dixo vostede. Dixo vostede. Señor Crespo, pídolle que guarde as formas. Dixo vostede. Non o dixen eu, que estaban a disposición. Vale. Ben, vostedes... Xa estamos, non máis. Señor Crespo, eu acabo de intervir neste pleno como calquera, podo falar e intervir, vostede interviu. Estou falando, hai dúas intervencións, estou facendo a primeira. Perdón, o se alcalde... parece ben. Perdón. O alcalde, eu entendo que fala cando quere, estou pasando a palabra para a intervención ao señor tenente alcalde. Bueno, se vostede non quere perder o tempo, pode salir cando quera do pleno. Eu farei a miña exposición. Que terei dereito a ela, ou vanme cortar vostedes o dereito a expoñer o que teño que dicir. Contésteme, señor Crespo, non podo falar eu, non podo argumentar, só podo argumentar vostede. Esas son as formas. É que vostede acaba de dicir... É que vostede acaba, digamos, de tratar de roubarme a min o dereito a expresar o que eu quero dicir. Eso en primeiro lugar. En segundo, se fai o favor non interrumpa, eu interrumpiñe. Eu estou na miña intervención, non lle interrumpín nada.
E de feito, Perdón, despois deste capítulo de Barrio Sésamo, señor... de feito, é proceda, a primeira vez que interveño no pleno, neste pleno tan triste, lamentable, e que seguramente preferirei non lembrar nunca. Sí. Mire, aquí, isto do plan funcional parecía unha chorrada, pero a mí pareceme tremendamente importante, porque o que se remitiu aquí non hai por onde collelo. É unha estafa. Nos asinamos un convenio e dá a sensación de que a min quédame o regusto de que podemos estar asinando unha estafa ao pobo de Lalín, pero ainda así estamos cedendo os terreos, probablemente uns terreos que sexan inmensos para o que manda a Consellería. Isto era un CAR, un centro de alta resolución, agora é un CIS, eu espero e agardo que non sexa un cisco da Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia con Lalín. Eu supoño que vostedes terían tempo de ver o plan funcional. Bueno, o plan funcional. Vamos a chamarlle plan funcional porque chamalle complemento de espacios o plan funcional, pero bueno, vamos a ter isto en conta. Realmente, cos primeiros protocolos que vostede asinou e convenios, porque este é o terceiro ou cuarto convenio, xa nin se sabe cantos van, señor Crespo, coa Consellería de Sanidade do PP, van non sei cantos convenios, primeiro un CAR, logo non sei que, e ora o CIS. Non se parece en nada ao que vostede asinou, a eses protocolos que vostede asinou, onde había consultas externas que desaparecen todas. O único que lle aporta ao Centro de Saúde de Lalín, ao Centro Actual de Saúde de Lalín, é a posibilidade de ter ADO. Fíxese vostede como é o plan funcional de espacios, que non garda nin despachos para o persoal doado, non os contempla, está aquí, teño aquí, vale, pode pedir, supoño que xa o ten, pero igual non o miraron, pode pedir aquí cando quere, nin os contempla, e engade, eso sí, parece que de un xeito máis detallado, a hemodiálise que trouxemos a pleno, pois, no mes de agosto do ano 2015, menos mal, como unha urxencia. Coarta por completo unha das posibilidades aprobadas tamén no pleno deste Concello, aprobadas tamén por vostedes por unanimidade, de que no futuro Lalín, por exemplo, teña unha ambulancia medicalizada, porque o que di é para a unidade de soporte vital básico e os espazos que diseña é para a unidade de soporte vital básico do 061. Desaparecen por completo unidades de radioloxía tan importantes como ter un TAC en Lalín. Realmente non imos ampliar en nada a radioloxía que temos, salvo probablemente en espacios, e que para tase, pois, ainda temos un novo hora, é dicir, pois, en vez de ser do 2015, pois será 2020. Evidentemente, haberá unha actualización tecnolóxica, non nos van traer, supoño, os aparatos usados de algún outro sitio, de algún outro espazo. Pero, de logo, este plan funcional... De radioterapia sabedes vos de dar aparatos usados. De eso sabedes vos. Este plan funcional... É de que sigan usándose aparatos de radioterapia. Non ten a palabra. Eso sabe Rafael Cuiña. Este plan funcional, desde logo, eu entendo que vostede teña moita prisa en que nos asinemos, pero había que velo na situación contraria. Había que velo na situación contraria que a Xunta de Galicia lle mandara a vostede un plan funcional como este. Porque cando lle mandou un plan funcional moitísimo máis ambicioso, hai anos, sendo a Consellería da Xunta de Galicia de outra cor, vostedes dixeron, non, o Alto de Vales non, detrás do ambulatorio. Detrás do ambulatorio, dixeron vostedes. Persígnese. Si eu sei do que falo. Perfectamente, que eu vin... Mire, eu vin un plan funcional que ao peso e en detalle era 6 veces este. E vostede tamén o veu, porque o tuvo nas súas mãos. Pero que logo firmou convenios polo CAR que eran moito máis ambiciosos. Vostede mesmo os asinou. Quen o vería facendo o paripé da asinatura deste? Quen o vería? Porque realmente é asinar de novo, menos mal que hai outro alcalde, porque é asinar de novo algo que vostede asinou cun principio de minguar, cada vez máis diminuto. E é certo, aparte reconozao que desde logo isto non se parece en nada ao que estaba establecido. De feito, farían falta moitísimos menos metros cuadrados dos que poñemos a disposición. Moitísimos menos.
No, a mentalidade sí, a miña mentalidade é que non hai máis consultas que as existentes no Centro de Saúde de Lalín, non hai, o espacio do PAC ten as mesmas dependencias, basicamente, serán máis amplias, eso espero, no ADO non hai despacho para médicos e enfermeiras, pero desaparecen multitude de especialidades neste plan funcional que si estaban completadas antes. En unha unidade de radioloxía, hoxe en día, pois non ten un TAC, hai 30 anos, ter un TAC era algo, pois, quizás, que podían ter 3 ou 4 hospitais, pero hoxe en día un TAC ten nos centros privados, incluso, que non son nin hospitais. Entonces, polo tanto, eu entendo que, pois, agora, tendo ese, gastando o Concello de Lalín 400.000 euros na disposición dos terreos, o que gaste a Xunta nun Centro Integral de Saúde, mandar a alguén de Lalín a facer un TAC, mandar a alguén de Lalín a facer un TAC a Santiago, despois de todo o que andivemos e todo o que percorremos para chegar hasta aquí, e que un TAC se vai a facer a Santiago, é que unha analítica se teña que facer en Santiago, non digo acto da extracción, sino acto de análise. Polo tanto, realmente non sei que aporta maiores do ADO e da hemodiálise. Por certo, ADO que xa, pois, supoño que en uns días empezará o seu funcionamento, porque o conselleiro anunciou 3 ou 4 veces que antes de final de ano empezaban o ADO e a hemodiálise. Bueno, nos, aquel día que veo aquí, dixo outra cousa. Dixo hemodiálise antes de fin de ano en Lalín. Antes de fin de ano en Lalín. Está recollido nas crónicas. Está, bueno, isto vostede discuta, pero había moita xente ali. E con un, perdón, en un baixo que estaban buscando non sei onde. Sí, certamente. Non sei se estivemos en reunións diferentes. Pero bueno, eso quedou claro ali. Polo tanto, eu creo, señor Crespo, que este goberno, é certo, vai poñer a disposición da Consellería os terreos no mínimo tempo que lle permitiron as normas, pero tamén creo que isto pode ser unha hipoteca para a sanidade de Lalín. Refiro a hipoteca non, porque tamén lle digo, benvidos esa, benvidos esa todo o que se faga, pero realmente, pois, en certa medida, pode ser unha baixada de pantalos sanitaria, como estamos observando, porque o plan funcional, é dicir, pois aquí está claramente, e o convenio que vamos a asinar é baixo este plan funcional. Vostede dirá, logo hai que negociar, e a consellería dirá, non hai nada que negociar, que vos asinastes este plan funcional. Por lo tanto, a mentalidade donlle, parece que lle doen as verdades cando se din, Mire, espero, nos imos ceder os terreos, como é vontade primaria deste Concello. Esperemos que estén redactados os proxectos, porque din vostedes que consignaron 100.000 euros nos orzamentos da Xunta para a redacción deste proxecto. Non aparecen, vale? Vamos a aceptar as partidas xenéricas como se aceptaron hai anos os 12 millóns de euros que xa estaban para facer o CARE construílo inmediatamente, creo que foi no ano 2012. Xa se iba a construir, xa o venderon vostedes, xa tiñan os 12 millóns e xa o iban facer. Aquí seguimos, eu non sei como iban facer, porque se non había terreos a disposición, non entendo como iban facer, pero bueno, vostede non lo explicará. Por lo tanto, espero, polo ben de todos e de todas, e pola ben da nosa saúde e dos que veñen detrás, que a singladura na reclamación á Consellería de Sanidade do necesario para este Centro Integral de Saúde, que o Partido Popular se poña as más, ese reivindicativo, porque creo que nos está facendo comulgar con rodas de muiño. Señor Cruz, quere decir algo? Sí. A ver, eu costame moito, pero moitísimo seguir o fío condutor desta conversa. Creolle. Non, é que é dificilísimo. Eu, primeira pregunta, o convenio está firmado ou non está firmado? Pódeme responder a isto o señor alcalde? Eu non teño por que responderlle nada. Nico, pódeme responder. Está firmado ou non está firmado o convenio? Eu non asinei convenio, non teño... Porque ti dis, vamos a asinar, falas de futuro, o convenio está asinado. Polo alcalde de Lalín, sí, polo conselleiro ainda non. Vale.
Entón, o alcalde tamén non vai contestar aquí, porque chamarlle ignorante a Cruz na prensa é moi fácil, pero, por favor, contéstame a isto. Entendemos que estamos dicindo neste pleno, ou está dicindo Nicolás, de que vamos a poñer a disposición da Xunta os terreos. Pode afirmar o alcalde de Lalín que non dixo públicamente que puxera xa a disposición os terreos da Xunta? O alcalde dixo, non, Rafa, pero que va, reconoce. Non, é certo que non te enteras. Eu dixen que hai un informe do secretario de que a Xunta de Galicia pode entrar xa nos terreos que están a súa disposición para facer traballos preliminares. No, mira, vostede non dixo eso. Vostede non dixo eso. Ao que ti digas, veña. No, se ti dis, Rafael Cuiña garantiza terrenos para el centro sanitario, 14 del 11 del 2018. Rafael Cuiña garantiza que el Concello ya puso a disposición de la Xunta los terrenos del Alto de Vales. Bla, bla, bla. Pero vostede pode decir o que queiro. Entendo que aquí queredes discutir o PP contra... Bueno, bien, queredes facer política autonómica aquí no Concello, pero ojito con chamarlle ignorante a Cruz, Ojito con despois vir aquí e poñerse de víctimas, porque eu lle digo a un home que, 1.500 euros sean... Por favor, señor Cruz, veña. Bueno, pero por favor, pero di a verdad. Os terreos están a disposición? Non están. Témolos que votar no pleno. Ti se queres decir, despois chamarme ignorante por aí, chamamos que queiras, pero a lei tela que cumplir, non? Eu creo que non lle gustaría saber o que lle chamo eu por aí. A ver, adiante. Bueno, chámamo que ti queiras. Señor secretario, están postos os terreos a disposición da Xunta de Galicia? Non ten que contestar nada, señor secretario, por Vamos favor. a ver. Eu, como xa dixeron aquí, fixen un informe, hai que distinguir dúas cousas. O que estamos a falar aquí é da cesión gratuita da propiedade. Outra cosa é poñer a disposición os terreos, deixarlle a Xunta que entre, que faga estudios, informes, proxectos, etc. A cesión da propiedade vase a facer aquí polo Concello Pleno tras a exposición ao público. Ese é o trámite no que nos atopamos. Está enviado o anuncio para que empece a correr... Señor secretario, ahora pregunto eu, pero a Xunta podría estar perfectísimamente traballando nos terreos en estudios preliminares, etc., non? Sí. Según vos. Pero o sea, o que estamos a falar aquí... Para la construcción, podería construir... Señor secretario, perdone. Señor secretario, podería construir... Déxame falar. Estou falando para contestar ao señor Crespo. Hai un informe que di eso. Topográfico, estudios preliminares. Pero podería construir xa a Xunta. Usted afirma que podería construir... É que iso foi o que dixo Rafael Cuiña. Podería construir. Sin a cesión pode construir. Vamos a ver, o que dicen no informe é que a Xunta, para facer o proxecto, pode facer traballos preliminares preparativos, claro, construir non porque non ten licencia. Aí é que deberíamos chegar. Non está cedido, pero para facer un proxecto, Entonces, podemos entender que Rafael Cuiña mintou. Eu non sei. No, usted non sabe. Ben. Xa comeremos un cocido por aí. Me cae moi bien, tenemos buena relación, non le parece mal comer un cocido por aí? Home, César, de verdad que ten boa relación con este señor? Bueno, señor Crespo, quere contestar algo? Veña. Sí, adiante. Ben, a verdade é que cando falamos destes temas a vostedes polo que vexo non lle gusta falar. Señor Tenente Alcalde, o alcalde doulle 5 minutos para intervir e interveu 11 minutos e medio. Me deu uns pincho, Sí, pode. Non se preocupe. Pode ser, No, pero pode ser. eu simplemente... Perdone, señor Crespo. Perdone, señor Crespo, si non me advertiron... No, pero espere. Perdone se me alonguei, non me decatei. Vostede, creo que vostede nunca se alongou na súa exposición. Veña, va. Eu só espero que se me dé a palabra que non se me interrompa. Adiante, veña, señor Crespo. Douseme a palabra. Interrumpeuseme constantemente na miña intervención. Tardei 6 minutos e medio. Despois volveu a intervir o señor Cuiña. Despois interviñen eu 2 e medio. E despois interveu 11 o tenente alcalde. Ben, mire, eu non quero, a min dame rabia. E antes hora e media. E a min dame rabia. E dame moita pena que vostedes teñan esa miopía política. Permítame a expresión, non é con mal fin, con mal fondo. E dígolle que me dá moita pena porque, mire, a ver, cando chegaron aquí eran uns novatos, todos vostedes. 3 anos e medio despois non se pode decir que son uns novatos. E mire, vostedes, como sabe, negocianse cousas con institucións que están rexidas por grupos políticos afíns e con institucións que están rexidas por grupos políticos que non son afíns.
E vostede sábeno, porque yo dixen eu, a vostede en concreto, señor Teniente Alcalde, que cando está Cristóbal Fernández Vázquez de testigo, cando houve que poñer os terreos para o colexio, eu non estaba de acordo para nada co documento que me puxo encima da mesa a señora Piñón. Para nada. Por responsabilidade firmeino. E despois de firmalo, aclaramos unha serie de parámetros e ao final o colexio non quedou tan mal. Pero se eu me nego a firmalo e me poño en plan R que R, hoxe non estaría feito probablemente ese colexio. Aínda hoxe, fíxese ben, o Xerro Glomar non estaría feito probablemente. Eu enchéndome de razón dicindo que a mí non me mandaron isto, non me mandaron aquilo, non me mandaron aquilo de máis alá. Mire, é dunha miopía política a súa intervención no que acaba de decir o Teniente Alcalde, cando dice que para facer o que vai facer a Xunta necesítanse moito menos metros. É dunha miopía política, como aquén que podemos haber expropiado moito menos ou hubiéramos aforrado cartos. Más ou menos é o que vou decir. Sí, pero non. Porque, mire, aprenda unha cousa. Aprenda unha cousa. Hai que sempre facer as cousas pas medras. Vostede non foi pequeno e os pantalóns primeiro quedabanlle ben e depois quedabanlle rabelos de seguida porque medraba. E vostede é grande. E non, cando compraba os pantalóns, ao mellor, vostede se cadra non, pero eu na miña familia, que ao mellor tiñamos menos posibles que a vostede, os pantalóns, cando os compraban de rapaz, puñenchos un pouco máis largos da conta. E a medida que iban medrando, iban quedando xustos, e despois quedaban rabelos, e despois cambiábanse. Mire, cando se fixo o xulgado que está aquí detrás, e houve que o Concello poñer exactamente igual que ahora, os terreos, donalos exactamente igual que ahora, a Xunta de Galicia. Naquel momento eu negociei co conselleiro, que era do mesmo color político, e non tiña o mesmo problema que tiña que a señora Piñón, díxenlle, vamos che dar unha cousa máis amplia do que necesitas para que nos fagas un xulgado pas medras. E la liña hai 2 xulgados, e algún día ao mellor fan falta 3. E que facemos? Que dentro de 5 ou 6 anos hai que volver a ampliálo con o xulgado? Pois non. Quedou sitio dentro do edificio, nós cedémoslle máis terreno do que nos pedía. El fixo un edificio máis grande do que facía falta e quedou un sitio totalmente libre para poder poñer un terceiro xulgado. E iso é ter perspectiva de futuro, señor Teniente Alcalde. E agora mesmo, ao mellor, para o que vai facer a Xunta, sobra o solar. Pero ao mellor dentro de uns anos, poucos ao mellor, non chega, porque sabe vostede que nunca chegan as cousas. E, por lo tanto, hai que ter esa visión, un mínimo de, digamos, de perspectiva de futuro. Porque non se sabe o que pode facer falta ou que van poñer. Porque, de repente, mire, isto sabe que vai por modas. No seu momento, nos pedíamos hospital comarcal. Coite. Estou argumentando. No seu momento pedíamos hospital comarcal. Pois Parmedra non vai. Non pudo ser. Mire, non pudo ser. A pesar nos, non pudo ser. O mellor foi un erro ou foi un acerto. Non pudo ser hospital comarcal. Aceptámoslo car. Con método menos malo. Aceptámoslo car. Contóusenos unha película, aceptámoslo car. Empezamos con esa película, que non tiñamos nada clara, a expropiar os terreos. Primeiro intentamos que se fixera detrás do ambulatorio que tiñamos ali unha ampliación. Díxosenos que non. Empezamos a expropiación dos terreos. A pesar noso, pero ainda así, para que non tuvera un motivo de non facelo car, empezamos a expropiación. Despois viñeron os nosos, porque ganou Feijóo. Ganou Feijóo e viñeron os nosos, á Xunta de Galicia. Que a conselleira nosa díxosenos que se expropiaran os terrenos, que lle puñamos os terrenos a disposición e que metían no orzamento da Xunta de Galicia, e xo meteron aquel ano, ano 10, xo meteron aquel ano. Había vontade política, porque senón non se meten 10 millóns de euros e pico nun orzamento da Xunta de Galicia. Naquel momento non se executou, porque nos estábamos expropiando os terreos. Estábamos expropiando os terreos. E non se executou. E logo veu a crisis brutal e galopante onde moitas inversións se caeron. Entende? E se caeu o edificio de medio rural que estaba firmado. E se caeu o CAR que estaba firmado a intención. E se caeu un centro de día
que estaba firmado e se caeu. Entende? E se caeron todos esos porque non había con que lle dar. E hai que ser razonables. Cando pasa a crisis forte e empeza a haber algo máis de respiro, bueno, pois a Xunta xa está en disposición de facer algo máis. E vostedes poñenlle pegar, bueno, alá vostedes que a súa filosofía. Eu son dunha filosofía totalmente contraria. Estarei equivocado, o mellor están vostedes no centro. Eu son partidario de outra administración que quere facer algo aquí, non lle poñer pegas, darlle facilidades. Despois xa negociarei a letra miúda. Eu son partidario de facer as cousas pas medras, para que os días de mañá, se fai falta poñer o escáner que vostede di, ao mellor hai que ampliar o edificio. Ali hai onde ampliálo. Se usted un mete xusto para agora, se usted agora lle dá os terreos que necesita xusto CIS, asegúrolle que non vai chegar ningún aparcamento, nin vai chegar nada. Pero non me interrumpa, non me interrumpa, faga o favor. Eu despois interveñen vostedes. Moito lle gusta interrumpirme, eu pedinlle ese favor. A ver, concluyo. Primeiro, hai que negociar o mellor que se poida, e se sepa, pero hai que negociar. E cando alguén quere facer algo aquí, hai que facilitarlle todo, sexa do teu partido ou do contrario. Segundo, hai que facer as cousas pas medras, por iso nos expropiamos moito máis xa do que nos pediu o CAR daquelas. Que agora sobra máis a expropiación, probablemente, pero xa daquelas sobraba. Pero ainda así, fomos por unha cousa amplia, para futuro, para as medras que lle contaba. E mira unha cousa. Vostedes, eu creo que dá, ou polo menos é a sensación que teño, o que queren conquerir é retrasar isto o máis posible para podernos botar a culpa ao meu partido e a min de que non se fai. E só teño esa idea, porque senón non lle poñerían esas pegas para firmar o convenio. O convenio que firmou outro día pudo haberlo firmado hai moito tempo. Esa Xunta non tería xustificación para un montón de cousas, pero non quixeron. Mire, dese conta de que hai 3 anos, cando nos deixamos a alcaldía, estaban os terreos expropiados. O que facían falta eran, entre comillas, o que facía falta era coller as parcelas, facer unha única parcela e mandala para lá. Vostedes non fixeron os deberes e aínda por riba nos queren facer a nós responsables de que a demora é culpa nosa. Vale, moi ben. Aceptamos pulpo como animal de compañía, pero non o compartimos para nada. E recordo yo, señor alcalde, que a moción é do Partido Popular, é miña. Teña unha deferencia de que non é unha moción do goberno, é miña. E que? Que yo recordo. Pero que me quere decir con eso? Que non yo entendo. Entende. Non entendín. Cal é o problema? Pero poderei pechar eu, digo, se lle parece ben. Ano 2010. Sanidade confirma el complejo sanitario integrado para la LIN. Información de Cristina Bontrán. El alcalde de la LIN, José Crespo, acompañado ayer de los ediles de Sanidad de Pilar Carrón y de Urbanismo Román Rodríguez, se desplazaban hasta los Alto de Vales para ofrecer in situ la confirmación de la Xunta en el futuro Centro de Alta Resolución 2010. La Voz de Galicia 2010 ven sin firmar, el alcalde garantiza la consecución 2010. El alcalde garantiza la consecución de los terrenos en 6 meses desde la firma del convenio. 20.000 metros cuadrados de equipamento sanitario en Alto de Vales que se resolverán en un período de 6 meses. É a maior inversión da historia de Galicia. Faro de Vigo, firmado por xaneiro de 2011, firmado por Xan Salgueiro. El complejo sanitario será una realidad, palabras textuales do señor Crespo Iglesias, el complejo sanitario será una realidad en 2013. Se han licitado ya los hospitales de Pontevedra y Vigo y el tercero será la LIN. Eu sigo sin velo. Tamén no 2011, información de Rocío Ramos, la Voz de Galicia, el Concello intentará llegar a un acuerdo para la compra de los mismos en el caso de que no sea posible conveniar y en el caso de que no haya acuerdo en el precio se irá a una expropiación urgente cuyos trámites podrán resolverse tal. El regidor y el concejal de urbanismo garantizan que en 6 meses estará hecho. No 2011. Va a estar moi... di aquí que servirá para mellorar a atención sanitaria e crear emprego. Bueno, digo en castelán, pero... No 2011 tamén, información que firma o xornalista Olimpio Pelayo Arca, Crespo asegura así la construcción... Sanidade e Concello firman el lunes el convenio para el CAR. Crespo asegura así la construcción del centro sanitario esta legislatura, 2011. La LIN, información que firma Daniel Fernández, Faro de Vigo. La LIN firma el convenio de alta resolución, pero tardará 6 meses en tener los terrenos, 2011. Sí.
Non son moitos. Eu creo que con isto xa era suficiente para deixalo en evidencia, porque vostede aseguraba que no 2013 estaría... Sí, non se preocupe. No 2013 vostede aseguraba que xa iba a estar. Tamén aseguraba que en 6 meses. Que máis podemos ler aquí? Está moi boa. Crespo vincula el retraso del CAR al parón del Hospital Pontevedrés. Crespo Iglesias llegó a insinuar a los concejales del BNG en Lalín, Paco, este va ahí por ti, debe ser, que mediasen en el gobierno local de Pontevedra que rige el nacionalista Miguel Lancho Fernández Lórez. En este momento era culpa de Pontevedra. Non era... Sí, en esa e en outras. Eu leo que dio, bueno, firma Olimpio Pelayo Arco. Sí. Vale, xa me contará... Sí. Vale. Sí. Xa en febreiro de 2015, que xa se acometou en función da disponibilidade económica da Consellería, Mosquera e Crespo firman un convenio para o anteproxecto del CAR de Lalín, no que se asegura xa que teñen os terreos a disposición. Cando a Xunta tenga disponibilidade económica, é dicir, cando gobernamos nós exiximos que poñemos trabas, pero aquí estamos vendo que dende tempos inmemoriais, o señor Crespo di que os terreos están a disposición, que se lle permite que se orzamente con 12 millóns de euros e logo pase a nada e a nós se nos exixa absolutamente todo, é que para cando goberna o Partido Popular na Xunta de Galicia isto parece que importa menos. E eu, o que lle vou dicir para rematar a intervención, aquí está un dato moi bo, en enero de 2012 el Gobierno Municipal de Lalín aprobou en solitario en pleno la cesión de los terrenos a la Xunta. Claro, é que tan demolador o que estou dicindo que xa non sei por onde rematar. Bueno, se vou rematar con unha moi boa, 2007, donde en aquel momento o Concelleiro de Urbanismo, Román Rodríguez, en unha exposición de motivos, fala do Centro de Alta Resolución da Lalín, e o que naceu cun claro obxectivo electoralista no mes de xaneiro de 2007, referíanse lóxicamente ao bipartito, di logo de varios anuncios mediáticos, non sei se damos a volta xusto agora, podía valer exactamente o mesmo igual, por parte da Consellería de Sanidade, segundo as informacións que apareceron nos medios de comunicación, porque a día de hoxe a Consellería de Sanidade aínda non remitiu o Concello nada, é dicir, o que levamos nós dicindo ata que mandaron o plan funcional. Señor Crespo, eu iballe decir que o mellor deberían perder o Partido Popular de Galicia. A vostede o entendo, porque, como o coñezo, estou convencido que vostede sí que quería que estivese xa feito o Centro de Alta Resolución o CIS. Non teño ningunha dúbida desto. O que se lle vou decir ao Partido Popular de Galicia, que o menos que pode facer é pedir disculpas aos lalinenses polo que acabo de decir, polos vaciles evidentes durante anos e anos con cuestiones tan importantes como a sanidade pública. E insisto, coñecendo a vostede, estou convencido que fixo todo o posible para que estivera o antes posible. Pero sabe quen vai poñer a disposición finalmente e vai quedar sen ningún tipo de excusas a conseguir estes terreos? Este goberno, por iniciativa do traballo deste goberno, e deste señor secretario, que leva 2 anos partíndose a cara no rexistro da propiedade en Lalín con todos os problemas que xurdiron e ata que finalmente puidemos facer o que tiñamos que facer. E agora entra en exposición pública, iremos a pleno extraordinario, e finalmente a Consellería de Sanidade do señor Almuíña quedarase sin ningún tipo de excusas, aínda que os inventará, para que non empece rapidamente a facerse este centro tan necesario en Lalín, que dende o ano 2007 se leva falando e dende o ano 2010 se leva incumprindo. E con isto, como dirían en textos, dixen. Se quere dicir algo, adiante. Por suposto, por alusións. Mire, é tan pobre a súa argumentación que realmente me dá moita pena. Dame moita pena que vostede teña unha visión tan cativa dun problema como este. Mire, nós negociamos sempre que a Xunta de Galicia o mellor que soubemos e pudemos. Ese é o problema. Perdóneme. E gracias á Xunta de Galicia e aos distintos gobernos do PP, Lalín ten un montón de infraestructuras que se lles empeza a mencionar aquí, vostede non sabe nin que existen. Porque non sabe nin o que ten entre maus despois de 3 anos de goberno. Que foi gracias a non vostedes. sabe nin o que ten entre maus despois de 3 anos de goberno, o cal é moi triste.
Eu sei que a Xunta fixo moito na liña. A ver, eu non interrumpín eso que me fervía a boca. Dubido que fose por vostede. Mire, eu mentre estaba intervindo hai vostede... algún por aí que ten algo que ver. Hai un cuadro aí. Eu mentre estaba intervindo non interrumpín, Non interrumpín eso que me fervía a lengua na boca. Eu dígolle que é unha visión moi cativa dun problema que gracias á inoperancia, dice vostede, ten os santos bemoles de decir que gracias ao goberno coa tripartito que a Xunta vai ter a terreno a disposición. Pero que fixeron vostedes para conseguir ese terreno? Na máis que rubricar un convenio que se lle deixou feito todo encima da mesa. Pero que rostro teñen vostedes? Vostedes moveron un papel para fazer algunha recalificación urbanística do terreno? No. Vostedes moveron un solo papel para expropiar ou conveniar algún terreno? No. Vostedes fixeron algo que non fora durante 3 anos e medio marear a perdiz para registrar unha documentación que lle exixía a Xunta de Galicia. Salvo eso, que demostra incompetencia fehaciente, non fixera absolutamente máis nada. Quedoulles todo feito. E ainda por riba de quedarlles todo feito, nin siquiera foron capaces de poñelo a disposición da Xunta. O que tiñan que facer, creo que en boa lide a calquera político medianamente avezado lle levaría 6 meses o que pideu a nova Xunta de Galicia nese aspecto. E mire, eu concluyo, tiña conciencia moi tranquila sobre o que fixen en todas as materias. E nesa tamén. Perdón, se algunha cousa non saleu como nos contábamos. Eu dixen que estou convencido que vostede se algunha cousa non contábamos que saíra, ten que saber que viñeron uns anos de vacas gordas, donde era facible facer casi todo, só había que presentar proxectos a tempo e caíanche como maná, porque onde lle ganábamos a partida a outros concellos? Que outros concellos non presentamos proxectos, non sí, e caíron nos infraestructuras que senón nos caerían. E despois veio unha época de vacas flacas e tamén a pagamos como todos os concellos. E o que contábamos facer, ou vostede, a ver, vostedes realmente queren pensar, ou sea, queren facer quererlle a xente que non había vontade política por parte da Xunta de Galicia cando no orzamento se dotou de 10 millóns de euros o CAR de Lalín? Bueno, pois mire, eu asegurolle, eu asegurolle que sí, que había vontade política, senón non meten nun orzamento da Xunta de Galicia 10 millóns para Lalín. Que ocorre? Bueno, non me queren deixar argumentar, Concho. Eu creo que había... Non me queren deixar argumentar porque teñenlle... Non lle gusta a argumentación que fago. Eu creo que había vontade política. Non lle... Súa sí, non me apoio en dúbida. Non me queren deixar argumentar. Vale, señor Crespo. Súa sí, estou lle dicindo que súa sí. Pois eu son do Partido Popular que eu sepa, e nunca fundo outro. Eu cheguei aquí de independiente e depois fíxeme do Partido Popular e nunca fundo outro partido político. Vale? Por lo tanto, o Partido Popular é o meu partido e, por lo tanto, xa que gestión aquí a facía o Partido Popular, estaba facendo eu e o Partido Popular, pero o Partido Popular... Mentira, nunca se engañou aos ciudadanos de Lalín. Nunca se engañou aos ciudadanos de Lalín. En todo caso, mire, maren a perdiz como queira, fagan o que queira. Eu pídolles que, por favor, que non bloqueen máis esta infraestructura. Inda que teña algunha eiva, que a terá. Xa arreglaremos entre todos, vostedes ou nós ou quen sexa. Este era un turno extra. Que a terá. Gracias. Que a terá, termino. Que a terá. Pero, por favor, non paralicen máis isto. E tú máis. Poñéndolle un dedo no ollo á Xunta de Galicia, buscando unhas relacións institucionais farragosas pedindo a dimisión dos conselleiros. Mire, pobre conselleiro. A min poderíame haber conselleiros que me caeran peor ou mellor no goberno bipartito. Pero creo que nunca pedín a dimisión de ningún. Solo votaba fora a Laura Sánchez. Perdóneme, o que vostede queira. Que lle dixo a Laura Sánchez Piñón vostede que a nomeou? Perdón, respóndame, señor Teniente Alcalde. Eu creo que nunca pedín a dimisión de ningún conselleiro do bipartito, que nunca pedín a dimisión de ningún... Sabe por qué? Porque inda que me proera, sabía que se necesito dele, non se poden dar patadas contra o guillón. Vostedes non aprenden o máis límites, o máis elemental de calquer negociación. Moitas gracias. Só os cachardentes... Escachardentes os socialistas, sí. Podedes aclarar... Con esa persoa que vostede di, firmei un convenio. Me dei os terrenos como mo pideu ela. Remato dicindo que este... Déxame botarche unha mano. No, por favor. Desde cando...
Está fora de a min turno. que me fai máis falta. Voy a votar. Perdón. Vou intentar ser xusto. No, pero que vostede... Non sei a quen lle vou votar porque ao mellor voto ya eu vou facer a pregunta. Bueno, pero vou intentar... Teño dereito ou non teño Non, dereito? xa, porque xa pasaron os turnos, non quiso falar, pois culpa súa. Eu remato dicindo, señor Crespo Iglesias, señores do Partido Popular, que en 15 días hábiles, despois da publicación no boletín, os terreos e a cesión dos terreos virán a pleno extraordinario e que será este goberno o que finalmente deu o paso final para que a Consellería de Sanidade faga un cis en la lin do cal non nos gusta o plan funcional e que se quedará sin excusas para vir unha vez máis, como dixo moi ben o tenente alcalde, por cuestións electorais a facer anuncios que dende 2010 non se plasmaron. Procedemos á votación da moción do Partido Popular. Votos a favor? Votos a favor? Votará da súa propia moción? Sí, que quita o punto 2, sí, xa sei. Excepto o punto 2, votos a favor? Votos en contra? Ningún. Abstención, porque entendemos que xa fixemos o traballo que temos que facer. Grupo de goberno. Seguinte punto, por favor. Ahora é o dos gatos, me parece, non? Ah, perdón. Ainda quedaba un do PP, perdón. Ten 8 minutos, adiante. Bos días. No, o único que... Pero sempre os controla, de verdad que... Adiante, cando que... Sí, Mais que... as mocións. No, xa sei, pero ahora correspondelle eso. Sí. Bueno, bos días. Isto é algún tipo de folga... Venga. Adiante. Raquel, Ben, adiante, por favor. realmente é unha pena que teñamos que traer de novo a pleno unha cuestión que afecta aos nenos dun colexio do rural, como é o de Vilatuxe, e que para que se faga unha reparación. Cando hai case un ano xa se aprobaron estas obras por unanimidade. Voulles a lembrar o que se acordou fai un ano. Instar ao Goberno Municipal a que proceda a activar os trámites necesarios para acometer as actuacións urxentes de mellora e acondicionamento necesarias no pabillón deportivo do Colexio Vicente Arias de la Maza de Vilatuxe, para evitar que se produzcan novas filtracións de auga en caso de chuvia. E o punto número 2 decía instar ao Goberno Municipal a que active os trámites necesarios para acometer a mellora da superficie de xogo do pabillón de Vilatuxe e o dote cunha pista moderna e acorde coas necesidades do alumno do centro. Isto foi o que se acordou, o que o Goberno dixo que sí. Eu pregúntome, que se fixo relativo ao pabillón durante todo este ano? Porque creo que non se fixo nada. Un ano despois daquela moción, ocorreselle agora decir que vanlle pedir colaboración e educación, cousa que me parece estupenda. Parecenos moi ben que lle pidan colaboracións a outras administracións. Pídalle de paso tamén a Diputación de Pontevedra para ver se fan caso en algunha petición. Pero é porque non lle pediron fai un ano, cando se acordou por unanimidade a moción. Teríamos un ano recorrido. Nós xa lle advertimos que as competencias de arraxar isto eran do Concello. E o día a legislación así. Corresponde aos concellos a conservación, mantemento e vixiancia dos edificios e demais instalacións escolares. Así que, nada, só unha cousa, que se poñan a traballar, que sellen as paredes, que reparen a cuberta e que cambien a pista de xogo para que o pabillón quede utilizable por esos nenos que o necesitan bastante. Nada máis. Bueno, despois desta moción... bueno, nada. Miguel Medel, adiante. O non ha escrito, sí. Adiante non ha escrito. Non intervén, perdón, disculpe. Non, porque teño medo de que me expulse. Vale, señor Medel, adiante, por favor. Sí, bueno, bons días. Bueno, eu vou dicir dos traballos que estuvemos facendo de mantemento que
é o que lle corresponde ao Concello de Lalín, é o mantemento do pabillón. Non? Tuvemos que cambiar unhas baixantes, xa que cando picamos o formigón, vimos que unha das baixantes, a principal, pois estaba aplastada. Entendemos que estaba aplastada desde a súa construcción xa fai 28 anos. Cambiamos as dúas baixantes, vimos que os canalós estaban bastante ben, pensábamos que iban a estar picados, pero non, é porque as baixantes ao taparse, pois a coberta dese pabellón ou os canalós están por dentro. Na obra, lógicamente, metelos por dentro, sempre que as baixantes agora non teñan asumido a baixante da auga, pois botará igual, vamos ter ese problema sempre, non? O sea que nós creemos que o que do Concello xa o fixemos, pola Brigada de Obras xa fixo un par de días, fixemos esas obras de mantemento. O da pintura teremos que facer cando estean secas as paredes, lógicamente, senón con este tempo non ten sentido facelo. E despois o que é as obras, pois entendemos que é parte da Consellería. Que xa non sei, eu estuve mirando a ver se había algún convenio ou algo, porque no ano 90 fixo o Concello a coberta do pabellón. Eu pensaba que iba a haber un convenio, non hai nada, quero dicir, fixemos unha coberta nun espacio que non era do Concello, pero bueno, non topamos o convenio ese. Como repito, pois o mantemento xa o fixemos, e agora entendemos que as obras que hai que facer ali son parte da Consellería. Nada máis. Sí. As obras que faltan son parte da Consellería. Teñen que facer a Consellería. Pero vostedes non leron a legislación, entonces? E o mantemento fan un ano despois de aprobar unha moción aquí que estaban de acordo con ela. Era o que cambiou en un ano. Que cambiou? Que pasa? Que estamos intentando botar valor fora, a ver se chega a maio, e os que veñan, pois que fagan eles. Os que veñan, os que queden. Os que queden. Sí, pero teñen outros 4 anos máis para facelo. En principio. Claro, digo eu, non sei, é que fai un ano, están todos de acordo con todo o que xa aquí se aproba, e incúmplese os acordos plenarios. Eu non o entendo, de verdad que non o entendo. Botámoslle a culpa a outro e xa está. E o peor de todo é que os nenos de Vilatuxe están sufrindo as consecuencias desto. Este é o peor de todo. Pero bueno, nada. Se vostedes consideran que así o seu traballo está ben feito, pois non temos nada máis que decir. Está, gracias. Iba a decir antes que parecía un capítulo, digo, polo sufrimento dos nenos da Casa da Pradera, pero retiro o dito. Adiante, señora concellera. Bo día. Non sei, a mellor en 20 anos sí que poden cambiar as cousas, porque quero recordar que no ano 98 o propio Concello de Lalín solicita a Consellería de Educación reformas en 3 pabillóns. Vilatuxe, Xesús Golmar e Cercio, que cambia en 20 anos? Porque agora, de repente, as reformas dun pabillón municipal, digo, nun pabillón dun colexio, corresponden ao Concello non á Consellería. No ano 98 solicitouse unha serie de reformas, repito, a 3 pabillóns de 3 colexios, Xesús Golmar, Cercio e Vilatuxe. Resulta que despois de 20 anos, agora, de repente, as competencias son do Concello. É falso. O Concello ten que ocuparse do mantemento dos centros educativos, tal e como se establece na lei. Mantemento. Cal é o problema engadido a todo isto? Que os traballos que hai que facer, neste caso no pabillón de Vilatuxe, non son traballos de mantemento. Que sucede aí? Hai unha serie de eivas e carencias da propia edificación. Ese é o problema. Son construcións malas. E non somente as dos pabillóns, porque tanto Cercio como Prado como Vilatuxe son 3 edificacións similares que teñen as baixantes por dentro. Por iso chove no espazo. Nós dedicámonos a limpar os canalóns e outra serie de traballos de mantemento. E o problema é que nin sequera no pabillón de Vilatuxe os problemas son de mantemento, é dicir, de carencia de mantemento durante todos estes anos, senón que é un problema estrutural do propio edificio, porque son edificios malos, o igual que sucede con 2 centros educativos de recente construción, que son o Xesús Golmar e o Manuel Rivero.
Ese é o gran problema. Falta de boas edificacións tanto nos pabellóns como nos centros educativos. E agora as consecuencias quen as paga? Obviamente o Concello, obviamente todos e todas os lalinenses e as lalinensas. Porque, como dicen, a Concellería de Educación para o único que ten competencias para mantemento. E máis, e quero tamén destacar algo máis, e remato porque sei que é tarde que queremos marchar todos e todas. Hai un ano, en decembro do 17, presentamos unha moción precisamente para iso, para instar a Consellería. E vou dicir algo máis. O propio centro educativo, o propio centro de Vilatuxe, solicitou a Consellería, e leva solicitando a Consellería reiteradamente a mellora deste pabillón. O concelleiro que está ao meu lado máis eu, hai un ano, estivemos no pabillón do centro co técnico de xefatura territorial e comprometéronse a arranxar iso. Onde están os arranxos? Eu mesma, no ano 16, falei co xefe territorial de Pontevedra para tratar este tema. Que contestou? Nada, o silencio. É dicir, a Consellería non contesta absolutamente nada, porque se dixera que non, o Concello podería acometer esas obras. Se nos dese permiso para acometer obras, o Concello faríao. Pero que fai a Consellería? Cala. Raquel, unha puntualización. Preguntarche quen fixo as obras do Xesús Golmar. Vostede leu a moción? Ou só leu o señor Medela? Porque na moción di claramente que no ano 2005 o Concello de Lalín acometeu a mellora da coberta do edificio e a colocación dunha nova superficie de xogo con 59.000 euros. Esta no comarcal. E no pabillón de Prado acometeu obras por un montante de 28.888 euros. Desde o ano 90. Desde o ano 90... E no 98, por que solicitan a Consellería unha reforma de 3 pabillóns de 3 colexios? No 98, por que? Por que a Consellería comete ese tipo de reformas? Outra pregunta, por que no Colexio de Vilatuxe quen fixo a reforma da cociña foi a Consellería? É dicir, cales son as competencias? Ao final acabamos debatindo sobre que... Un momento, ao final acabamos debatindo sobre quen son as competencias. O feito de que o Concello acometa unha serie de obras non quere dicir que sexa competencia do Concello, Pero se di a lei. A lei... Se di a legislación, é dicir, corresponde aos concellos a conservación, mantemento e vixiancia dos edificios e demais instalacións escolares. Mantemento! Repito, as obras que se teñen que acometer no pabillón de Vilatuxe non son de mantemento. Sigo dicindo... E fai un ano sí. Fai un ano sí. Fai un ano digno, sí. Está todo ben. Vamos a facelo. Xa está. Hai un ano, e repito, levamos moitísimo tempo solicitando isto a Consellería, e o propio centro tamén. O propio centro educativo leva solicitando isto a Consellería. O ano pasado reunímonos incluso coa AMPA, o concelleiro Medela máis eu, para precisamente instar a Consellería a facelo. Na moción tamén se instaba a Consellería. O 29 e 30 de decembro do ano pasado presentamos unha moción para instar a Consellería. O Concello cometeu todas as obras necesarias dentro das súas competencias, que o acaba de decir o compañeiro. Pois non foi así, porque os datos me remito da moción. Ao final acabamos nun debate de se isto é mantemento ou non é mantemento. As obras que hai que cometer no pabillón de Vilatuxe non é mantemento para nada, porque son obras cunhas carencias completas. O pabillón é da Xunta, os centros educativos son da Xunta. Mentira, son da Xunta. Se non teríamos competencias para facer todo. Tendré que estudiarlo, entonces. Que dixe? Terá que estudiarlo. Bueno, gracias. Gracias. Entendo que está suficientemente debatido. Procedemos á votación. Votos a favor da moción do Partido Popular, votos en contra, ningún, abstención, Grupo de Goberno. Os que están. Seguinte moción. Entendo que son as mocións do concelleiro non adscrito. Non, están temas de traballo. Que sí que volve. Concelleiro non adscrito, proceda, ten 8 minutos. Estou deixando que volvo ao tenente alcalde, pois teño que ir ao servicio. Punto número 13. Xa dixen que proceda o... Sí. Ten razón. Moción do concelleiro non adscrito en relación coas obras da rotonda do cruce na avenida de Montserrat. Adiante.
puxos en contacto con nós técnicos especialistas na materia, veciños que creen que hai na execución pode haber eivas ou pode haber carencias que poidan despois supor un detrimento da calidade da mesma obra citada. A xente é moi crítica porque vese que houve unha serie de actuacións que teríamos que estudiar e que teríamos que informar. O seguimento dudan, e dudo eu tamén sobre se o seguimento da obra pola parte técnica foi óptimo ou, cando menos, mínimo. Creemos que debemos informar sobre diferentes cuestións, pero algunha delas moi significativas, a que máis me chama a min a atención despois de escoitar a esta xente, pois é o espesor da capa do mortero. Parece ser que técnicos que pasaron por ali chegan a afirmar de que vai ser un espesor de 3 centímetros ou non moito máis, e cando temos as desconfianzas de que tería que estar cerca dos 10 centímetros. Obviamente, como queda pouco tempo para chegar ás eleccións, isto poderíamoslo facer vía petición de información, pero coas trabas todas que se puxeron, e sempre que se chegou aquí faltan os expedientes, e ademais, como eu como concelleiro teño que facer, non podo facer uso das miñas horas tanto como me gustaría, demando que se faga vía informe, porque creo que axilizaría moitísimo máis todas estas incógnitas. Polo tanto, nós demandamos que sexa o alcalde no informe, inste ou ordee que se faga este informe ao responsable de obra, e que entre todos os incumplimentos que se poidan ver, gustaríanos tamén que se seguira a rajatabla sobre se utilizaron ou non se utilizaron os materiais que poña o proxecto, ou se houve unha reciclaxe dos materiais, porque isto traería no pisado probablemente grandes consecuencias. Paso a ler o que se solicita. Insto ao alcalde a que ordene a emisión dun informe técnico sobre todas estas dudas, as dudas que se expón na redacción da moción, na Avenida do Montserrat, na rotonda da Avenida do Montserrat, e ver se está todo correcto conforme ao proxecto aprobado, a fin de dar as explicacións oportunas pola alarma xeral que suscita este tema. No informe queremos que se deben presentar, se debe baremar e se debe presentar as actas das visitas da visualización das obras do director das obras, do Departamento Técnico do Concello. Creemos que no informe reflexe o importe económico, a fianza definitiva en base á firma do contrato de adxudicación do proxecto, que o informe nos aclare tamén se existe algún modificado que altere o curso da obra. Queremos que se nos diga que espesor de mortero foi o proxectado e cal foi o definitivamente realizado. Queremos saber se houve ou non houve demolición dos cascallos, e se houve retiro, e se puido haber un aforro ou non empregar materiais novos, se houve reciclaxe, por decirlo de alguna maneira, dese tipo de material. Nos últimos puntos da moción falábamos sobre a seguridade. Creemos que non se cumpriron as medidas de seguridade durante a obra e que nos aclaren este último punto. Para tal efecto solicitamos ao alcalde e solicitamos ao PP que nesta labor de fiscalización solicitamos ao PP que nos dé o apoio nesta labor de fiscalización para salir de todas estas dudas, e solicitamos ao alcalde tamén o mesmo apoio e ao grupo de goberno, xa que tanta transparencia e tan correctas deben estar feitas as obras, pois que nos den o seu voto a favor. Partido Popular. Alguna intervención? Nada, boas. Bueno, decir que esta obra ven dunha petición por parte do Partido Popular nun pleno en novembro de 2015. Estamos a novembro de 2018 e ainda está sin rematar a obra, que é unha
unha imaxe clara da xestión deste goberno, non? De anunciarnos máis de unha vez unha obra, como hai moitos casos agora últimamente, 4 ou 5 veces unha obra e ainda non ter rematado, non? Vamos a acabar o mandato e veremos se algunha se acaba facendo ainda. E pola nosa parte, co que refire a moción, bueno, podemos estar de acordo en algunhas partes, pero a nós o que sí nos preocupa, o que sí preguntaría, se alguén me pode contestar agora xa, é se hai algún modificado referente á obra, porque o que sí nos chama a atención é que no proxecto non aparece en ninguna parte o tema do tendido eléctrico que pasa dun lado a outro da rotonda, non? E nós aí vemos que se fixeron canalizacións, en ese sentido sí que queríamos saber se hai algún modificado ou non con respecto a esa obra. Bueno, non sei, preguntaremos ao técnico director de obra, saben vostedes de sobra quen é, non? A este respecto. Respecto ao señor Cruz, solo constatar, non para este pleno, senón para todos os que nos están escoitando a nivel mundial, por streaming, que o señor Cruz, curiosamente, votou en contra desta modificación de crédito para facer esta obra, e que curioso que pida explicacións, que nós non temos ningún tipo de problema, ainda que, como sempre, non lle vamos a votar a favor, non temos ningún tipo de problema en que vostedes lle voten a favor e que llas dean. E non teño máis que decir. Señor Cruz, ten algo máis que decir? Informe tamén se aclare a colocación das baldosas de diferentes alturas e tanto como as caídas, porque creemos que para a mobilidade de algunhas persoas reducida pode supor algún tipo de inconvinte a poder xerarse na mesma rotonda accidentes para a xente con mobilidade reducida. A mí poñen en cuestión empresas de la LIN que son líderes no sector a nivel galego, non sei se tamén fora de España, resultame cando menos curioso e non me estou referindo ao Partido Popular, evidentemente. Votos a favor da iniciativa do concelleiro non adscrito? 11. Votos en contra? Ningún. Nós non votamos. Seguinte, abstención técnica, que se di, non? Aprobado. Decir que Eva tuvo que ausentarse porque o seu marido tuvo un accidente. No, pero nada grave, non. Foi definitivamente, non? Sí, porque chamaron a hora, entón estamos empatados. Non ten ningún problema. No, pero digo que estamos empatados na votación. Entón eu vou votar a favor, de acordo? Para que se lle facilite esta información. Bueno, punto seguinte. Seguinte punto. Moción do concelleiro non adscrito en relación... Podían facelo, pero digo que... En relación aos animais abandonados. Esta moción vámola deixar para mellor estudio e mellor revisión coas partes implicadas. Pois leva 2 meses estudiando, Sí, pero quero volver a revisar con outro tipo de colectivos certas cuestións e probablemente ampliala ou concretizala moito máis. Deixámola para posterior debate. Gracias, Rogos. Se preguntas... No, o sea, antes, moción por urgencia, está esta del patronato. Ah, sí, perdón, temos a do patronato ese. Pero, foi moito. Pouca cousa. Ben, se falo eu se queren onte na reunión. Non é para todos, non é para todos. Perdón. Dejai unha para todos. Utilicen unha linguaxe axeitada, señor secretario, por favor. A ver, por favor. Onte tivemos unha reunión do patronato na que... Prego silencio, se son tan amables. Na que acordamos o texto da moción que teñen encima da mesa ou da resolución, non? É unha moción ou unha resolución? Perdone pola... É unha moción por urgencia. É unha moción por urgencia, basada en unha resolución dun acordo que tivemos onte na reunión do patronato, pola cal compromiso por la LIN deixa de ter un
un membro no patronato e pasa a ter un máis o Partido Popular e se suman e hai a posibilidade, porque ao final sempre estamos ali, o señor Crespo, Lara, Benxamín e máis eu, nas reunións, non ven ninguén máis, de que haxa a posibilidade de algún sustituto, de 2 sustitutos por cada membro. Esta é a cuestión, vale? Foi o acordo que... É certo o que dixo, non? Este é o acordo que adoptamos onte, que levamos a pleno por urxencia. Votamos primeiro, se les parece, a urxencia, votos a favor. Eu creo que está suficientemente explicado. Se alguén quere algunha intervención, pois procedemos á votación. Votos a favor. Moi ben. Rogo se pregunta. Non, estaba lendo. Non estábamos votando a urxencia. Eu quero cambiar o meu voto. No, despistei porque pensei que era a urxencia. Home, dame, pero se me despisto... Perdón. Está votado con todas as garantías. Se vostede non está de acordo, ten máis plenos para facer as mocións que vostede considere. Eu voto en contra. Señor secretario, simplemente é que me equivoco. Se non escoitei, é que máis che dá que vote en contra. É posible que vote en contra, digo. Non, a mí dame igual, o que usted diga. Non dades tempo nin a lela? Xa. Hai algún problema en que lle poña que vota en contra? Entendo que o Partido Popular non ten problema, nós tampouco. Un en contra e o resto a favor. Veña, rogo se preguntas. Partido Popular, adiante. Como xa é unha hora tarde, non me quero alongar, solamente facer un rogo e pregunta. A ver, para a concelleira delegada de Medio Ambiente, vas a preguntar polos cans. Os veciños falaron comigo, dixéronme que habían recollido 100 e pico firmas para o problema do parque. Eu non lle quero meter un dedo nun ollo porque eu creo que o parque se debe facer. Ahora ben, é certo que a min os veciños me dixeron que vostede quedara con eles, en reunirse con eles antes de, digamos, facer o parque, e que eles se enteran pola prensa de que o parque xa estaba adjudicado, etc. Eu que lle faría o rogo de que se sentara, porque con Nosco tampouco falaron nada para patar o parque, que convocara unha reunión con Nosco, nos explicara o tema do parque, como oposición que somos, que nos explicara o tema do parque, que o víramos, porque eu o que lle dixen aos veciños onta a noite, que mo pediron, voulle pedir á concelleira que se sente con Nosco a falar do tema, e eu o que o teña claro, pois pronúnciame. Eu, desde logo, o sitio do parque creo que as hai millores en Alín, creo, pero en todo caso, con Nosco non falastes nada, e con eles os veciños din que tampouco. Entón, eu pidoche que o pares hasta novo aviso e que te sentes con Nosco e temos unha reunión e falamos do tema, que o parque ese eu quero que se faga, pero discutindo a mellor o sitio, porque de seu día nós tamén tiñamos un proxecto de un parque canino como ese, non? Entón, eu pidoche ese rogo e fagoche esa pregunta. Entón, pois o que digas ti. Micrófono, por favor. Perdón. Eu reúnome, sabe que non teño ningún problema nunca en reunir, nin en falar, nin en enseñar os proxectos. É certo que son 3 proxectos xuntos que lle puxeron o título de esparexamento, e hai un parque pequeno infantil, un parque para rapaces e rapazas de máis de 12 anos, e hai o canino. Desde logo, que en ningún momento buscamos unha localización que perxudicara. Buscamos a menos que houbera. Eu voulle explicar en todo momento como se fixo. Aquí alguén non está dicindo todo, porque eu me reuní varias veces co presidente e a que leva as comunidades, unha asesoría ou algo así. Bueno, é unha xestora de esos. Eu non os convoquei. Partían dunha base que se enfadaron moitísimo. Eles me convocaron a min. Porque eu sí que foi certo que quedara de falar outra vez co presidente, máis veces, lo que fora falta. Bueno, para ser máis correctos, viñeron a falar conmigo. É que ni siquiera viñeron a falar comigo. Viñeron a falar co alcalde. E o alcalde dixo, estate aquí. E o alcalde lle dixo, pero a concelleira non ten ningún problema en ir ali a falar con vos. Eu, todas as explicaciones que quixeran, non as quixeran. É verdad que tampouco as quixeron escoitar, porque eu lles levaba
o proxecto mínimo que é, porque é un vallado, un banco, unha fonte de auga e un aro para que salten os cans, para obediencia. Eu non sei, non o vin. Sí, pero eu enseño en todo momento, porque lle o din personalmente al presidente, lle di, mira, toma, leva isto, explícalle o que non queren, que ese sí que vai ser un problema, non queren os cans paseando por aquela zona. E eso, nin esta concelleira, ni ninguén pode impedir que os cans pasen por la lín. Entonces, ahora me din que non o queren na cachada. Claro, o que non queren son os excrementos. Eso é certo, porque os cans non molestan a ninguén. De feito, é unha zona na que están pasando cans cada É que agora é unha zona que está totalmente degradada, ese trociño está totalmente degradado de excrementos de cans. E o que queremos é un pouco mellorala, porque os cans están ali, xa están colonizados. Entón, bueno, que efectivamente se non quixeron escoitar moito, outra das cousas que me acusaron foi de que eu son exactamente igual que vostede. Eu eso non sabía se era bo ou malo. Eu penso que era bo, porque cando me dixeron eso, dixen eu, bueno, 25 anos de alcalde, malo non é. Quero que yo diga que eu foi o que lle dixen, ademais, lle dixen... Celia, eu como non teño... Eu quero ver ese tema. Eu o único que che pido é que como a empresa ten por onde facer, que vai facendo as outras cousas, é que nos sentemos. Chámase ao presidente, que a mí pareceume razonable, chámase ao presidente, presentas ao presidente, falámolo, vemos os prós e os contras, porque a mí o que me piden é que nos opoñamos. Entón, eu o que quero é sentarme contigo, porque comigo sempre fuche razonable. Sí, eu non teño ningún problema. Entón, eu quero sentarme contigo, vémolo, e buscarlle unha solución se se pode. É certo que hai algunhas infraestructuras que a xente non as quere diante da Claro, toca gobernar. Iso é gobernar, perfectamente normal, pero tamén hai que entender que, a ver, eu polo que me dixeron que si ti se que quedaras de reunirte con eles antes de tomar a determinación é que non te reuniches. Eso dixeron. Que si que quedaras de reunirte con eles é que non te reuniches, que simplemente se enteraron pola prensa que iban a adxudicar o que estaba adxudicado o parque que iba a empezar tal día. Entón, eu pídoche que non fagas eso, que te sentes connosco, falámolo. Non, eu me sento, aquí o presidente o non me entendeu, ou non quiso entenderme, porque desde el principio lle dixen, mire que buscamos un sitio que non dera portais, porque non dá un só portal, porque despois hai outros espacios, pero dan sustos portales, as fachadas principales, aquí non dá portales. Pero, Celia, ese sitio é moi estreitiño. É que, home, a min gustaríame outro mellor. Eu non o analicei, pero a min realmente non me parece a adecuación adecuada porque o terreno é insuficiente. Son 1.200 metros. Para empezar... Ali hai 1.200 metros. Ao menos medido por Antonio Bernardes, que eu para medir sonlle moi mal. Non digo que non, pero simplemente que me pareceme moi pequeno. Disculpen, bueno, eu me reúno, se queredes, o luns ou o día que teñades... Eu pido reunirme contigo, vou eu, non te preocupes, que eu non vou a... Eu pero reunirme contigo e chamar que veña alguén da directiva dese edificio, ou que sea, e sentámonos con eles e vémolo, e aclarámoslo, porque senón a min contanme unha cousa, e se Chichi contan outra distinta, é dicir, eu quero actuar en consecuencia. É que senón non acabamos máis. Entendo que o rogo está aceptado, de acordo? Vale. Nada máis. Eu quero facer unha ao teniente alcalde, a ver se me pode contestar agora xa, e así xa nos libramos de tal. É con respecto ás luminarias do campo de fútbol. Fago xa vostede porque sei que non xa fago o Concelleiro de Deportes, porque sei que está vostede con un plan a través do DUSI. Vai tardar moito en ir para diante eso? Pois contéstolle, porque así salimos desa dúbida que parece que hai. De feito, vou empezar por, se me deixa empezar por o principio. Non, non vou tardar nada. De feito, falando con Santi, díxome Santi, que había que arreglar esas luces e tal, esa tiña un presupuesto. Hai unha problemática gorda aí. Claro, e díxenlle, home, vamos meter agora 180.000 euros, gastar 7, 8.000 e logo retirar esas luminarias, parecíame, xa sei, hai un problema, pero era, por así decirlo, malgastar os datos. Pero canto tempo va? Ben, pois creo que estaban abrindo, que estaban na valoración do sobre, vai o sobre 3, é dicir, valorando as ofertas, sobre 3. Digo eu que polo presido da mesa de contratación. Supoño que a finais de xaneiro e tal xa estará rematado todo. Pero mira unha cousa, realmente, o sea,
Eu descoñezo o tema. Valen 180.000 euros? Porque eu preguntei se as torres, as 4 torres do campo de fútbol... Non son só as 4. É só as luminarias. Son todas as luminarias. Das 8 torres. Das 8 torres, pasalas a LED, pero as torres do campo de erva non se lle as tocan. torres non son necesarias tocar. Orientar ben as luminarias propias. Son da época de Franco, Sí, bueno, pues será. Son máis vellas que a Matusalén. Pero resulta que os LEDs tamén pesan moito menos e non teñen os Home, problemas. xa, eu digo pola estética, as outras... Claro, digo, home, que senón sería moito máis caro, non? Estaba orzamentado xa. Luminarias... 180.000 euros parece barato. Non, pareceme caro. Pero eu que si quería comentar era, non hai algunha posibilidade de mentras non se acaba de pechar ese tema, non digo facendo o que acaba de decirme, pero podrá haber outro tipo de solución, non sei, temporal, porque eu agora digolle, algunha das torres que ten aínda algunha funcionando acaba de fundir, poden quedar 2 torres sin luz ninguna. A única é unha problemática bastante gorda, non é un tema... Sí, xa sei que é un problema grande. A única solución é coller e sustituir a que están mal. Non vamos poñer, é dicir, as mismas luminarias... E saben o chiste do tolo? Pepe, estou respondendo a isto. É dicir... O chiste do tolo dixo, quítalle, estaba cambiando unha roda diante da cárcel. Sabe, ou non sabe? Non, pero bueno, pero xa sei por onde vai. Quítalle un tornillo a cada roda. Encenda o micrófono, por favor, señor Crespo. Quítalle un tornillo. Me dixo, estaba o tolo estaba mirando no balcón dun psiquiátrico. Entón o tipo estaba, dixo, e agora como fago sin tornillo na roda? Quítalle un a cada roda, queda cada roda con 3, entón, pois cambiarse. E dixo, home, pois a verdade é que é unha solución. Na medida do posible igualado. Pero, Pincho, como estás? Ainda que hai moi pouco. Por tolo, non por parvo. Pincho, quítalle algo. Eu entendín perfectamente o que quería decir. O que digo é que esa solución tamén vale, porque o que vale tamén é a man de obra, subir ali, quitar o tornillo e pasalas para outro lado tamén vai costar, porque hai que poñer grúas e todo eso. Falecía o Benito en paz descanse el solito. Benito, alá arriba, pois eso era un perigo público, non quero dicir que podía ser aquelo. Bueno, eu supoño, a ver, eu o que podo responder é que vai tardar moi pouco. Si os concelleiros estiman que ese gasto hai que facelo, tampouco lles vou dicir que non. Vale, decir, non é cousa mía. Non estou pedindo gasto, eu estou pedindo que se... Pero é gasto, Pincho, é gasto. Vale, pero o gasto non é o de poñer unha nova. Sí, estou entendendo. É cambiar as que están con moita luz por outras. Alguna cousa máis? Con a súa banda, señor concelleiro. Medela, que entachaste conmigo, non sei moi ben por qué. Se non cobraras do Concello, estarías aquí de concelleiro. Queres contestar? Queres contestar? Criticou o alcalde ao presidente da AED pola súa hipotética afinidade ao PP? Tivo algo que ver o presidente da AED no contrato de seguros a Mafre? Traballa o presidente da AED para Mafre? Tivo contratos co Concello? O presidente da AED tamén tivo vinculación profesional con Bankia? Ou Tena? Quitáronselle cartos nas contas de Bankia? Quitóuselle contratos de seguros ao presidente da AED no suposto de que traballe con Mafre? Mira, Medela, non entendo para nada por que te cabreas co tema este dos 1.500 euros. Eu creo que debíades dar máis gracias, porque se estou criticando por 1.500 euros total, por 1.500 euros, bueno, eso é pouco, non é pecado mortal, pregunto vos logo. Se un concelleiro que se vendera ou compraran o seu silencio con 1.500 euros, se lle deran eso multiplicado por 1.000 ou por... se lle deran 1.000.000 de euros ou 1.5 millones, collerío. Está ese concelleiro legitimizado para seguir no cargo? Está. Debería dimitir ou non debería dimitir este concelleiro? Concedeu a Xunta de Goberno local, regulou de algunha maneira a publicidade das tarxetas do parking da Aldea Grande, A publicidade das tarxetas de Mafre tivo algunha compensación
para as arcas do Concello. Deronlle a vostede, señor concelleiro José Manuel, gratuitamente a publicidade das tarxetas do parking Aldea Grande. Cobrou, limítese a contestarme por escrito. Por escrito. Cobrou algún incentivo, gratificación de Mafre por a concesión desa publicidade tamén? Ou da outra non? Foi vostede presentado diante da empresa Mafre por algún familiar ou recomendou algún familiar do alcalde que o contrataran na empresa Mafre? Eso é absolutamente mentira. Venga, hasta aí chegaron. Eso contesto eu. Síguete pasando. Eso é absolutamente mentira. E un día voume acabar cansando. Voume acabar cansando das túas falacias, democráticamente falando. Sobrepasas todos os límites. Todos. E un día espero que o povo de Lalín se as faga pagar democráticamente. Pero ti xa estes